Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno do Concello, número 11. Orden do día en poder das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Abrimos sesión pública. E iniciamos o pleno. Como unha cuestión previa, os puntos segundo e terceiro entendo que se agrupan, 5 minutos de intervención contabilizados con xenerosidade e, por tanto, iniciamos. Punto primeiro, actas anteriores. Algúnha observación? Queda aprobado. Pasamos punto segundo e terceiro. Repito que se agrupan. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda, Jaime Aneiros. Ben, bo día a todas e a todos. Para dar conta da execución do segundo trimestre tamén do pago proveedores no segundo trimestre, o que é o mesmo o cumprimento coas obrigas se cabe neste primer semestre longo do ano 2026. Hai que decir que a 30 de xuño de 2026, é dicir, nos 181 días naturais do ano en curso, levábamos recoñecidas unhas obrigas netas, é dicir, na fase O do orzamento, de máis de 127 millóns de euros, que se corresponden con prácticamente a mesma cantidade en pagos realizados con cargo ao orzamento. Tamén hai que sinalar de forma importante que a esta data, a 30 de xuño, estaban autorizados gastos, por lo tanto, na primeira fase de execución orzamentaria, por un importe superior aos 252 millóns, prácticamente 253 millóns de euros, o cal supón, e hai que decilo, un 53% do orzamento definitivo para 2026. Por lo tanto, a metade do ano está comprometido, están movilizados o 53% dos recursos con cargo ao orzamento definitivo para 2026, por lo tanto, cumplindo con esa programación presupuestaria, presupuestación orzamentaria, de executar o gasto, como digo, estando a 30 de xuño nun 53% de compromiso de execución. No que se refire aos contratos en vigor e aos novos contratos, se autorizarán gastos por importe superior a 144 millóns de euros, aos que hai que sumar máis de 17 millóns de euros en transferencias, é dicir, en subvencións, en transferencias ás persoas, ás familias e ás entidades. Por lo tanto, con importante volume de recursos movilizados. Hai que engadir tamén os máis de 53 millóns de euros dedicados ás novas inversións na cidade, por lo tanto, con unhas inversións reais que están nun grado de execución que supera o 38%, tendo en conta que o orzamento inicial para 2026 se lle engadiron máis de 94 millóns de euros de remanentes para continuar executando obras, para continuar adicando recursos da cidade á cidadanía, e, por lo tanto, sin deixar de gastar en ningún recurso público en beneficio da cidade. Insisto, máis dun 38% das inversións reais comprometidas. Hai que dicir que do gasto, a prioridade do gasto social o gasto social, porque supera o 68% do orzamento, e tamén con un grado alto de cumprimento para os proveedores. Se pagou o 99,5% das obrigas recoñecidas e, polo tanto, con garantía para todos os proveedores, brindando tamén os servicios públicos da cidade, posto que máis dun 76% do gasto corrente do capítulo 2 está xa comprometido e, por tanto, adicando todos os recursos ás necesidades da cidade, os contratos e aos servicios públicos de calidade da cidade, as persoas, as familias que precisan axuda, e tamén continuando con esa política de transformación constante da cidade. Todo isto se fai con tempo medio de pago a proveedores que no segundo semestre de 2026 se sitúa nos 6 días, no contexto do ano nunha media de 9 días. Por lo tanto, tamén con pronto pago os proveedores, con pronto pago a aqueles que cumpren cos contratos, cos pregos de condicións dos contratos que teñen co Concello de Vigo, por lo tanto, pagando en tempo e forma dentro do marco legal que establece a normativa aplicable. Esta situación, como xa se ven dicindo en anteriores plenos, non é o habitual no contexto do resto das cidades. Por exemplo, en cidades como Ourense se paga en 83 días.
83 días en Ourense. Ou en Santiago tamén, 83 días no mes de abril, dato comparativo publicado polo Ministerio de Facenda. Coruña en 26, Pontevedra mesmo en 40 días que pagan a proveedores, cando a media de Vigo está moi por debaixo tamén destas cidades. Cidades tamén do contexto do Estado, como pode ser Madrid, que paga en 14 días, ou Valencia en 30, Sevilla en 24, Zaragoza en 20, é dicir, os prazos de pago no Concello de Vigo amosan liquidez, amosan solvencia, amosan execución e, sobre todo, amosan a seriedade no cumprimento dos contratos e a seguridade xurídica no cumprimento dos contratos. Por tanto, insisto, a 30 de xuño, é dicir, a mitade do ano, comprometido máis do 50% do gasto do orzamento definitivo para este ano 2026. Hai que recordar de novo que se incorporaron máis de 98 millóns de euros de remanentes só o capítulo 6, dun total de 119 millóns de euros incorporados como remanentes, e que se cumpre coa obriga de pago a proveedores dentro do prazo, situándose no segundo semestre nun prazo medio de 6 días no contexto da entidade municipal, e tamén cun prazo máis curto que noutras administracións públicas. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno do Bloque Nacionalista Galego. Presumía agora o señor Aneiros de que o Concello de Vigo paga rápido, mas paga rápido porque paga pouco, porque gasta pouco. Os datos oficiais da execución orzamentaria do segundo trimestre deste 2026 non admiten interpretacións fantasiosas nin exercicios de escapismo contábel como o que ven de facer o señor Aneiros, que unha vez máis tortura os números até raiar na súa falsificación para soster o seu particular relato. Este informe é a constatación inapelável dunha realidade que desde o BNG levamos moito tempo a denunciar. A xestión do goberno de Abel Caballero responde a un modelo absolutamente esgotado, insostíbel e enganoso. Son vostedes unha verdadeira estafa piramidal. A 30 de xuño deste ano, a execución real do orzamento deste Concello, que este 2026 totaliza máis de 470 millóns de euros, sitúase nun ridículo 27%. Ese é o grao de execución real que se recolle no informe e non a cifra falsa, falsificada, que ven de amosar o concelleiro de Facenda. Chegados á metade do exercicio, de cada 100 euros dos que dispón esta administración municipal para transformar a cidade e para atender a veciñanza, vostedes só foron capaces de executar 27. Ese é o balance da súa xestión. E cal é o mecanismo desta estafa piramidal na que insisten? Vostedes primeiro aproban ano tras ano orzamentos inflados, en réxime de monólogo, contan ademais cunha maquinaria propagandística dopada con diñeiro público para anunciar investimentos millonarios a bombo e prato, pero cando chega a hora da verdade non executan. Prometen, pero non fan, xerando unha bola de neve de ficción contable. O seu desgoberno é especialmente grave no capítulo dos investimentos. Das obras e melloras prometidas só executaron o 10%. Máis de 125 millóns de euros destinados a arranxar rúas, a mellorar espazos públicos, a dotar de servizos da cidade, están a metade deste ano absolutamente paralizados. Vostedes viven na cidade do anuncio, da maqueta e do titular. Pero mentre o alcalde inaugura infografías, continúa a haber rúas deterioradas, beirarrúas inaccesíveis, instalacións deportivas que caen a pedazos, equipamentos veciñais insuficientes e barrios e parroquias enteiras esquecidas no abandono. Non estamos diante dun problema contábel, estamos diante dun profundo problema político. Cada euro que permanece inmóvil nunha conta municipal non é aforro. É unha oportunidade perdida para responder ás necesidades reais da veciñanza. E cando analizamos polo miúdo as cifras, comprendemos perfectamente cales son as consecuencias desta incapacidade na xestión. Nun momento no que a inflación afoga os fogares da maioría social e o prezo da vivenda expulsa centos de mozas e mozos e familias traballadoras da nosa cidade, o seu goberno continúa sen despregar unha verdadeira política social que converta o Concello nun parapeto frente á crise. Hai un dato demoledor. No que vai de 2026 non executaron nin un só euro en promover vivenda protexida ou en facilitar alugueiros a prezos accesíveis. Mentres tanto, a onde van parar os cartos? A garantir os beneficios das grandes empresas privadas que xestionan os servizos públicos do Concello e que engolen 2 de cada 3 euros do orzamento municipal. A veciñanza de Vigo paga impostos de primeira, soporta unha presión fiscal cada vez máis alta para recibir a cambio investimentos e servizos públicos de terceira. Os barrios
barrios e parroquias continúan a denunciar problemas de mantemento e deterioro do espazo público e unha crecente desigualdade territorial. Por iso dicimoslle que desde o BNG non imos ser cómplices deste engano masivo. Vigo non merece un goberno incapaz de transformar o seu orzamento nunha mellora real para a vida da xente, porque detrás das paredes de cartón pedra da cidade parque temático de Caballero, decorada con inxentes cantidades de propaganda, o que se agocha é o Vigo real, a cidade que vivimos cada día as viguesas e os vigueses, o Vigo que non avanza, que non mellora os seus servizos públicos, que ten tantas necesidades por atender como millóns acumulados nos bancos pola incapacidade do seu goberno municipal. Porque a principal carencia que se recolle neste informe de inexecución é a falla dun goberno municipal que goberne. E gobernar significa executar os recursos públicos con eficacia, con transparencia e poñéndose ao servizo da maioría social. Por iso, BNG defende outro modelo de xestión para facer realidade a transformación que precisa Vigo, un modelo onde cada euro orzamentado se traduza na mellora de calidad de vida, un modelo no que a prioridade sexa garantir unha enérxica política pública de vivenda, mellorar o transporte público, reforzar os servizos sociais ou atender o conxunto dos barrios e parroquias para avanzarmos cara a unha cidade moito máis verde, máis habitável, máis xusta e igualitaria. Ese novo Vigo que o BNG temos a determinación de facer realidade entre todas e para todos. Grazas. Turno Grupo Popular. Gracias, presidente. Muy buenos días a todas y a todos. Pues la fotografía del presupuesto vuelve a ser la misma de siempre. Claro que tenemos un concello que recauda mucho, que dispone de una ingesta inmensurable de recursos económicos, pero que es capaz de transformarlos, de transformar ese dinero en inversiones y en servicios para los vigueses. Hablamos de un presupuesto de 446 millones y apenas a mitad de año, a 30 de junio, prácticamente, como digo, pasado el primer semestre, estamos hablando de una ejecución reconocida, no comprometida, señora Neiros, reconocida, de apenas 127 millones de euros, es decir, apenas el 28%, más del 70% del presupuesto. Se dice pronto y rápido, pero más del 70% del presupuesto sigue sin ejecutarse cuando yo, como digo, ha transcurrido más de la mitad del ejercicio. Pero es que realmente donde está el problema es en las inversiones. Es que es un drama, un drama. Apenas el 10% en el capítulo 6 está desarrollado, señor alcalde, el 10%, escasamente el 10%, 128 millones de euros. ¿Qué significa? Pues que prácticamente, como digo, el 70% del presupuesto está muy bien escrito en el papel, con ampliaciones presupuestarias que se han ido haciendo y, como digo, asciende a un consolidado de 446 millones. Y es que esto ya no es una excepción, es que es un modelo. Es el modelo que ustedes tienen de ejecutar, porque se repite. Yo apenas llevo aquí 3 años y es que se repite. Se repite cada trimestre, cada vez que hacemos un balance de la ejecución. Y claro, presumen, ¿de qué tienen que presumir? De la tesorería. Pagan rápido porque tienen poco que pagar, porque mismamente lo dice el propio informe. En el propio informe de tesorería se explica que se derivan la falta de esa ejecución y la rapidez en el pago, pues se trata ¿en qué? De cuestiones administrativas y del reconocimiento de esas obligaciones, que son muy, muy bajas, muy escasas para el presupuesto que se maneja y que se necesita en esta ciudad. Y lo que se requiere es seriedad y responsabilidad para cumplir con los vigueses, porque ustedes recaudan mucho, pero ese dinero está en el cajón, no existe para los ciudadanos, porque no se retorna en esas inversiones que se necesita en la ciudad. Y lo que viene a decirse aquí, pues lo de siempre, pues falla su gestión, porque no son capaces de drenar esa semejante cantidad de dinero a la ciudad, en recursos, en inversiones, en cada uno de los capítulos que se recogen en el presupuesto de este concello. ¿Y esto en qué se traduce? Pues que las grandes obras están en el papel, en la Excel, en la que sostiene todo. El Duallen, que si el Olivo, que si las sanidaciones, pues siga ahí. Los 18 millones que puso la Xunta encima de la mesa, 1,6 millones que está en el presupuesto de la Xunta de este año 26, pues siga ahí, congelado. Y ustedes anotan todo en la barra de hielo. Claro, la barra de hielo sostiene todo. Pero lo mismo pasa con la ETEA. Mientras la Xunta siga avanzando, después de todos los impedimentos que ustedes le han ido poniendo, con el P6, el PS5 con 10 millones, el PS1, ustedes siguen anunciando, no desbloquean la TEA y ahora vienen con su última superproducción, su último film, el Vigo Arena, qué avanzado estaba en Navia, pero qué volátil es, que ahora de Navia pasa a Guisar.
Ahora pasa a guisar la última superproducción. Claro, es así como funciona, a base de improvisación. Improvisación en vivienda. Vienen diciendo la Xunta no hace vivienda, no hace vivienda. Por cierto, 5.300 viviendas, 920 en Navia, 1.300 en el ofimático. No diga que no, señor alcalde, ahí están. Pasese por Navia, deje de pasearse siempre por Príncipe. Pasese por Navia, por la calle Brasil, por la calle Progreso. Mire cómo está todo lleno de silvas, de hierbas, todo. Mire, yo voy por la ciudad, es terrible ir por los túneles de Bouzas. Grandes jardineras de silvas colgando por todo el túnel, es tremendo. Paséense ustedes por la ciudad y puséense usted por Navia, que allí están las 900 viviendas, cuéntelas una a una, 900 viviendas que se están haciendo. Pero como digo, el gran descubrimiento, la Xunta tiene que hacer vivienda, ustedes dicen que no es competencia del Concello y ahora dicen que sí, hacen ahora la empresa municipal de vivienda, que por cierto nuestra presidenta Luisa Sánchez anunciaba, ¿no?, su gran preocupación de que ustedes se endeudasen a este ayuntamiento mientras tienen todo ese dinero en el cajón sin ejecutar. Van a endeudar ustedes el ayuntamiento para hacer vivienda, que la llevan negando, ahora dicen que la pueden hacer, la vienen a anunciar ahora con Zona Franca también, otra superproducción, 600 viviendas, que está muy bien, claro que hace falta vivienda, no lo niego, pero después de 8 años, Zona Franca, que venga a decir que su preocupación y competencia es hacer vivienda, está muy bien. Y también estaría muy bien que lo hubiesen presentado un modelo PIA, para no tener un 60% de vivienda protegida, en lugar de poder alcanzar un 80%. Estaría muy bien que lo hiciesen en formato de PIA. Pues así están las grandes obras de Vigo paradas, el Duallen, parado, como digo, la TEA, la residencia. Y esto es lo que pasa en esta ciudad, ¿no? El dinero mientras va cogiendo telarañas en la caja del Concello y las obras siguen en el papel. Mire, además los grandes problemas que ustedes han presentado durante estos últimos días, ¿no?, que si los chiringuitos, miren, Negrán busca soluciones, allí hay una programación musical, Redondela, que también es del PSOE, la Jornada Cultural de Mar de Galicia, que hubo que recuperarse gracias a un acuerdo con otras administraciones que ustedes también vetaron. Es así como funcionan, vetan lo que no les gusta, lo que tienen que hacer no lo hacen y todo parado. Mira, es que además, qué envidia sana da ver a Coruña también, ahora conseguir nuevas líneas aéreas, 9 líneas aéreas, 6 millones el Concello, 1,5 millones Inditex. Ustedes podrían hacer aquí lo mismo, 9 destinos, Madrid, Lisboa, Bilbao, Valencia, Santiago, Sevilla, Alicante, Londres, París, Lisboa, Estambul. ¿No pueden ustedes conseguir lo mismo? En vez de estar con tanta confrontación de continuo, no pueden estar buscando ustedes soluciones. Mire, la Xunta de Vigo es la misma Xunta de Coruña. Allí no buscan problemas con la Xunta, allí buscan colaborar con la Xunta, buscan actuaciones en común. Ustedes están con el mismo mantra de siempre, la Xunta tiene la culpa de todo lo que pasa en Vigo, y mientras están con ese dilema y ocupados con esa discusión, no están buscando soluciones. Entonces, aquí lo que queremos es que realmente el presupuesto se drene, se invierta en Vigo, se transforme ese dinero en servicios para los vigueses, que dejen de una vez la confrontación y que busquen soluciones como están buscando otras ciudades. Y eso es lo que desde la oposición queremos que ustedes hagan, con responsabilidad, con seriedad y que cumplan con los números con esta ciudad. Más nada, muchas gracias. Turno final, señor concelleiro de Facenda. 3 minutos. Sí, a verdade é que despois de escoitar as intervencións dos grupos da oposición, hai que decir que como cidadán desta cidade sinto vergoña allea, despois de escoitar o que acabamos de escoitar. Paso a responder en primeiro lugar ao Partido Popular. Día voceira do Partido Popular que o das inversións é un drama. Un drama é que non invirte nesta cidade, que a Diputación e que a Xunta de Galicia. Ese é o drama. O verdadeiro drama é que a primeira cidade de Galicia non conta con inversións do ente autonómico e tampouco do ente provincial. Ese é o drama. Pero miren, lle contesto tamén, aquí non queda nada no caixón, e lle poño un exemplo moi concreto. No orzamento inicial de inversións para 2026 había 44 millóns de euros. No orzamento definitivo hai 139 millóns de euros. Me quere decir vostede que se queda o diñeiro no caixón incorporando remanentes ao orzamento de 2026? Eu lle digo, lea os datos e entenda os datos. E lle poño outro exemplo. Dixen na miña intervención inicial que a 30 de xuño o 53% do orzamento está mobilizado. Eso significa que na primeira fase de execución orzamentaria, que é a autorización do gasto, están movilizados
o 53% dos recursos do orzamento definitivo, que sí, con un orzamento inicial de 350 millóns pasamos a un orzamento definitivo de 470 millóns de euros, mobilizando os remanentes, mobilizando os recursos para toda a cidade. Claro que sí, mobilizando os recursos desta cidade para transformar esta cidade e para mellorar toda a cidade de Vigo. Por tanto, sen deixar diñeiro no caixón e pagando no segundo trimestre do ano nun plazo medio de 6 días que xa quixeran moitos dos concellos do PP, que xa quixeran tamén moitos dos concellos de Galicia e moitos dos concellos de España. Pero o que me produce máis vergoña é escoitar pleno tras pleno o mesmo discurso do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, con palabras como escapismo, con tortura, estafa piramidal, con falsidades, con propaganda, con dopado. Miren, señor Pérez Iglesias, vostede de verdade aspira a que o vote máis do 10% que o votou nas eleccións anteriores? Con estas palabras, con estas propostas para a cidade. Mire, lle poño outro espello diante. No Concello de Pontevedra, que goberna o Bloque Nacionalista Galego, o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores lle di aos membros do Partido Popular que non lle pidan a él vivenda, que esa é unha competencia da Xunta de Galicia, que non lle pidan a él, alcalde do Bloque Nacionalista Galego, vivenda cando é unha competencia da Xunta de Galicia. Ese é o seu espello, donde gobernan, fan e din unhas cousas e donde son oposicións, din e fan todo o contrario. Aquí estamos con unha empresa pública de vivenda en marcha e con axudas moi importantes para que se rehabiliten as vivendas para poñelas no mercado. Esa é unha política municipal de vivendas feita desde este goberno e desde este concello, non o que fan en Pontevedra. Grazas. Moitas gracias, señor concelleiro. Pasamos ao punto cuarto. Determinación festivos locais no término municipal de Vigo, ano 2027. Ten a palabra o portavoz do grupo, señor Lópezón. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Bueno, muy brevemente sometemos a consideración y aprobación de este pleno la determinación de los 2 festivos locales que la norma contempla para el año 2027, siguiendo, podríamos decir, la tradición de años anteriores. Los festivos de Vigo son el Día de la Reconquista y el Día de San Roque. En el caso concreto del Día de la Reconquista, 28 de marzo, en el próximo año 2027, como quiera que es domingo, pues también en la norma que venimos aplicando todos estos años, se pasa al lunes y, por lo tanto, la propuesta es el 29 de marzo como festivo local, que seguro que será muy bien recibido y apreciado por todos aquellos que disfrutan de la Reconquista de Vigo al tener un día más. Y el Día de San Roque, al ser lunes, no tiene ninguna novedad. Y, por lo tanto, sometemos a consideración y aprobación de este pleno como festivos locales para el año 2027, el 29 de marzo como Día de la Reconquista y el 16 de agosto como Día de San Roque. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno do BNG. Sí, moi brevemente, o Bloque Nacionalista Galego vamos a votar favorablemente esta proposta, en todo caso deixando constancia de que cos datos de execución orzamentaria é ben evidente que para o Goberno municipal hai moito máis que 2 días festivos ao ano. Turno Grupo Popular. Bo día a todos e a todas. O Grupo Municipal de Goberno, o Grupo de Goberno adianta este ano a designación dos festivos locais. Falaba vostede a tradición era facelo un pouco máis adiante. Nos, obviamente, non temos nada en contra, pero chamanos un pouco a atención este adianto do anuncio, tal vez porque non lle gustou que o ano pasado, señor Caballero, o Partido Popular adiantara a súa proposta co obxectivo de potenciar precisamente estas 2 datas, tanto a festividade de San Roque como a festa da Reconquista. De feito, felicitamos entón por aceptar ese paso ao luns do Día de San Roque e este ano tamén tocaba mover o luns o Día da Reconquista para poder ampliar a súa celebración, tal e como propusemos, pero daquela rexeitaron. En cambio, agora di vostede que seguro que os
vigueses poderán gozar dun día máis de festa, que era o que nós pretendíamos o ano pasado. Entre outras cousas, porque iso axuda a promocionar a Reconquista, que é a nosa principal romería, como festa de interese turístico internacional, que arrincou o pasado mes de febreiro coa iniciativa impulsada por este grupo municipal aquí neste pleno de Vigo, iniciativa que non apoiaron nin o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego e aínda non sabemos por qué. En definitiva, por suposto, apoiamos trasladar o día festivo da Reconquista para facerla máis ampla, a ese luns, día 29 de marzo, e, por suposto, tamén apoiamos manter como festivo o luns en 17 de agosto para beneficiar así a Romaría de San Roque. Ben, nada, moitas grazas. Turno final. Portavoz do Grupo Socialista. Gracias, alcalde. Hablaba anteriormente el concejal de Hacienda, mi compañero Jaime Aneiros, de que le producía vergüenza ajena. Y la verdad es que producen ustedes vergüenza ajena a cada intervención que hacen. Mira que hay que tener ganas para polemizar con el tema de los festivos locales. Mira que hay que tener ganas para querer patrimonializar desde el Partido Popular cuestiones que se vienen haciendo desde hace años. De verdad, ustedes de política cada vez andan peor. Mezclar la ejecución presupuestaria con el tema de los festivos locales, el portavoz del BNG, a fuerza de exagerar y a fuerza de todos esos términos que utiliza en cada pleno, la verdad es que no sé hasta dónde quiere llegar. Lo que sí es cierto es que es una vergüenza. Y es una vergüenza que cuando los dos festivos que son tradición en esta ciudad, ustedes intenten patrimonializar y a la vez intenten desvirtuar un debate que no tiene nada que ver. La verdad es que es un motivo de satisfacción que ustedes sigan por donde van. Es un motivo de satisfacción que las intervenciones, hasta en los festivos locales, sean las que hacen, porque ciertamente ni se enteran de lo que está pasando en esta ciudad, ni se enteran de lo que ustedes hacen y proponen, y son el colmo de la contradicción permanente. Y además está muy bien que nos demuestren en otro pleno la entente cordial que tiene PP y BNG hasta para hablar de los festivos locales. Agradecemos encarecidamente el voto favorable, tanto de uno como de otro, pero ciertamente la verdad es que ustedes se lo tienen que hacer ver. Se lo tienen que hacer ver porque cada vez van peor. Mi madriña. Moitas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, sometemos a votación de os festivos locales tal e como aparece no dictamen. Votos a favor? Contra? Abstencións? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto quinto. Ordenanza municipal reguladora, zonas de baixas emisións en aprobación definitiva. Ten a palabra portavoz do Grupo Socialista, señor López Font. Muchas gracias, alcalde. De nuevo, después del debate anterior, me temo absolutamente lo peor de esta mañana. Bueno, sometemos a consideración y aprobación la aprobación definitiva de la ordenanza de bajas emisiones. En la aprobación inicial de esta ordenanza destacábamos la importancia de la misma y sus principales características que creo que no es necesario repetir. Es una ordenanza que se ajusta a las obligaciones legales que tiene este concello, que debe cumplir impuestas por la Ley 721 y el Real Decreto 1052/2022, y que, como siempre, ya lo hicieron en la aprobación inicial, la entente cordial PP-BNG parece desconocer las obligaciones legales de este concello. Establecíamos un objetivo político prioritario dentro del marco de la legalidad, tan sencillo como que nadie se viera obligado a cambiar de vehículo por esta regulación, en un marco de absoluta regulación legal. PP y BNG, como siempre, en contra de los intereses generales, demostrando que aquí tienen un discurso y que donde gobiernan no aplican ese discurso. Poníamos en valor la fortaleza y consistencia jurídica de la norma y en el periodo posterior en el que nos encontramos de alegaciones que hoy cumplimos y formalizamos ante este Pleno en el texto definitivo, se ha demostrado esa consistencia jurídica.
En el informe propuesta, que se somete a consideración de este Pleno, se detallan las alegaciones presentadas. El número de alegaciones es muy significativo, solo 7, que agrupadas quedan en 5 porque 3 de ellas son coincidentes sobre el mismo asunto. Y con todos los respetos a los que presentaron estas alegaciones, insisto, de carácter muy puntual, queda claro que en ninguna de ellas se cuestiona el espíritu normativo de esta ordenanza que sometemos a aprobación. Muy brevemente, porque creo que se debe de hacer, esas 5 alegaciones se refieren a una solicitud de un particular que solicita autorización especial para personas que prestan servicios privados de limpieza, argumentando que la empresa no facilita vehículo y que es desestimado por ser objeto de materia de negociación colectiva. En segundo lugar, la Asociación Profesional de Compañías de Servicios Privados de Seguridad, APROSER, solicita la consideración de su actividad como servicio público esencial. Es desestimada con el simple argumento de que no se precisa esa mención específica al ya estar cubierta en artículos de esta ordenanza. En tercer lugar, la Asociación Española de Entidades Colaboradoras de la Administración, en ITV, para entendernos, agrupa 3 alegaciones con la pretensión de que se establezca la obligatoriedad de tener superada la ITV para poder acceder a zonas de bajas emisiones. Se desestima porque la ordenanza municipal, y así se justifica jurídicamente, carece notoriamente de competencia para regular una materia reservada al Estado. En penúltimo lugar, un particular solicita autorización de acceso a personas domiciliadas en calles perimetrales, partiendo, a nuestro entender, al entender de los técnicos, de una confusión entre los términos definidos en la ordenanza como espacio interior y ámbito territorial. Se desestima porque en el texto propuesto la expresión ámbito territorial se refiere siempre al perímetro interior. Y finalmente, el clúster de función logística de Galicia propone la inclusión de vehículos con etiqueta eco y cero. Es desestimada porque estos no son objeto de la ordenanza aprobada inicialmente. También este clúster solicita la participación en el desarrollo de la disposición adicional segunda de la ordenanza que el informe técnico reconoce como un escenario previsible y deseable. Como decía anteriormente, estas alegaciones deben entenderse como aspectos muy puntuales que no afectan a la regulación esencial. Otra cuestión muy diferente son las posiciones del Frente Conjunto PP y BNG. BNG, con un voto particular, en su línea da lo mismo de lo que hablemos, enmienda a la totalidad, y el Partido Popular, que anunció un voto particular en la comisión informativa y que no han sido capaces de formalizar. Así tenemos al Grupo Municipal del Partido Popular. Por lo tanto, sometemos a aprobación el texto definitivo de esta ordenanza. Gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno de OBNG. Ben, hoxe traen a este pleno para a aprobación definitiva a ordenanza reguladora de zonas de baixas emisións e desde o Bloque Nacionalista Galego dicimoslle ao Goberno Municipal que aínda estamos a tempo de evitar unha grave equivocación. Despois de anos de absoluta opacidade, de darlle as costas aos órganos de participación veciñal e sectorial, tal e como xa denunciamos no debate de aprobación inicial, o que pretenden é colarnos unha sorte de ordenanza de Rödinger, unha norma surrealista que restrinxe, pero ao mesmo tempo permite, que prevé sancións e multas, pero que nos anuncian que non van a aplicar no inmediato, e cuns perímetros que teñen tantas excepcións que a norma xeral vai ser exactamente poder seguir transitando por elas como prácticamente até o de agora. A pregunta que calquera persoa se fai hoxe en Vigo é ben sinxela. Por que insistir en aplicar un modelo fracasado? Por que obstinarse nun sistema injusto no social, completamente inútil no ecolóxico, que non vai reducir ningún só gramo de emisións contaminantes e cuxo único efecto real vai ser desplazar o tráfico dunhas rúas a outras, xerando veciñanza de primeira e de segunda?
Desde o BNG insistimos con firmeza e con propostas, por máis que lles moleste, en que sí hai alternativa. Que esa alternativa pasa por implantar unha política de mobilidade valente e transformadora, unha política que aposte de verdade en reducir a dependencia do coche particular en toda a cidade, e non a base de prohibicións clasistas, custosos sistemas de videovigilancia e afán recaudador, senón ofrecendo alternativas reais e eficientes á cidadanía, moito máis e mellor transporte público, máis e mellores espazos peonís e facilidades reais para o uso da bicicleta e dos vehículos de mobilidade persoal. Fronte á política de mera propaganda, o que defendemos é a estrategia de que toda a cidade se converta nunha zona de baixas emisións, pero sen restriccións por tipo de vehículo ni multas. Porque fronte a esta farsa das zonas de baixas emisións de Caballero, o BNG o que defendemos son medidas reais, medidas para avanzarmos de verdade cara a un Vigo máis sustentável, menos ruidoso, menos contaminante, en definitiva unha cidade moito máis habitável, verde, segura e saudável para a nosa veciñanza. A nosa posición certamente non mudou e por iso o BNG temos que seguir a insistir en que se desista da aprobación definitiva e proceder á devolución ao Goberno deste proxecto de ordenanza, porque a súa proposta non cumpre cos principios de boa regulación, porque carece dunha planificación integral e actualizada da mobilidade urbana e metropolitana, porque non garante alternativas públicas reais de mobilidade antes da imposición de restriccións á circulación e porque responde a un modelo fundamentalmente restrictivo e sancionador afastado dunha estrategia de transición ecolóxica socialmente xusta. Tanto que lles gusta ter Pontevedra na boca, por unha vez copien o modelo Pontevedra. A nosa proposta alternativa é clara e coherente e volvemos traela a este pleno a través dun voto particular para disgusto do señor Fon. En primeiro lugar, fronte a esta ordenanza fake, exiximos a actualización inmediata cun proceso aberto, participativo e transparente do Plan de Mobilidade Urbana Sustentável que leva máis de 5 anos guardado nun caixón sen se revisar, co obxectivo de reducirmos ao mínimo o uso do coche privado en Vigo. E, en segundo lugar, dotar a cidade dunha estrategia integral de mobilidade que sexa o resultado da posta en común dos consellos sectoriais de transportes, de medio ambiente e de accesibilidade local que vostedes manteñen mortos para avanzarmos cara a un modelo de cidade no que todo Vigo funcione como unha verdadeira zona de baixas emisións mediante políticas estructurais de reducción do tráfico innecesario, de reforzo do transporte público, de mellora da accesibilidade peonil, de alargamento do espazo público, de impulso á mobilidade ciclista e da reorganización equilibrada da mobilidade urbana e metropolitana. Porque, miren, inda que vostedes insisten en non entendelo, o reto da transición ecolóxica e da mobilidade no século XXI non é cambiarmos coches de combustión por coches eléctricos que están ao alcance duns poucos. O verdadeiro reto, a tarefa que temos por diante nesta cidade para que aquela declaración de emerxencia climática que acordamos por unanimidade neste pleno no ano 2019 non siga sendo un brindo ao sol é facer que usar o coche privado deixe de ser unha necesidade obrigatoria para a maioría social en Vigo. E iso só se consigue garantindo alternativas públicas e eficientes e non castigando a veciñanza con prohibicións e multas. Insistimos, este voto particular é a derradeira oportunidade para evitar unha grave equivocación e está na súa man rectificar ou insistir nela. Máis nada. Turno Grupo Popular. Bo día, grazas, señor presidente. Hoxe, luns 27 de xullo de 2026, vaise aprobar de forma definitiva por este pleno a ordenanza reguladora das zonas de baixas emisións de Vigo, pero vaise aprobar únicamente cos votos da maioría absoluta do Partido Socialista de Abel Caballero. O mesmo Partido Socialista de Pedro Sánchez quen impuso esta medida en España, como acaba de recoñecer aquí o portavoz López Font, a pesares de non estar obrigada pola Unión Europea. Exactamente o mesmo que aconteceu co tasazo do lixo. Ambos os dous casos eran unha de tantas posibilidades e medidas a adoptar para cumprir coas directivas comunitarias. Pero nos dous, o goberno de Pedro Sánchez, coa complicidade política aquí en Vigo do señor Abel Caballero, optou pola alternativa máis lesiva aos cidadáns, que é atacarlle o peto. En este caso en concreto, tamén cun carácter restritivo á mobilidade na nosa cidade que non vai provocar efecto positivo algún na mellora da calidade do noso aire, porque os coches van seguir sendo os mesmos, pasen por aquí ou pasen por acolá. Por lo tanto, en Vigo, o único responsable desta situación é este goberno municipal que leva 4 anos dando voltas para chegar a este punto sen alternativas reais.
en especial co tan demandado reforzo do transporte público que vostedes lamentablemente teñen descartado cun novo contrato a 10 anos no que máis aló dunha mellora técnica que hai xa tempo está noutras cidades, no realmente importante será máis do mesmo. É dicir, o mesmo mapa de rutas, o mesmo número de autobuses e o mesmo sistema de tarifas que en lugar de fomentar o seu uso bota a xente para atrás. Esta aposta polo bus urbano era unha das 7 emendas que este grupo municipal presentou a esta ordenanza municipal. Emendas todas elas con ánimo de mellorar o texto, pero que lamentablemente rexeitaron co seu rolete. Por certo, nós presentamos un voto particular non agora, senón na aprobación inicial, señor López Font, entérese. E, por suposto, rexeitaron. Rexeitaron porque fixeron oídos sordos a participación deste grupo municipal, mais tamén fixeron oídos sordos a práctica totalidade das emendas e alegación presentadas por parte dos colectivos, asociacións e particulares. Unha das últimas, e vostede falaba dela, neste período de exposición pública, que fai referencia aos traballadores e traballadores de limpeza das nosas comunidades de veciños que non dispoñen de vehículo de empresa e non poderán, polo tanto, acceder co seu propio coche por motivos de etiqueta. Pois ben, por toda a resposta, o que este goberno lle di a estas persoas é pouco menos que se busquen a vida. Que ese problema non vai con este concello, porque sentaría un precedente. Mentres a xente pide solucións, o concello está blowing in the wind. Non sei se lles sona. E a pregunta é, van vostedes multar con 200 euros a un operario da limpeza que ten que acceder a unha zona de baixas emisións para poder traballar limpando os portais e as escaleiras dos nosos edificios? Van o facer? Porque, por desgraza, ese tipo de persoa que, polo xeral, conta cuns ingresos por debaixo da media, son os que máis van sufrir as consecuencias que trae esta ordenanza. Esa é a realidade das súas zonas de baixas emisións, que castiga os que menos teñen. E os feitos me remito. Por que é falso iso que di o alcalde de que non se vai sancionar a ninguén? Claro que van multar, pero non porque o digamos nós, senón porque está escrito. E por iso, o que non se pode facer é mentir e enganar constantemente os vigueses como le va facendo todo este tempo o señor Caballero e vostede calando, señor Font, na intervención de aprobación inicial e na aprobación definitiva. Por algo será. E por iso que nós tamén presentamos no seu día outra emenda, nese voto particular, obviamente, destinada a evitar a discriminacións ás rendas máis baixas, creando unha autorización de acceso ligada ao IPREN, que é, como saben, o índice de referencia en España para asinar axudas e subsidios. E por outra banda, e con carácter xeral, ampliaron 18 meses o réxime de aplicación atenuado de cada unha das 3 fases de implementación das zonas a fin de atrasar o máximo posible a aplicación das multas. As dúas rexeitadas, pero que tamén negaron outras tan básicas como a posta en marcha dun teléfono de información cidadá e dunha xanela de atención persoal na lonxa do Concello para botar unha man en axudar a xentes que o precise, sobre todo para poder tramitar as correspondentes autorizacións. Eso tampouco lles pareceu ben, xa dirán vostedes por qué. E, por certo, como vai iso da plataforma para poder sacar os permisos co que poder acceder? Vai estar disponible no mesmo momento en que entran en vigor as zonas de baixas emisións ou haberá que esperar 2 meses? Porque ese é o exemplo da chapuza deste goberno local que leva 4 anos mareando a perdiz e, por certo, incumprindo prazos comprometidos e asinados diante do Ministerio polo concelleiro Javier Pardo e que aínda nos poden custar case que 2 millóns de euros en axudas ao transporte público, cousa que vostedes tamén calan. En definitiva, nos vamos votar primeiramente en contra do voto particular do BNG porque Vigo non é Pontevedra e non hai cidade do tamaño de Vigo nin tan sequera Santiago de Compostela onde gobernan que aposten polo seu modelo. E segundo, obviamente, por estas zonas de baixas emisións do Partido Socialista porque ellos solo se lo cocinaron e ellos solo se lo van a comer. Mais nada, moitas grazas. Turno Grupo Socialista. Señor López Font. Alcalde, me ratifico en lo que decía en la contestación en la aprobación inicial. Ni se han leído ustedes la ordenanza, ni conocen la normativa que se debe de aplicar y tienen un desconocimiento absoluto. Hombre, hay que venir aquí a debatir con los deberes hechos y con un mínimo conocimiento, porque la Unión Europea sí estableció límites de calidad de aire mediante directivas sobre contaminación atmosférica. Y el mantra del tema de las multas. Al BNG parece ser que le molesta que se multe, el PP quiere que se multe todavía más, y la ordenanza, ustedes en un absoluto desconocimiento. Claro, lo que les encantaría era que se multase mucho para que luego viniesen con el caos del afán recaudatorio. Pero ¿cómo se puede discutir la política de movilidad de esta ciudad si somos ejemplo en Europa con el Vigo Vertical?
Pero ¿cómo es posible que se digan tonterías de este calibre? ¿Pero cómo es posible que se hable del autobús, con lo que va a significar el nuevo contrato en las líneas y en el transporte en esta ciudad? El autobús y el transporte más barato gracias a las subvenciones que da este ayuntamiento. Pero ¿cómo es posible este desconocimiento? Pues miren, el objetivo político número 1 y compromiso del alcalde, como se decía, era que nadie tuviera que cambiar de coche por la aplicación de esta norma. Y esto es algo que hemos conseguido de forma jurídica consolidada y suficientemente justificada. Y esto es lo que les pasa realmente a ustedes. Miren, en la aprobación inicial detallábamos la demagogia de PP y BNG, pero ¿qué nos vienen a contar aquí? En Ferrol no lo van a aplicar hasta el año 2027 y ya veremos. En Pontevedra, portavoz del BNG, no está dentro de la normativa y tienen un requerimiento. Y en Santiago, porque dicen ustedes que nos llenamos la boca, que tal y que cual, en Santiago tienen un requerimiento del Consello de Contas. Pero ahora nos hemos enterado de lo que significa Santiago. Y en Santiago, lo pueden ver aquí, solo el 1% de los coches de la ciudad tienen acceso a la zona de bajas emisiones. Portavoz del BNG, solo el 1% de los coches, con lo cual saque usted la conclusión. Sí, ría porque el 99% de los conductores de Santiago de Compostela, donde gobiernan ustedes, se están riendo a mandíbula batiente. Esta es la diferencia entre cómo gobernamos aquí, pensando en el interés general, y ustedes gobernando para el 1% donde gobiernan. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, pasamos a votacións. Hai un voto particular de OBNG a este punto. Sometemos a votación o voto particular do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Votos en contra? 24. E abstencións, 0. Queda rexeitado por 3 votos a favor e 24 en contra. Votamos o texto de ordenanza municipal reguladora de zonas de baixas emisións en aprobación definitiva. Votos a favor? Votos en contra? E 0 abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Antes de pasar ao punto sexto, vamos a facer unha tentativa de ver se somos capaces de arreglar aquela lámpara que molesta aos concelleiros e concelleiras que están en esta zona. Aguantamos aquí porque trátase de un segundo solamente. Bueno, si os parece, señoras e señores concelleiros, seguimos co pleno. Arrancamos co punto sexto. Aprobación inicial, memoria justificativa sobre viabilidade e xestión directa do Servicio Municipal de Vivenda de Vigo mediante sociedade mercantil local con capital íntegramente público baixo a forma de sociedade anónima como sistema de xestión
do Servicio Público Municipal de Vivenda. Ten a palabra a señora Teniente Alcalde de Urbanismo. Moi bo día a todos e todas, moitas gracias. Permítame que comece por unha obviedade. A obviedade de contextualizar as competencias en materia de vivenda, porque neste pleno pois parece que nos esquecimos, non? A competencia exclusiva en materia de vivenda, a que ten que garantizar o dereito constitucional a unha vivenda digna, a ten a Xunta de Galicia. Tanto é así que na participación do Plan Estatal de Vivenda os concellos non podemos intervir. Se así fora, os 400 millóns de euros que o Plan Estatal de Vivenda prevé entre o ano 2026 e o ano 2030, a este concello lle corresponderían por poboación ao menos 44 millóns de euros. 44 millóns de euros que non están asegurados nin moito menos na vixencia do actual plan. Por qué? Porque primeiro chega a Xunta de Galicia que decide a que adica eses recursos e que chegará os concellos de ser o caso. Os concellos temos competencias para desenvolver iniciativas en materia de vivenda e tamén no xestión do patrimonio municipal, pero, por exemplo, para xenerar esta empresa temos que solicitar un permiso explícito á Xunta de Galicia. A memoria justificativa sobre a viabilidade de xestión directa do Servicio Municipal de Vivenda de Vigo mediante Sociedade Anónima Municipal con capital íntegramente público en Vigo é un paso ao fronte de goberno local na política de vivenda. Unha implicación do goberno local e da cidadanía na planificación, urbanización e promoción de vivenda pública. Unha estrategia de xestión que avanza no Plan Municipal de Vivenda que hoxe ten por obxectivos analizar e avaliar a situación do mercado da vivenda co Observatorio da Vivenda que temos coa Universidade de Vigo, apostar pola rehabilitación participando en todos os plans estatais e nos fondos europeos que financia íntegramente o Goberno de España e que nos achega a Xunta de Galicia, mobilizar vivendas baleiras tanto con compra, con rehabilitación ou con intermediación no mercado do alugueiro, garantir vivendas a colectivos vulnerables, como o contrato que temos xunto á Consellería de Benestar, e construir vivendas en réximen de protección, como así establece o Plan Xeral do ano 2025, ampliando o parque municipal de vivendas, pasando das 45 vivendas actuais a 250 vivendas xestionadas polo Concello nos próximos 5 anos. Esta empresa é un instrumento áxil, eficiente e viable. A forma de empresa municipal como sociedade anónima é a mellor vía para xestionar este obxectivo porque será quen de operar coas regras de xogo do dereito privado nas labores de compra, construcción, urbanización, atención aos inquilinos, mais con fins 100% públicos e de interese social. Con clara ventaxa operativa na xestión e tramitación, é dicir, acurtando tempos. Con ventaxas fiscais, a que houba soportado non será un gasto. Con ventaxas de contratación para dar resposta ás necesidades dos inquilinos. E con fins 100% públicos. Control 100% público dos plans de actuación, do control financeiro e dos controles e indicadores de xestión. Con capital íntegramente público. Con réximen de protección permanente do 100% das actuacións que se promovan a través desta empresa. Con dereito de tanteo e retrato sobre todas as actuacións derivadas da súa acción, con unha maioría de actuacións de alugueiro a precio tasado, con máis do 50% das accións promovidas dedicadas ao alugueiro e garantindo que o alugueiro máximo que vai a pagar unha familia non superará o 30% da renta da súa familia. A memoria realiza unha proxección a 5 anos, dende o ano 2026 ao ano 2031. Os obxectivos son poder executar a urbanización e construción de 200 vivendas no Parque Central, ademais xestionar o alugueiro dos edificios de Esturáns e dos edificios municipais que merque o Concello de Vigo, ademais xestionar todas as vivendas captadas a través do programa Vigo de intermediación no mercado de alugueiro. É dicir, a construción de 200 vivendas de protección en Parque Central, máis de 100 delas dedicadas ao alugueiro e a xestión de máis de 200 novas vivendas en alugueiro en Vigo. Inicia a súa función con un capital de 8,6 millóns de euros, os que temos que engadir a incorporación de activos municipais, a captación de fondos públicos, a xestión de activos da intermediación. Polo tanto, con un capital que permitirá
operar con máis de 31 millóns de euros. A memoria de viabilidade é un requisito legal. Esta proposta evidencia que pode ser asumida polo Concello sin perxudicar as finanzas locais. Un paso decidido e claro cara a unha política municipal de vivenda do Concello de Vigo. Moitas gracias, señora concelleira. Turno de grupos, turno do BNG. Este punto é moito máis que a aprobación inicial dunha memoria burocrática. É un debate arredor dunha cuestión central para o presente e para o futuro da nosa cidade, como é a creación da empresa municipal de vivenda de Vigo. Unha medida longamente demandada polo BNG, prometida polo daquela candidato Abel Caballero no ano 2007, e a que o seu goberno se negou durante anos alegando carecer de competencias que hoxe felizmente só parecen estar dispostos a exercer. Cando a nosa veciñanza padece unha crise habitacional sen precedentes, cando os prezos desbocados dos alugueiros expulsan da nosa cidade a mocidade e as familias traballadoras, este Concello ten a obriga de actuar. Nun momento no que xa temos 8 pisos turísticos por cada vivenda dispoñível para alugueiro residencial e no que máis da metade dos pisos que se ofertan para alugar en Vigo a día de hoxe teñen un custo mensual por acima dos 1.000 euros. Diante do abandono da Xunta de Galiza do Partido Popular, da súa nefasta política de vivenda, dende o Bloque Nacionalista Galego, levamos anos a defender que Vigo precisa, con urxencia, un instrumento público para garantirmos o primeiro dereito da cidadanía, que é o de poder habitar a súa cidade. Por iso non podemos aceptar que a futura empresa municipal se converta nunha cascabaleira, e por iso, a través dun voto particular, formulamos unha batería de 12 enmendas co obxectivo de evitarmos que se converta nun mero logotipo descafeinado e supeditado á lóxica mercantil que alimentou esta emerxencia habitacional. Do que se trata é de que non sexa só un amago que vostedes proxectan para que pareza que van facer algo en materia de vivenda, senón para que sexa un instrumento verdadeiramente útil. A memoria que hoxe trae o Goberno Municipal padece fundamentalmente de dous grandes males. O primeiro é a falla da ambición e o segundo a sumisión absoluta aos dogmas do mercado. Pretenden crear unha empresa pública, pero que renuncia a actuar como un verdadeiro servizo público. Vamos confrontar con datos a realidade, non? Como poden dicir que van resolver a crise de vivenda cando na súa principal actuación en Santa Cristina, en Lavadores, prevén entregar 2/3 da xestión do solo público a promotoras e inmobiliarias privadas? O solo municipal non está nin para vender nin para ceder á especulación. O solo público ten que ser para promover vivenda 100% pública, de xestión pública e protegido de xeito permanente. Como se atreven a chamar, como din neste documento, prezo accesible no relativo programa de movilización de vivendas baleiras, fixar alugueiros de até 700 euros ao mes? Pero en que cidade viven vostedes? Ou acaso pensan que a maioría social percibe as retribucións das súas dedicacións exclusivas? Un alugueiro público non pode ser un pequeno desconto sobre o mercado libre. Ten que ser un dereito garantido onde ninguén pague máis do 30% dos seus ingresos reais. Da mesma maneira, temos que rexeitar dende o BNG que vayan reservar só un ridículo 10% do stock para política social e para vivendas destinadas á emerxencia habitacional, e por iso propoñemos elevalo a como mínimo o 30%, para darlle teito a esas persoas que viven sen teito e que vostedes din que están nesa condición porque queren, faltando a verdade e insultando a intelixencia desta cidade. A memoria que nos presentan está obsesionada coa chamada regra do 50%. Está obsesionada con parecer unha empresa privada para cadrar os números no papel, para non xerar déficit, para non descuadrar as súas contas. Pero a prioridade do Concello non é a rentabilidade financeira dunha sociedade mercantil pública. A prioridade absoluta ten que ser garantir o dereito á vivenda da veciñanza de Vigo. E por iso, a través das nosas enmendas, o que achegamos é unha alternativa rigorosa, ambiciosa e posível. Primeiro, dimensionando o plan de actuacións, exixindo a promoción pública directa de 500, non só de 250 vivendas protegidas. A movilización inmediata de vivendas baleiras da Sareb e da banca privada rescatada, como si lograron outros concellos, é un programa anual de 10 millóns de euros para adquisición e rehabilitación. Segundo, garantirmos a capacidade financiera da empresa municipal elevando a dotación inicial a 20 millóns de euros, como lle propuxemos
trouxemos xa no seu inicio e abrindo a porta a captación de fondos e convenios con distintas administracións, incluindo tamén os convenios que se suscriben coa Deputación de Pontevedra. E en terceiro, protexendo o público, dotando a empresa dun cadro de persoal público propio para evitar outra privatización encuberta, blindando nos estatutos que as vivendas municipais xamais poidan ser vendidas a fondos voitro ou capital privado e democratizando a xestión da empresa municipal, garantindo a presenza con voz e voto de todos os grupos políticos na Xunta Xeral e no Consello de Administración, establecendo ademais a prohibición expresa de cobrar calquera tipo de dieta ou de retribución por facer parte destes organismos. Hoxe non se trata de votar unha sigla ou outra, trátase de decidir se queremos que a futura empresa municipal de vivenda sexa ou non unha ferramenta útil, potente, transformadora ao servizo da veciñanza. E o BNG témolo moi claro, a vivenda é un dereito Turno, Grupo fundamental. Popular. Buenos días. Quiero empezar diciendo que el Partido Popular de Vigo se alegra de que este trámite llegue por fin a este pleno. Nos alegramos porque llevamos años reclamando precisamente esto, que Vigo tenga una empresa municipal de vivienda. Y durante todo este tiempo el Gobierno municipal respondió con excusas, diciendo que el concello no tenía competencias o que no era posible hacerlo. Pues bien, hoy queda acreditado que sí era posible. Nunca existió un impedimento legal. Lo único que ha faltado durante todos estos años, estos 19 años, ha sido voluntad política. Y ese es el verdadero balance de Abel Caballero en materia de vivienda. 19 años y ni una sola vivienda pública construida por el Concello de Vigo. Ese fracaso tiene un nombre y un lugar y se llama Esturáns. Hace 4 años anunciaron un edificio de 27 pisos protegidos. Esas viviendas deberían ya estar finalizadas el 30 de junio de este año. Tenían que haber estado terminadas el 30 de junio. No solo no están concluidas, es que ni siquiera hay un solo ladrillo puesto. Y eso, además, después de haber recibido una subvención de 1,2 millones de euros de la Xunta de Galicia con fondos Next Generation. Una ayuda que este concello solo ha conservado porque se le concedió in extremis una prórroga que no estaba prevista y que la Xunta firmó junto con el Gobierno de España. ¿Qué hizo el señor alcalde? Pues alabar a Pedro Sánchez y no decir nada del señor Rueda. No vaya a ser que se sepa que la Xunta quiere que a Vigo le vaya bien. Y el señor Caballero aún sacó pecho. ¿Y de qué presume exactamente? De admitir que incumplió el plazo que marcaba Europa, de haber retrasado la entrega de estas 27 viviendas hasta el año 28 o de haber provocado que todos los vigueses tengamos que asumir un sobrecoste superior a 2 millones de euros por una gestión deficiente. Pero cuando uno analiza esta memoria descubre que Esturáns y Santa Cristina constituyen prácticamente toda la programación de esta empresa hasta el año 2030 y en Santa Cristina tampoco hablamos de desarrollar todo el ámbito. De las aproximadamente 200 viviendas protegidas previstas, la empresa municipal únicamente construirá directamente 66. Las otras 134 dependerán de la iniciativa privada, porque el modelo diseñado por este Gobierno local consiste en vender parte del suelo para obtener recursos con los que financiar la empresa. Y ahí aparece el principal problema, porque la empresa municipal de Vigo nace con un capital social que incluso en el escenario más favorable rondará los 8,6 millones de euros. Es evidente que esa cantidad no permite desarrollar una política de vivienda ambiciosa. Pero aún lo van a empeorar ustedes solicitando un préstamo de 10 millones de euros a 30 años para al cabo de este tiempo devolver 18 millones de euros, es decir, 8 millones de euros solo en intereses. Y aquí surge una pregunta muy sencilla. ¿Tiene sentido endeudar al concello cuando dispone de más de 200 millones de euros de remanentes? A nosotros nos parece que no. Y además, hay una novedad muy importante que este Gobierno no puede ignorar y es el Real Decreto 13/2026, aprobado el pasado mes de junio con el apoyo del Partido Popular y del Partido Socialista, que permite destinar los remanentes municipales a la construcción de vivienda pública hasta el año 2030 sin que computen en la regla de gasto. Es decir, no existe ninguna barrera financiera para utilizar esos recursos. Por eso seguimos defendiendo la misma propuesta que llevamos meses planteando, destinar 60 millones de euros de los remanentes municipales para convertir la empresa municipal de vivienda en una auténtica herramienta al servicio de Vigo. Pero además hay otra cuestión que también queremos corregir. La empresa debe quedar integrada dentro
dentro del perímetro de consolidación del concello, porque solo así podrá recibir esa financiación extraordinaria procedente de los remanentes municipales. Eso es lo que pedimos hoy, porque viendo esta memoria uno tiene la sensación de que el objetivo no es construir el mayor número posible de vivienda asequible, sino que la empresa recupere cuanto antes el dinero invertido. Según la propia documentación, la empresa deberá cubrir al menos el 50% de sus costes mediante los ingresos que genere. ¿Y eso qué significa? Que los alquileres previstos serán superiores a los de una auténtica política de vivienda social. La propia memoria recoge un ejemplo muy claro. Una vivienda de 78 metros cuadrados promovida por la EM Vigo tendrá un alquiler de 415 euros mensuales. Y esa misma vivienda en Navia, después de las reducciones de renta que aplica la Xunta, puede tener un alquiler de 150 euros. Hablamos, por tanto, de una diferencia enorme. Y esa diferencia responde al modelo elegido. Uno prioriza facilitar el acceso a la vivienda y el otro prioriza equilibrar las cuentas de la empresa. Y termino ya. No queremos una empresa municipal de vivienda pequeña, infrafinanciada, endeudada y diseñada para construir muy poca vivienda. Queremos una empresa con capacidad real para transformar esta ciudad. Esa es la diferencia entre conformarse con hacer anuncios y tener la voluntad de resolver el principal problema de Vigo, de nuestra ciudad. Turno en Goberno, señora Caride. Seu turno. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, eu creo recordar que a principal diferencia deste goberno é que vai a crear unha empresa municipal de vivenda, porque ou a memoria me falla ou aquí hubo gobernos do Partido Popular e gobernos do Bloque Nacionalista Galego. E que eu saiba, corríxanme se me equivoco, ninguén propuso a creación dunha empresa e fixo unha empresa municipal de vivenda. Por lo tanto, a principal diferencia é que mentras vostedes non fixeron nada en materia de política de vivenda, este goberno... Perdón? Este goberno sí que está desenvolvendo un plan municipal de vivenda donde a empresa municipal de vivenda é unha peza máis fundamental para a xestión do mesmo. Sinceramente, sorpréndame que o Bloque o mezcle todo, pero eu casi lle invitaría. Mire vostede o que está facendo Santiago de Compostela. Sabe vostede que vende parcelas municipais para a construción de vivendas? Ten como obxectivo monetarizar esas parcelas? Non, ten como obxectivo que se construan vivendas. As cede a cooperativas e en colaboración público-privada. O mesmo que vai a facer a empresa de Vigo, en Vigo. Porque o que pretende é que coa colaboración público-privada e coas condicións da vivenda en réximen de protección, non para monetarizar os solares, porque, como saben vostede, hoxe a vivenda en réximen de protección non dá valor ao solar, senón que poda promover que cooperativas podan executar proxectos de vivenda en Vigo. Parece que a vostede lle molesta que as cooperativas podan desenvolver proxectos en Vigo. Non tamén lle molesta ao Partido Popular. Ou é que todas as vivendas que están en Navia son construídas e promovidas polo Instituto Galego de Vivendas solo? Creo que teñen que pasar por ali, porque hai vivendas promovidas por cooperativas, vivendas promovidas por promotores, etcétera, etcétera. Está vostede moi errada. Os cálculos dos precios son os que publica a Xunta de Galicia. Os precios da vivenda en réximen de protección os publica a Xunta de Galicia. E son exactamente os que aquí se trasladan. Por lo tanto, se é un erro, dígalle vostede que o corrixan, que non lle parece ben. E, ademais, hai unha cuestión fundamental que fai esta empresa e o Concello de Vigo que non fai ninguén en Galicia. Outras comunidades autónomas sí, pero en Galicia ninguén, que é garantir que ningunha familia vai a dedicar máis do 30% a súa renda ao pago de alugueiro. E iso é unha actuación absolutamente e radicalmente novedosa que algunhas comunidades autónomas, como é o caso do País Vasco, para algúns casos consiguen, pero que, dende logo, cando lle propuxemos a Xunta de Galicia que adoptara esa mesma iniciativa en Vigo e en Galicia, nos deu coa porta nas narices. E, polo tanto, frente ao abandono da Xunta de Galicia, a acción deste goberno municipal. Unha acción decidida para garantir un dereito á vivenda, non tendo a competencia en materia de vivenda como proba que non podemos participar de xeito directo nos plans estatal. E, por certo, tampouco podemos facer proxectos de interés autonómico. Unha autopista para a comunidade autónoma e unha carretera secundaria para os concellos que queremos desenvolver o solo. Moitas gracias, señora concelleira. Pero antes de pasar a votación, compre facer un breve recordatorio.
dende o ano 2009 hasta este momento, a Xunta de Galicia en esta cidade construiu para aluguer a precio asequible 0 vivendas. 0. 0 vivendas de aluguer dende o ano 2009 hasta este momento. 17 anos. En 17 anos, ningunha sola vivenda de alugueiro a precio asequible construída pola Xunta de Galicia. Competencia exclusiva en materia de vivenda. O dice o Estatuto de Autonomía. Participación no plan estatal, como decía moi ben a señora concelleira de Urbanismo, exclusiva da comunidade autónoma. Porque eu si reclamei ao Goberno de España e á comunidade autónoma, cando non se poñían de acordo, que cederan a Vigo esa capacidade de recibir os recursos dos 7.000 millóns que lle correspondían a esta cidade e que nos poñíamos a parte correspondente á comunidade autónoma. A Xunta de Galicia non contestou. O Goberno de España dixo que se a Xunta de Galicia estaba de acordo, eles accedían. Ante esa ausencia, ante a ausencia total de acción da Xunta de Galicia en promover vivenda en propiedade a precio asequible e en alugueiro de forma singular, tuvemos que optar por facelo nós. Tuvemos que optar ante esta situación dramática, porque quero recordar que o último número de vivendas sensiblemente importante que se construiu en esta cidade a precio asequible tasado son as 400 vivendas de Navia que construiu o goberno de Emilio Pérez Touriño co Bloque Nacionalista Galego. Sendo a señora Caride conselleira de Fomento e sendo a señora Táboas conselleira de Vivenda. As últimas. Porque o resto foron 62 vivendas. Ali hai 400 e a Xunta de Galicia en venta 62 en suelo do Concello de Vigo. En suelo do Concello de Vigo. E chega un momento no que non se pode continuar en esa situación. Por eso optamos por desenvolver un plan de vivenda autónomo dentro do Concello de Vigo para Vigo. Primeiro, constituindo unha empresa pública de vivenda municipal, empresa pública municipal, que arranca con un capital de 8 millóns, pero nada impide que se aumente. Ese é o capital inicial. As empresas empezan con un capital que pode ser aumentado cando se considere oportuno e, en este caso, con algo moi importante. Esa empresa municipal de vivenda vai a ser, porque así o dicen as bases, estrictamente pública. Estrictamente pública. Bueno, pero a partir de aí mobilizamos un plan de aluguer que vai a xestionar tamén esta empresa municipal de vivenda. Porque en Vigo hai un número importante de vivendas vacías, tan baleiras. En torno a 12.000, 13.000, das cuales un número sensible pode estar en condicións de salir en alugueiro ao mercado. E por iso determinamos axudas moi importantes para que estas vivendas podan ser habilitadas, reparadas, con subvencións a fondo perdido de por enriba de 20.000 euros, con a única condición de que salgan ao mercado a precio acordado, a precio tasado, a precio asequible. Pero ao mesmo tempo tamén hai isto que citaba moi ben a concelleira, a teniente alcalde de Urbanismo, de que en determinadas acciones e en determinados momentos a renta máxima do aluguero ten que ser do 30%. O aluguer non pode superar o 30% de a renta de cada unha das persoas que optan a ese alugueiro. E esta é unha forma integral de participar e de entrar dende a ausencia de competencias, dende a tolerancia, pero non a competencia real, porque significaría que tendríamos a asignación do Goberno de España para esta acción que estamos a facer. E non a temos. A ten a Xunta. A Xunta que o número de vivendas que en este momento está a construir despois de 17 anos, construindo 62, en 17 anos para venta 62 e para alugueiro 0, pois agora unha ínfima cantidade de as 10.000 solicitudes que hai en Vigo. 10.000.
a esta velocidade tardan anos e anos e anos en satisfacer a demanda que hai en esta cidade. Pero esa demanda tiña que estar xa satisfeita de antemán. E non foi o caso. E non sigue sendo o caso. Parte moi menor. A que a Xunta de Galicia está a construir con respecto á demanda que hai en esta cidade. E esa é a razón. Pero estamos encantados desta decisión. Estamos encantados porque é a forma de estar, de actuar, é unha cuestión tan importante para tanta xente nova que necesita alugueiros a precio razonable e asequible, que rematan as súas formacións profesionales, as seus estudios universitarios e entran no mercado e non poden alugar unha vivenda ao precio do mercado. Porque como non hubo política de vivenda de alugueiro en esta cidade, o alugueiro é imposible. É imposible. É que hai que mirar para atrás. Hai que mirar por que estamos en esta situación. Estamos en esta situación porque a Xunta de Galicia abandonou a política de vivenda en aluguer a precio asequible durante todo o seu mandato dende o ano 2009. En esta cidade, totalmente, ademais. E por iso presentamos esta iniciativa tan importante que vai a actuar e que vamos a seguir potenciando. Porque isto é o principio. Isto é o principio. Seguiremos actuando durante este ano deste mandato, pero seguiremos actuando nos 4 anos do mandato seguinte e nos 4 anos do mandato seguinte. Non vamos a parar. Non vamos a parar hasta resolver o problema da vivenda en esta cidade. E pasamos á votación. Hai un voto particular, entendo, do Bloque Nacionalista Galego, que sometemos en primeiro lugar a votación. Votos a favor do voto particular do BNG. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Sometemos a votación o texto e o dictamen, memoria xustificativa de viabilidade, xestión directa Servicio Municipal de Vivenda mediante sociedade mercantil local. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 19 votos a favor. Queda aprobada por 19 votos a favor, ningún en contra e 8 abstencións. Pasamos ao punto 7º, aprobación definitiva da ordenanza municipal reguladora da tramitación de licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa no Concello de Vigo. Ten a palabra a Teniente Alcalde de Urbanismo, señora Cariz. Moi bo día a todas e todos de novo. O obxectivo desta ordenanza é axilizar o procedimento de otorgamento de licenzas ou comunicacións previas de forma que todos os profesionais teñan clara a documentación precisa en cada caso e o tipo de autorización necesaria para cada actuación urbanística ou para cada actividade. Esta ordenanza é unha reforma integral do articulado da ordenanza que ata agora operaba, que tivo ao longo dos anos distintas modificacións para adaptarse aos distintos cambios legislativos. En calquera caso, comenzaría esta exposición dando as grazas. Dando as grazas a todos os colectivos profesionais que participaron na redacción desta ordenanza, dende a súa xestión no primeiro momento. Colectivos profesionais que aportaron iniciativas e modificacións para que esta ordenanza reguladora das licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa poda dar resposta ao obxectivo pretendido. A presente ordenanza ten, como decíamos, obxecto regularización dos procedimentos de intervención e de control do Concello de Vigo nos casos de obras e actividades que pola súa entidade, incidencia no contorno urbanística ou no medio ambiente teñan que someterse, dependendo do caso, ao réximen de licencia, declaración responsable ou comunicación previa.
A SEMADE establece a regulación integrada do exercicio de actividades e de apertura de establecementos incluídos no ámbito da aplicación do Reglamento Único de Regulación Integrada das Actividades Económicas e de Apertura de Establecementos. Están sometidas ao ámbito de aplicación desta ordenanza todo tipo de actos de edificación, construcción, instalación e uso de solo e subsolo, así como o exercicio de actividades ou servicios que exixan a intervención da Administración en execución da súa función de policía na orden urbanística, coa finalidade de verificar o axuste ao planeamento, normas urbanísticas en materia de seguridade, sanitaria, ambiental e demais que resulten exixibles, sen prexuízo das competencias sectoriais propias atribuídas a outros servicios municipais. Quedan excluídas do ámbito da aplicación a instalación de terrazas en terreos de titularidade pública e terreos de titularidade privada de uso público, a venta ambulante e outras ocupacións de dominio público municipal suxeitas ás súas propias ordenanzas. Esta ordenanza establece un réximen de dereitos e deberes dos solicitantes. Dereitos á tramitación do procedemento sin dilacións indebidas, a obter información e orientación acerca dos requisitos xurídicos e técnicos que a normativa impón aos proxectos, actuación ou solicitudes, comunicacións ou declaracións que as persoas interesadas pretendan realizar. Dereito a utilizar medios electrónicos na tramitación dos seus procedementos, a non presentar documentos non exixidos polas normas aplicables ao procedemento de que se trate ou que xa obren no poder dos servicios municipais. Dereito a coñecer en calquera momento o estado de tramitación do procedemento no que teñan a condición de interesado e a obter copia dos documentos contidos del. Dereito a que resolucións denegatorias das licencias estean debidamente motivadas e a presentar queixas, reclamacións e suxestións sobre o funcionamento dos servicios. Tamén terán deberes dos solicitantes, presentar a documentación completa, atender aos requisitos municipais, dispoñer xunto á obra da copia autorizada da licencia municipal, en obras non suxetas á comunicación previa que se podan coñecer nos locais donde estén prestándose esas actividades, reflectir nos locais os aforos, realizar os trámites nos plazos establecidos, notificar a iniciación das obras, iniciar a execución das obras nos plazos establecidos na normativa e prestar colaboración necesaria aos inspectores e aos técnicos municipais. Ademais, por exemplo, para as licencias de obra se establecen plazos máximos para a resolución de procedemento, como é o plazo de 3 meses para denegar ou conceder unha licencia unha vez que o expediente está completo. Como decía, o obxectivo é dar información completa e facer que todos os profesionais coñezan de antemán a información precisa, os formatos que teñen que presentar, a documentación necesaria e o contido necesario mínimo dos proxectos. Se establecen, polo tanto, 27 procedementos para o otorgamento das diferentes fases da licencia, tanto licencia, comunicación previas, declaracións responsables, licencias de primeira ocupación e outras. Ao longo do proceso de tramitación, o Colexio de Arquitectos presentou unha alegación adicional que está completamente integrada no texto que agora se somete a votación. Polo tanto, se estima totalmente esa alegación e hoxe propoñemos aprobar definitivamente esta nova ordenanza clarificatoria. Moitas gracias, señora Teniente Alcalde. Turno de grupos. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Ben, bo día de novo. Hoxe chega este pleno para a súa aprobación definitiva a Ordenanza Reguladora da Tramitación de Licenzas Urbanísticas, unha norma na que o Goberno de Abel Caballero consuma un paso en falso de enorme gravidade, confundir deliberadamente a necesaria axilización administrativa cunha desregulación encuberta e cun perigoso debilitamento das garantías urbanísticas na nosa cidade. Desde o Bloque Nacionalista Galego compartimos a diagnose de fondo. É evidente que os procedementos urbanísticos en Vigo sofren demoras inaceptáveis que prexudican a veciñanza e tamén ao propio tecido productivo. Pero a solución ao colapso da xerencia do urbanismo non pode ser en ningún caso renunciar ou reducir a función pública de control. A solución non é implantar unha barra libre express nin entregar o urbanismo ao interese privado. A solución é dotar a xerencia dos medios humanos e técnicos suficientes despois de anos de abandono e de falla injustificada de persoal. Toda vez neste Concello temos 400 prazas
pendentes de adxudicación. O Goberno municipal pretende vender como un moderno avance o que en realidade é un alarmante retroceso no control público e democrático dunha cuestión tan relevante como é o urbanismo. Apostan todo a un modelo generalizado de declaracións responsáveis e comunicacións previas, trasladando a inspección posterior o que debe ser un control previo rigoroso. Pretenden convencernos de que fiar a seguridade urbanística a boa fe e autocontrol privado é a panacea, cando en realidade están a desprotexer o territorio e a nosa cidade. Fronte a este despropósito, desde o BNG actuamos con responsabilidade e con ese objetivo presentamos antes da aprobación inicial 10 enmendas parciais pensadas para lograr unha ordenanza moderna, rápida e eficaz, pero tamén rigorosa e con garantías públicas. A nosa posición sempre foi ben clara: simplificar sí, pero sen desprotexer Vigo; axilizar sí, pero con garantías e control público. Pois ben, o Goberno de Abel Caballero volveu facer uso do seu rodete absolutista para rexeitar no seu momento a totalidade desas enmendas do BNG, amosando máis unha vez un desprezo absoluto pola transparencia e tamén pola protección do interese xeral. Rexeitaron propostas fundamentais que hoxe queremos deixar ben claras ante a cidadanía. O seu rodete absolutista rexeitou limitar a declaración responsável, permitindo que actuacións que poidan afectar a estrutura de edificios e inmobles protegidos ou espazos públicos a solo rústico ou ámbitos de especial sensibilidade ambiental e patrimonial se poidan facer sen o completo control previo. E rexeitaron manter a licenza previa obrigatoria para a primeira ocupación de vivendas, eliminando unha garantía básica de seguridade e habitabilidade. En segundo lugar, rexeitaron blindar o carácter público da inspección, permitindo agora que certificacións privadas poidan sustituir o criterio dos técnicos municipais e negáronse a impedir que o silencio administrativo poida xerar en ningún caso dereitos contrarios á legalidade urbanística. Se trataba de reforzar ese sentido negativo do silencio administrativo. Rexeitaron vincular o control posterior ao reforzo real dos recursos da xerencia de urbanismo, negándose a realizar, como lle propuñamos, unha avaliación anual obrigatoria do persoal e dos medios necesarios. De que serve dicir que haberá inspeccións posteriores se logo non hai inspectoras nin técnicos suficientes para as facer en tempo e forma? Abonda comprobar o estado de tramitación dos expedientes de disciplina urbanística deste Concello de Vigo para comprender do que estamos a falar e do que se vai multiplicar con esta nova ordenanza. E rexeitaron a transparencia e a participación veciñal dicindo que non á creación dun apartado específico dedicado precisamente á transparencia na ordenanza para facilitar a publicidade de datos e de informacións urbanísticas, a elevación dun informe anual ao Pleno do Concello sobre esta cuestión ou a constitución do Consello Sectorial de Urbanismo que vostedes decidiron laminar para retirar do medio un instrumento que era unha ferramenta de participación tamén do tecido social da cidade. Miren, Vigo xa sufriu demasiados episodios de desorde urbanística e de ilegalidades como para nos permitir o luxo de volver atrás. Dixémolo na aprobación inicial, reiterámolo hoxe, o tempo do urbanismo á carta e a barra libre express ten que rematar definitivamente. A simplificación administrativa non pode ser o cabalo de Troia para desprotexer a cidade frente á especulación privada nun ámbito tan goloso para os intereses económicos. Ao rexeitaren as emendas do BNG, vostedes elixiron o modelo da barra libre, do recorte de controis e da opacidade no que hoxe, infelizmente, volven insistir. Por iso, desde o BNG, vamos votar en contra desta ordenanza e seguiremos a defender unha xestión urbanística baseada nos principios de precaución, de transparencia, de control público democrático e tamén na defensa firme do interese público xeral por acima dos intereses de parte duns poucos. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. O Goberno municipal trae hoxe a este pleno a aprobación definitiva da modificación da ordenanza de tramitación de licenzas urbanísticas e outras formas de intervención administrativa. O obxectivo da mesma, como ben dixo a señora concelleira, efectivamente axilizar, simplificar os procedementos administrativos, así como reducir os tempos de tramitación dos expedientes e licenzas. Algo co que nós estamos absolutamente de acordo, porque o que non pode ser é que, como acontece agora mesmo neste Concello, ditos procedementos se eternicen no tempo por exceso de burocracia ou complexidade dos mesmos, paralizando ou adiando proxectos urbanísticos, o que é unha das grandes eivas da xerencia de urbanismo deste Concello. Compre, por tanto, ser máis áxiles e eficaces sen que iso supoña unha diminución das garantías legais, da seguridade xurídica e, por suposto, dos controis e supervisións da administracións. E diso vai esta nova ordenanza, que non é unha iniciativa propia deste Goberno, senón unha adaptación obrigada
á legislación vixente. Unha adaptación con salientar que chega tarde porque hai moito tempo que xa tiña que estar en riba da mesa, porque o problema é que aquí levamos moito tempo perdido. As normas na que se basea de feito esta ordenanza son a Lei de Emprendemento e Competitividade Económica de Galicia do ano 2013, na que se elimina a solicitude previa de licencia de apertura sendo sustituída por unha comunicación previa, e a Lei do Solo de Galicia do ano 2016, na que se consolida o réxime único para según os casos que nos atinxen. Pero é que dende aquela ata aquí pasaron nada máis e nada menos que 10 anos, cando os concellos tiñan a obriga de aprobar esta ordenanza integrada nun prazo de 9 meses. 10 anos frente a 9 meses. 10 anos, os mesmos, por certo, que este goberno de Abel Caballero leva aplicando unha ordenanza de 2013, por tanto obsoleta e que será problemas interpretativos e de seguridade xurídica, tal e como se recoñece no propio expediente. Xa que logo, vostedes unha vez máis tardan en cumprir cos vigueses, pero tamén tardan en cumprir co vostedes mismos, porque a actualización desta ordenanza xa viña recollida no plan normativo do ano 2025. E, polo tanto, seguindo o seu propio calendario, o que hoxe vostedes traen aquí para a súa aprobación definitiva, xa tiña que estar aprobado o ano pasado e, polo tanto, xa tiña que estar en vigor. E aínda así, perdimos outro ano máis. Neste senso, botamos en falta unha mínima autocrítica, porque ninguén avaliou cantas actividades atrasáronse, cantos proxectos abandonáronse, cantos custos innecesarios xeráronse. E non se fai porque facelo implicaría, claro, asumir que esta política urbanística tivo consecuencias reais e negativas para a economía local. Por iso, non podemos aceptar este discurso triunfalista. Isto non é un logro, é unha tarefa que tiñan pendente e que tardaron en cumprir, como con tantas outras ordenanzas que durmen nun caixón. Por certo, na aprobación inicial desta ordenanza, a concelleira de Urbanismo, a señora Caride, mesmo agora tamén, falaba de que este texto contou coa participación dos distintos colexios profesionais para a súa redacción, pero que logo desa aprobación inicial, no período de exposición pública, como vostede acaba de recoñecer, curiosamente o Colexio de Arquitectos de Galicia presentou 2 alegacións. Entón, en que quedamos? Colaboraron antes ou despois fixeron alegacións? Claro, ben é certo que foron as únicas, pero ás veces isto responde máis á falla de información do punto no que se atopa a tramitación do expediente que a vontade de presentar alegacións ao texto. En ese senso, sempre nos quedará a dúbida de se esta ordenanza non é mellorable. De feito, nós tamén presentamos unha serie de alegacións á mesma. En concreto, foron 11, das cales 2 foron consideradas polo informe de valoración para ser traídas a este pleno a ser votadas, cousa que, casualidade, non se produxo. Entendendo ambas propostas como algo lóxico e positivo, consideramos que non había excusa cando menos para que se votaran aquí nun exercicio de respecto democrático, aínda que co resultado ben de sobra coñecidos por todos o que iba a acontecer. Remato xa. En todo caso, e aínda que o obxectivo último desta ordenanza sexa ser máis áxiles e eficientes en segundo que licencias, e nos concordamos, compra lembrar tamén unha vez máis que o principal problema da xerencia de urbanismo do Concello de Vigo non está só aquí, senón tamén na falla de recursos humanos necesarios. Se o que se quere ser máis eficiente de verdade, tamén hai que axilizar as ofertas públicas de empleo que este goberno é incapaz de sacar adiante en tempo e forma. O que está a atrasar o reforzo da xerencia, agora máis necesario que nunca, logo da entrada en vigor do novo Plan Xeral. E como que me quedan 40 segundos, e falaba o alcalde da empresa municipal de vivenda que nacía con 8 millóns, pero que no tempo podese ampliar, o problema é hoxe. O problema é hoxe da vivenda. Atéñase a Polo cuestión, tanto, estou falando de vivenda, do punto, xerencia de urbanismo. Si isto fora no Parlamento de Galicia, É o mesmo usted tema. estaba advertido. É o mesmo tema, Pero vivenda, llevou a deixar que sí. xerencia, bueno, xa Porque está nós dito. non somos o Parlamento O problema da vivenda é hoxe en Vigo, non dentro de 4 anos. deixar Mais que nada, sí. moitas grazas. Llevou a deixar que siga. Señora Teniente Alcalde de Urbanismo, seu turno final. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, a ver, eu para poñer un pouco de contexto, de desorden urbanístico e ilegalidades, sabe o Bloque Nacionalista Galego. Este goberno se manifesta totalmente ignorante do que significa o desorden urbanístico e as ilegalidades. De barra libre fala vostede porque probablemente sabe. De barra e de libre. Pero aquí, neste goberno, non. Non sabemos o que significa iso do urbanismo á carta. Non hai urbanismo á carta no Concello de Vigo, non hai especulación urbanística no Concello de Vigo, e non hai. Señor Pérez Iglesias, e máis, isto de que esta ordenanza propoñe unha barra libre exprés, é que vostede non leu o texto. Eu comprendo que ten vostedes moito temas que tratar neste pleno, pero o texto non tivo tempo de lelo, porque comprobará vostede
que as aparicións das distintas figuras urbanísticas teñen que ver con cumplir a lei. É que vostede nesto ten un problema, porque cree que a lei é a carta. Cando a vostede lle convén, a aplica, e cando non, non. Pero a lei é a que é. Polo tanto, a ordenanza reguladora especifica todas aquelas figuras que a lei prevé e os mecanismos de outorgamento das mesmas que a lei prevé. Polo tanto, se vostede o que quere é que esta ordenanza reguladora incumpra a legislación vixente, a resposta ten que ser que non. Como, por certo, lle informaron os técnicos municipais que as alegacións que presentou non eran legais. Pero parece que vostede agora quiso ignoralo. Bueno, é cuestión relevante poñer en riba da mesa isto que di o Partido Popular de que aquí se tarda moito en tramitar as licencias. Bueno, eu lle invito a que vostede faga un repaso de cal é o tempo de tramitación de licencias urbanísticas en todos os concellos de Galicia. E que comprobe vostede cales son os máis eficientes. Porque, sin dúbida, atopará a Vigo no primeiro lugar desa táboa, no máis eficiente. Por certo, señores do Bloque Nacionalista Galego, Santiago e Pontevedra están á cola desa táboa. A cola claramente desa táboa. Polo tanto, nós claro que colaboramos cos grupos profesionais, claro que sí. Presentaron suxestións no momento de redacción desta ordenanza. E, como quedaron cuestións pendentes, presentaron unha alegación ao Colexio de Arquitectos perfectamente posible que agora se incorpora ao texto da ordenanza, como é razoable. Polo tanto, esta ordenanza pretende simplificar, non desprotexer. Non se desprotexe nada. O que se cumple estrictamente é a legislación vixente e se advirte de todas as tramitacións que son precisas. E, por suposto, os mecanismos establecidos ex ante ou ex post de control que prevé a legislación vixente. Pero, lle repito, aos señores do Bloque, de desorden urbanístico e ilegalidades teñen vostedes un máster. Aquí nin empezamos, nin queremos saber. Moitas gracias. Moitas gracias, señora concelleira. Rematado o debate, sometemos a votación o punto séptimo, aprobación definitiva da ordenanza municipal reguladora de tramitación de licencias urbanísticas e outras formas de intervención administrativa no Concello de Vigo. Votos a favor? 24. Votos en contra? Abstencións 0. Queda aprobada con 24 votos a favor, 3 en contra e 0 abstencións. E antes de pasar ao punto de moción, machistas. Moitas gracias. Procedemos con mocións. Punto octavo, moción do Grupo Municipal do BNG para a atención da mocidade viguesa. Ten a palabra o seu portavoz. Si, permítame, Presidente, antes de máis, facer un chamado a que, en todo caso, vendo a vertente que vai tomando o pleno, fagamos colectivamente un esforzo porque os debates versen sobre o que e non sobre o quen, para logo non ter que escoitar amenas disertacións sobre a crispación polarizante e todo reducido a descualificación ad hominem. Sería bon
Eu creo que o Grupo Municipal Socialista vai ser quen de atopar argumentos que non insistan na permanente descualificación personal ou de parte daqueles que pensamos diferente. Miren, en relación a esta moción, Guarden silencio. Guarden silencio. Señor Lópezón, guarden silencio. Continúe, señor portavoz do BNG. O Bloque Nacionalista Galego trae a este pleno unha moción para abordarmos, se me permite, a bancada socialista, unha cuestión estratégica da que supoño que non queren que se fale, ¿no? Que é a necesidade urxente de poñer fin a anos de abandono e desmantelamento para devolver a mocidade de Vigo o lugar central que lle corresponde nas políticas municipais. Para entender de onde vimos e por que hoxe traemos esta proposta, compre facer memoria. Hubo un tempo no que Vigo foi un referente de vanguarda en toda Galiza e no conxunto do Estado en políticas xuvenís. Foi a partir de 1999, coa chegada do BNG á alcaldía de Vigo, cando se entendeu por primeira vez que os mozos e as mozas non eran un mero decorado nin un obxecto publicitario, senón un colectivo prioritario con dereitos. Entón deseñouse unha estrategia transversal e creouse unha rede pública punteira. Naceron programas como Móete con Vigo ou As Noites Vivas, puxemos en marcha programas como Súbete ao Castro no 2001, ao que despois se engadirían o Punto Xove ou o Vigo Sónico, que naceu grazas ao impulso do BNG dende o Concello e tamén no Goberno galego na altura do ano 2011. Porén, a partir do 2014, o Goberno de Abel Caballero iniciou un dramático proceso de desmantelamento. Pecharon o Súbete ao Castro coa coartada duns traballos dunhas obras que nunca se fixeron. Clausuraron o Punto Xove, deixaron a Casa da Xuventude sen servizos nin contido e mantiveron o Vigo Sónico pechado durante meses coa excusa da pandemia, sendo a última instalación municipal en reabrir as súas portas e reabertas baixo mínimos. En definitiva, fixéronos retroceder 2 décadas. Vigo pasou de ser un modelo de innovación pública a ser unha cidade sen políticas para a mocidade, e ese abandono ten consecuencias materiais directas. Hoxe a mocidade de Vigo enfrenta unha realidade dramática, ter que escoller entre desemprego, precariedade ou emigración. É o colectivo, ademais, que padece con maior crudeza a emerxencia habitacional que lle impide a súa emancipación. Unha vulnerabilidade económica que se suma tamén necesidades no ámbito da saúde mental, do illamento nunha contorna digital sen acompañamento público, ao tempo que padecen de primeira man a precarización do servicio de transporte público, que é evidente que moitos de vostedes non utilizan, ¿no? Con buses ateigados, con liñas obsoletas e con frecuencias insuficientes. Frente á inacción deste Concello, máis tamén, frente ás nefastas políticas da Xunta de Galiza que leva desde o 2009 dándolle as costas á mocidade, desde o BNG propoñemos unha liña de actuación integral en 6 eixos prioritarios. Primeiro, recuperar a rede pública descentralizada de espazos xuvenís, coa reapertura inmediata do Súbete ao Castro, do Punto Xove, a revitalización da Casa da Xuventude, así como a dinamización a pleno rendemento do Vigo Sónico e a creación de novos centros nos barrios e parroquias. En segundo lugar, a posta en marcha dun plan municipal para a emancipación xuvenil con medidas concretas de apoio ao acceso á vivenda, impulsando tamén residencias públicas por estudantado e unha estrategia local de emprego e emprendemento digno para a mocidade. En terceiro, revitalizar un lecer alternativo con apoio real á creación local, cun censo de artistas e bandas mozas para a súa contratación municipal, recuperando certames como os Castroconcertos e garantindo o acceso de balde ou bonificado aos eventos culturais da cidade. E, en cuarto lugar, mellorando radicalmente o transporte público co alargamento dos servizos nocturnos, optimizando as lanzadeiras ao CUBI e os centros de formación profesional e equiparando a tarifa estudante á universitaria na tarxeta PAS Vigo. En quinto lugar, un programa local de saúde e benestar emocional con servizo de acompañamento para a saúde mental, educación afectivo-sexual, de atención á diversidade LGBT+, loita contra o machismo e prevención de condutas adictivas, e en sexto, garantir a participación real cun observatorio municipal da mocidade, un foro de debate juvenil e tamén exixindo a Xunta a aprobación dunha nova lei galega de mocidade e a posta en marcha do Consello da Xuventude de Galiza. Gobernar non é só facer cartéis nin propaganda, gobernar é ofrecer alternativas. A mocidade de Vigo non necesita só discursos valeiros ou paternalismo, porque as mozas e mozos precisan e merecen de moito máis que uns poucos grandes concertos de verán, sen grupos locais e sempre, iso sí, con Abel Caballero como teloneiro. Turno de grupos. Grupo Popular. Quen pide voz? Sí. Adiante. Bo día. Hoxe vamos a falar do futuro de Vigo.
Un futuro que non se construe con luces de neón nin con discursos autocompracentes, senón con oportunidades reais que lle ofrecemos á nosa mocidade. Esta moción é unha moción que acerta no seu diagnóstico principal, e hai que dicilo con claridade e sen complexos. O goberno de Abel Caballero abandonou por completo a mocidade de Vigo. Na última década, o goberno socialista aplicou unha política de terra queimada co Servicio Municipal de Xuventude. 2014, pechan Súbete ao Castro, prometendo obras que xa máis chegaron. Votaron, no ano 17, votaron o peche o punto Xoven de López de Neira. Deixaron a Casa de Xuventude convertida nun casarón sin alma, sin servicios, e condenaron o Vigo Sónico a un funcionamento a medio gas, dándolle as costas aos nosos creadores musicais. Vigo pasou de ser un referente en políticas de lecer a ser, en Xuventude, a ser un páramo. E agora ben, os señores do BNG, se o diagnóstico é correcto, a súa medicina é insuficiente, ten un sesgo que os delata. Vostedes ven aquí con un exercicio de nostalgia, querendo volver ao ano 1999. E aproveitan o paso para botarlle as culpas a Xunta Galicia das incompetencias directas do Concello de Vigo. Non, señores do BNG, o transporte de Vitrasa, que deixa tirados os estudiantes a noites en lanzadeiras para o Cubi, é responsabilidade deste Concello. Que a mocidade viguesa non poida usar a tarxeta Xente Nova da Xunta para viaxar gratis no autobús urbano é responsabilidade única e exclusiva do señor Abel Ramón Caballero, que se nega a entrar no Consorcio Metropolitano por sectarismo político. Que non haxa chans residencial para vivenda protexida para mozos é responsabilidade deste Concello, que ten o urbanismo bloqueado mentras a Xunta ten o diñeiro listo para construir. Por iso, dende o Partido Popular non nos limitamos a dicir non ou a protestar. Como alternativa real de goberno, aceptamos a premisa do debate e presentamos unha moción alternativa, a Estrategia Vigo Xoven 2030, un proxecto serio e riguroso, con respaldo legal e con propostas concretas. E que propón o Partido Popular? Primeiro, vivenda e emancipación real. Exiximos a cesión inmediata das parcelas municipais ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para construir 300 vivendas públicas de alugueiro accesible para menores de 35 anos. E propoñemos bonificar o 95% o IBI e o ICIO para incentivar o alugueiro e a compra da primeira vivenda para mozos. En mobilidade, unha mobilidade sin barreiras. Solicitamos a integración inmediata de Vigo no Consorcio de Transporte Metropolitano para que os mozos viaxen gratis coa tarxeta Xente Nova, reordenando o servicio do BUO de Vitrasa e equiparando a bonificación da PAS Vigo para toda a formación profesional e secundaria. Queremos tamén os equipamentos do siglo XXI, pero non só queremos reabrir o Castro, o punto Xoven e a Casa da Xuventude, reactivala. Queremos transformar Vigo Sónico nun hub audiovisual e musical de Vigo, elevar espacios de coworking juvenil e a creación digital a todos os barrios e parroquias como Bouzas, Teis, Colla, Cabral e Valadares. Saúde mental, importante asociada á precariedade e o illamento digital, hai unha verdadeira emerxencia emocional. Propón o Partido Popular a creación de Vigo Samente, un servicio municipal público de atención psicolóxica e benestar emocional gratuito para mozos coordinados co Sergas. E a participación, fomentar a participación real, non máis promesas baleiras. Queremos a reactivación do Consello Municipal da Mocidade e un orzamento participativo, juvenil, onde sexan os mozos os que decidan en que se inviste o 1% do orzamento de investimentos da cidade. Señores de Goberno Municipal, vostedes teñen hoxe dúas opcións. Seguir mirando para outro lado, mentras os mozos se van da cidade, ou votar a prol desta moción alternativa do Partido Popular, que propón solucións reais sobre a mesa. E vostedes, señores do BNG, se de verdade lles importa a mocidade viguesa e non a algarada política, apoien esta emenda. Superemos a nostalgia dos anos 2000 e construamos xuntos un Vigo cara ao ano 2030. No diálogo, na construcción, en donde a Xunta de Galicia tamén ten un papel de coordinación e de colaboración, nos podemos sentar todos e construir un Vigo mellor, porque aquí non sobra nadie. Aquí facemos falta todos, porque a mocidade de Vigo non pode esperar máis. Moitas gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista.
insultando y 3 años faltando continuamente al respeto y ahora pide respeto. El respeto que tiene que tener usted es a la democracia, a los 50 puntos que le saca este grupo municipal al BNG, que si hubiera elecciones hoy serían mucho más. Un poquito más de humildad. Y mire, en galego, así me entiende, ateigada ten vostede a verborrea. Bueno, es una moción con la característica de programa electoral habitual en el BNG, muchas páginas, mucha ideología, otro fascículo más, que luego no practican donde gobiernan, porque no debe haber jóvenes ni en Santiago ni en Pontevedra, porque ciertamente no les atienden. Miren, esta es la moción de la nostalgia. El BNG reivindicando el año 1999, que era el siglo XX. El alcalde arrancaba su discurso el Día de Galicia con el contraste de lo que era Vigo hace 20 años, ciudad en blanco y negro, la que ustedes representan, y la que es hoy de color, respetada y admirada. Y ahí es donde se ha quedado el BNG, en el siglo XX y en el año 1999. Quieren presumir con esta moción de otros tiempos y no se dan cuenta de algo fundamental, y es que la juventud de hoy no tiene nada que ver en sus necesidades con la de cuando ustedes gobernaban. Además, no debían de ser muy buenas las propuestas que hacía el BNG en el siglo pasado, cuando entre 2011 y 2023 solo tuvieron 4 concejales aquí, y hubo 4 años en los que ustedes no tuvieron ni un solo concejal. Un poquito de humildad, porque esto de creerse la quinta esencia de la política, de verdad, se lo tienen que hacer ver. Las políticas de juventud de hoy, del siglo XXI, son transversales, no 4 programas del año 1999. Y esto es lo que representa también, señores del PP, en materia de política de juventud, este Gobierno, el mejor periodo en materia de política de juventud de la historia de este ayuntamiento. Son muchos y sería imposible los programas directamente gestionados por la Concejalía de Juventud. Espacios de dinamización infantil, Casa de la Juventud, campamentos urbanos de verano, 4.100 plazas al año. Vigo es único, un espacio único, irrepetible y modelo en toda España. Festival Vigo Dance 2025-2026, convenios con entidades, con la Cámara de Comercio, con un programa de talento joven, laboratorio de creación musical, ruta de conocimiento y divulgación de la ría, conciliación familiar en Semana Santa. 100.000 participantes contabilizados en los últimos años. Pero hablando de transversalidad, a estos programas directos se unen las políticas que inciden en el desarrollo de nuestros jóvenes. Becas de inglés, claro, hablarles a ustedes de beca de inglés, esto ya es tremendo. Pero 13.000 jóvenes frente a su sectarismo han podido hacer lo que nunca pudieron hacer en la historia de políticas de juventud. Vigo Zoo, convertido en un Vigo Nature, espacio para disfrute y educación medioambiental. Conciertos en Castrelos, pero no ven las fotos de quien van a los conciertos. Si están llenos de jóvenes, ni la prensa parece ser que ven. Vivienda, ya no incido en el debate que se dio anteriormente, pero se están creando las bases para ofrecer vivienda a los jóvenes. Educación, acondicionando los centros escolares y con un hecho histórico de este Gobierno de Abel Caballero, haber conseguido una nueva universidad, la UNED, para aquí. Deporte base, medio ambiente, políticas fiscales, de exenciones a sus padres que favorecen a los jóvenes. ¿Quién puede negar que el conjunto de estas políticas favorecen la emancipación de la juventud? Bueno, claro, el BNG. ¿Quién lo va a negar? El BNG. Pues estas son las políticas transversales de juventud de este Gobierno y del siglo XXI. Y este es el cambio de la ciudad. Claro que hay un antes y un después de ser Abel Caballero alcalde de esta ciudad. Miren, sigan ustedes en la nostalgia, en el anhelo de un tiempo que gobernaron, porque lo que está claro es que los 19 años de gobierno de Abel Caballero han colocado a Vigo como la mejor ciudad para vivir, y el mejor exponente de ese mejor vivir es precisamente para los jóvenes. Muchas gracias. Gracias, señor Font.
Para pechar o debate, ten a palabra o Grupo do BNG. Miren se é seria a moción alternativa do Partido Popular, que en realidad non figura na emenda que registraron a moción do BNG. O único que propuxo o Partido Popular este pleno é que retiráramos ou suavizáramos os reproches e as alusións á Xunta de Galiza. Oh, sorpresa, non? Esa é a única contribución, a única chega concreta que fixo o Partido Popular axindo máis unha vez como comisariado de propaganda da Xunta de Rueda en Vigo. Miren, quen falta o respeto ao pleno é o alcalde que se ausenta non se sabe para facer o que durante as sesións plenarias. Quen lle falta o respeto á democracia é que non acaba de entender que as 15.008 persoas, as 15.008 viguesas e vigueses que votaron Bloque Nacionalista Galego nas últimas eleccións municipais e que nos permitiron triplicar a representación neste pleno, son tan viguesas e vigueses como os 82.000 vigueses e viguesas que os votaron a vostedes. Ese é o problema, confundir a maioría coa totalidade. É a súa tentación permanente de reducir a cidade á súa bancada, de reducir o debate a súa particular cámara de eco. Eso sí que é profundamente antidemocrático, non estar disposto nunca a admitir ningún debate. Miren, vostedes saben que é tan indefendível a súa política de xuventude que tivo que asumir o portavoz do goberno en lugar da conselleira delegada da área. Saben que é tan indefendível, eu o agradezo, porque sería indecoroso ter que forzar a quen ten que poñer a cara por unha xestión que está recortada, entre outros, polo desprezo orzamentario que aplican no que ten a ver coas políticas de xuventude. Vostedes creen que isto é nostalgia, e en realidade non é nostalgia. Do que estamos a falar é de reverter o total desmantelamento que vostedes impuxeron nas políticas para a mocidade. Deso do que fala esta moción. De reverter para volver a avanzar. ¿No? Miren, vostedes o problema que teñen é que pensan que política para a mocidade de Vigo é que o alcalde protagonice memes virais intentando bailar breakdance ou subirse nunha BMX, nun marisquiño que non hai tantos anos desprezaba cando o BNG apostábamos decididamente por desenvolver as culturas e os deportes urbanos. Ese é o problema de concepción que teñen, que pensan que efectivamente a mocidade non pode aspirar nesta cidade a nada máis que a ese alcalde teloneiro, creo que apupado nalgún destes últimos concertos, nos grandes concertos de verán en Castrelos, e a mocidade merece moito máis dun concello que xestiona 470 millóns de euros, que esa triste relación de programas, nalgúns casos mantidos por inercia e noutros dun alcance moi parcial, que ven denunciar o portavoz do goberno. Merece efectivamente recuperar os programas desaparecidos, merece darlle un novo impulso con outros, merece despregar ese plan de emancipación juvenil imprescindível para garantir que a mocidade ten moito máis que dereito a progresar, ten dereito a poder emprender un proxecto de vida na súa cidade, que é o que o seu goberno non quere facer. Entendo que non admite esta enmenda. Vale. Pois antes de someter a votación, creo que é importante, non? Porque debe quedar nas actas recollido a realidade desta cidade. A política de mocidade para a xente nova, igual que a política para as persoas maiores, igual que a política de igualdade, todo o mundo que sabe algo de política sabe que debe ser algo transversal e que debe de estar recollida en todas e cada unha das áreas de goberno, sea a nivel local, a nivel autonómico ou a nivel estatal. E, dende logo, neste concello se practica. Se practica na área de igualdade, onde hai un número moi relevante de proxectos para favorecer a ruptura cos estereotipos, coas violencias machistas. Sorpréndeme que nese plan de mocidade non apareza para nada a promoción da igualdade, que é un dos graves problemas, que afectan a nosa mocidade. Así o din as enquisas. Sorprende. Nós si o temos contemplado nas nosas actividades da área de igualdade. Sorprende tamén que non se fale da necesidade de ter unha mocidade participativa, unha mocidade con valores, unha mocidade que forma parte
de un modelo diferente de sociedade a este ao que vivimos. Sorprende tamén que non se fale de todo o que ten que ver con a situación das novas tecnoloxías e como afectan a xuventude. Chama moitísimo a atención. Nós tamén o temos contemplado. Temos contemplado nas áreas de políticas sociais moitas políticas dirixidas á mocidade, tanto para dar resposta ás súas necesidades como para que sexan copartícipes de todo o que ten que ver cos valores dunha sociedade que aposta pola igualdade, pola xustiza e pola liberdade. Exactamente igual que na área de educación, onde tamén están contempladas moitas políticas que teñen que ver coa atención á mocidade, porque ten que ser transversal, por suposto, o que ten que ver coa vivenda, o que ten que ver co alugueiro, onde a xente moza vai a estar presente, agora sí, na única cidade de Galicia, porque temos unha empresa, agora sí, pública de vivenda que plantexa o alugueiro como unha resposta política transversal. E así poderíamos falar de todas e cada unha das áreas, dende logo tamén dende a área de xuventude. E, sobre todo, o máis importante cando se fai política é ter elementos comparativos. Comparemos coas 7 grandes cidades galegas. E verán vostedes quen ten máis programas adicados á mocidade. É moi fácil, é facilísimo. Nin siquiera hai que ir a esas cidades vendo o que se fai pola xente moza. Hai que ir aos orzamentos de cada unha das áreas e verán que non hai comparación algunha. Polo tanto, para enriquecer o debate e falar da mocidade é imprescindible e bo que falemos con rigor, que falemos con datos, que fagamos análisis comparativas e que vexamos todos aqueles elementos onde debemos traballar, por suposto que sí, coa xente nova. E polo tanto, pois os cantos ao sol, o intento, sí, de querer erguer outra bandeira máis que nada ten que ver coa xestión política real de quen fai esta proposta, nos leva a decir que Vigo é un modelo de atención á xente nova. E si, por máis que lles pese, de verdad, yo digo en serio, salgan ás rúas, vexan cal é a reacción da xente moza co alcalde desta cidade. Quedarían vostedes asombrados, pero claro, como non están moito polas rúas, non son capaces de valorar a xente moza de Vigo, e non o digo eu, que o digo tamén, o din as enquisas, maioritariamente apoian a este alcalde e apoian a este goberno. Debe ser que a xente moza non ten capacidade e criterio propio para saber a quen apoia. Pode ser que vostedes pensen eso. Así que sometemos a súa moción a votación. Votos a favor da moción do BNG nos seus propios termos, unha vez que non admiten a emenda do Grupo Popular. Votos en contra da moción. Votos abstencións. Queda rexeitada con 3 votos a favor, 18 en contra e 5 abstencións. Pasamos ao punto 9º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista sobre medidas en materia de sanidade. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Bos días a todos e a todas. Unha vez máis, temos que traer a este pleno a insostible, caótica e crítica situación na que o Goberno da Xunta mantén a nosa atención primaria. Os vigueses e viguesas sofren hoxe unha realidade totalmente intolerable. Non teñen garantida nin a atención ordinaria nin a urxente por culpa dun desmantelamento premeditado.
No pasado pleno xa pedimos formalmente á Xunta a cobertura de todas as prazas vacantes e a creación de novos centros de saúde na cidade. Hoxe queremos e debemos denunciar alto e claro o colapso estrutural do punto de atención continuada de Vigo, o noso PAC, un servicio vital que o Executivo Autonómico deixou caer no abandono máis absoluto e indigno. Compre lembrar que o PAC naceu no ano 95 dentro do Plan de Urxencias Extrahospitalarias como un recurso fundamental da atención primaria. O seu obxectivo orixinal era moi claro: garantir o dereito a unha asistencia médica continuada para problemas de saúde que debían resolverse no primeiro nivel asistencial sin necesidade ningunha de saturar as urxencias do hospital. Con todo, a nefasta xestión do Partido Popular desvirtuou por completo esta función básica. O PAC de Vigo converteuse forzosamente nun auténtico sumidoiro que absorbe a saturación inasumible dos centros de saúde da nosa contorna. Con esperas caóticas de 15-30 días para unha cita ordinaria que se agravan en meses como en agosto, cando moitos centros de saúde nin siquiera ofrecen quendas dispoñibles, e a ciudadanía de Vigo non lle queda outra alternativa desesperada que masificar o PAC ou pagar un médico privado do seu propio peto. Son tamén os propios profesionales médicos que, asfixiados pola falta de personal e a nula previsión de sustitucións, vense obrigados a desviar os pacientes cara a este servicio. Así, a roda do fracaso que diseñou a Xunta continúa sin freo. Ao saturarse o PAC, a Xunta de Vigo remata cundindo masivamente as urxencias do Hospital Álvaro Cunqueiro, como temos dito en varias ocasións. Pero Vigo, a maior cidade de Galicia en población, conta incomprensiblemente con un único PAC para atender a toda a súa contorna urbana. Estamos ante unha infraestrutura a todas luces insuficiente que xera colas interminables, unha sobrecarga brutal do personal sanitario e agardas inhumanas para os enfermos. Mentras a Consellería de Sanidade mantén a postura vergoñenta de pasividade e total desidia ante esta situación. Vigo non ten a mesma poboación que no ano 95 cando naceu o PAC e o índice de envellecemento é moito maior, factores que deben rexer obrigatoriamente os criterios de organización do sistema sanitario público. A soberbia da Xunta faise aínda máis sangrante cando nos comparamos con cidades de poboación similar. Vitoria ten 2 PACs para 261.000 habitantes. Xixón conta con 4 PACs para 270.000 habitantes. Valladolid dispón de 4 para 304.500 habitantes. Si queren, tamén podemos falar de Córdoba ou Hospitalet, que tamén contan con redes potentes, mentras que Vigo sigue con un solo único PAC e sigue, podríamos decir, que totalmente desamparada. E a Xunta de Galicia nin siquiera se lle pasou pola cabeza a posibilidade de dotar a Vigo de máis centros de atención continuada. Prefieren mirar para outro lado ante o evidente colapso do servicio actual e seguir actuando como se nesta cidade nada pasase dende o ano 95. Estamos fartos de que o Conselleiro de Sanidade non faga absolutamente nada polo noso concello. Vigo necesita urxentemente a apertura de novos PACs para desconxestionar o sistema actual, o actual PAC, para descentralizar as súas urxencias extrahospitalarias e frear o colapso das urxencias do Hospital Álvaro Cunqueiro. Pero, sobre todo, o que queremos e exiximos é dignidade en materia sanitaria para a nosa veciñanza. Moitas gracias. Gracias, señora concelleira. E agora o turno do Grupo do BNG. Moi bo día. Desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego concordamos cos 2 puntos que nos traen nesta moción e, de feito, o primeiro deles levamos traendo a este pleno de forma recurrente, en forma de emenda a outras mocións do Grupo Socialista e sempre o rexeitaron,
Por lo tanto, alegrámonos de que por fin traian a este pleno a necesidade de que Vigo conte con máis puntos de atención continuada. Tamén apoiamos a solicitude de cese do Conselleiro de Sanidade. É algo evidente, aínda que somos ben conscientes de que iso non cambiaría nada, porque o que hai detrás da situación da sanidade na área sanitaria de Vigo é realmente a propia ideoloxía que sostén o Partido Popular. E co que non coincidimos nesta moción precisamente é nesa análise. Xa llo dixemos no pleno do mes pasado. Na exposición de motivos nos din que a xestión da sanidade da Xunta do Partido Popular é de pasividade e desleixo. Non hai improvisación, non hai desleixo, non hai pasividade no desmantelamento da sanidade pública por parte do Partido Popular. O que hai é unha estrategia que está ben planificada para empeorar os servizos públicos en beneficio das empresas sanitarias privadas, nin máis nin menos. Un desmantelamento progresivo que o que pretende que as persoas nos vayamos acostumando a esta situación, que vayamos contratando servizos privados, ben sexa de xeito puntual, para situacións de urxencia ou para determinadas probas que nos Sergas se eternizan, ou ben contratando seguros privados, mesmo para consultas menos graves, para ter unha atención máis áxil. De feito, se nos lembramos, non hai tanto tempo que na nosa cidade podíamos pedir cita para atención primaria e a tiñamos en 1 ou 2 días. Non hai tanto tempo que tiñamos, os sábados pola mañá, urxencias no centro de saúde. Non hai tanto tempo que tiñamos abertos os centros de saúde en horario completo, tamén de tarde, todo o ano. E tiñamos pediatra en todos os centros de saúde. Non hai tanto tempo que en Vigo había 2 PAC, que pechou o PAC de Collas, e se lembran, no ano 2016. Van empeorando a atención sanitaria básica, a atención primaria, as urxencias, e isto fai que moitas persoas acaben por contratar seguros privados para non botar 5 horas ou máis nunha sala de espera de urxencias ou por non agardar anos por unha cita de especialistas ou por probas. E o que é peor, por non pasar a preocupación e o sufrimento e moitas veces o agravamento das enfermidades cando non se atallan a tempo. E por non pasar por baixas laborais que tanto lle preocupan ao señor Rueda, ao señor Feijóo e agora tamén a patronal e que moitas veces se deben precisamente ao tempo de espera por probas ou tratamentos. E non é que os servizos sanitarios públicos non sexan bons, todo o contrario. Contamos cos mellores profesionais e coa maior das profesionalidades, porque non traballan este persoal para o lucro das empresas, senón que traballan con o único obxectivo da mellor atención ás pacientes e aos pacientes. Non é o persoal do Sergas o responsable desta situación. A responsabilidade tena quen goberna a favor dos intereses privados. Estou segura de que o Grupo Municipal do Partido Popular nos van repetir hoxe, como xa teñen feito máis veces neste pleno, que a culpa é do Goberno Central, que non hai médicas, que non hai enfermeiras. E imos repetir o mesmo que dixemos noutras ocasións. Se non hai profesionais é polas condicións laborais precarizadas do Sergas, porque as profesionais buscan noutros lugares o que aquí non se lles dá, buscan contratos estables, buscan horarios razonables e buscan menos estrés que o que está sometido o persoal do Sergas. De todos os xeitos, o que lle ocorre a esta moción, señora Espinosa, é que nos acordos só nos falan dos puntos de atención continuada cando os problemas das urxencias non hospitalarias deriva, como citan na moción, da falta de profesionais na atención primaria, depende tamén da situación dos hospitais con camas pechadas no verán, e, como dicimos, do interese privatizador do Partido Popular. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, traemos unha emenda de engádego a esta moción, porque cremos que temos que enfrontar a situación da sanidade en Vigo de xeito global. Por iso, lles propoñemos que engadan a esta moción, en primeiro lugar, a necesidade de dotar a atención primaria do persoal necesario para garantir a atención sanitaria tamén no período estival. Segundo, reclamando que a Xunta rectifique de xeito inmediato esa decisión de pechar 180 camas hospitalarias na área de Vigo para garantir a actividade asistencial nos hospitais públicos da cidade. E terceiro, que realicen unha auditoría integral sobre o contrato de Povisa, que é o contrato máis caro de todo o Estado, porque as pacientes están soportando listas de agarda inaceptables e falta de persoal en determinadas especialidades que a Xunta non debería tolerar. Con estas propostas, en forma de emenda que achegamos desde o Bloque Nacionalista Galego, daríamos un contido global, un contido holístico a reclamación que este pleno lle pode trasladar á Xunta de Galiza. Moitas grazas. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Bueno, el PSOE trae de nuevo a este pleno una moción sobre sanidad y vuelve a hacerlo con la misma estrategia de siempre. Muchos calificativos, mucho alarmismo y, como no, un único culpable, que es, por supuesto, y oh sorpresa, la Xunta de Galicia.
Hablan de colapso, hablan de caos, hablan de abandono y hablan también de desmantelamiento. Y esta moción no está pensada en ningún caso para poner ningún tipo de solución. Está pensada solo para atacar políticamente a la Xunta. Y también está pensada para que Abel Caballero pueda repetir su discurso habitual. Todo lo que depende de la Xunta está mal y todo lo que depende del gobierno socialista de Pedro Sánchez está bien. Ese es el planteamiento único y exclusivo de esta moción. Un planteamiento que es parcial, un planteamiento totalmente interesado y un planteamiento profundamente sectario, como todo lo que hacen ustedes en este concello. Aquí, el PP de Vigo, no negamos que haya problemas. La sanidad pública necesita mejoras, necesita cambios, los tiempos de espera deben de reducirse y los pacientes también necesitan una atención que sea más rápida y más ágil. Lo reconocemos con claridad, sin excusas, cosa que ustedes, en cambio, no hacen. Pregunte usted, señor Espinosa, ¿cuánto tarda aquí la gente en dar una cita en trabajo social, en las UTS? Bastante más de los 15 días que decía usted en atención primaria. Seguramente tarden 2 meses. En todo caso, la falta de médicos es un problema real. Lo es en Vigo, lo es en Galicia y lo es también en el conjunto de España. Aunque esto ustedes no lo digan en esta moción ni lo digan nunca. Por eso hay que seguir invirtiendo, hay que seguir contratando y hay que mejorar también la organización. Hay que descargar de burocracia a los profesionales. La Xunta está destinando 1.747 millones de euros a atención primaria, la mayor inversión de su historia en este ámbito de gasto. También creó una unidad de apoyo formada por 50 profesionales, una unidad destinada a liberar tiempo médico, porque los médicos deben dedicarse a atender, deben dedicarse a diagnosticar, a tratar y a cuidar a los pacientes. Hay problemas, claro que los hay. Pero reconocer esos problemas no significa aceptar el relato de una sanidad que está desmantelada. No significa aceptar que no hay inversión y no significa aceptar que no existe planificación. Se puede exigir más, se debe exigir más, pero hay que hacerlo con rigor, con datos y con propuestas que sean concretas, no con titulares, no con pancartas y no con mociones construidas únicamente para buscar la confrontación política, algo en lo que ustedes son expertos, auténticos expertos, y en algo en lo que han centrado ustedes su gestión municipal en los últimos años, dicha confrontación política con todo el mundo. Y aquí llegamos al gran silencio de esta moción, al silencio más revelador. La moción no contiene ni una sola referencia a la huelga médica contra el Gobierno central, contra Pedro Sánchez, ni una mención, ni una crítica, ni una exigencia al Ministerio de Sanidad. Y las huelgas contra este estatuto médico, impulsado por el Gobierno de Pedro Sánchez, provocaron una suspensión de casi 280.000 actos médicos en Galicia. Consultas, pruebas, operaciones, actuaciones sanitarias, pacientes esperando y familias preocupadas. Y sobre esto, ¿qué dice? ¿Qué hace Abel Caballero? Nada, no hace nada. ¿Dónde están sus protestas? ¿Dónde están las declaraciones? ¿Dónde están las pancartas? No existen. Nada de nada. Ahí no se va a sacar fotos con los médicos. Contra la Xunta, sí. Contra su gobierno central, no. En ese caso, no. Porque no le interesa. Porque entre Pedro Sánchez y Vigo, Abel Caballero siempre elige a Pedro Sánchez. Abel Caballero siempre es muy duro cuando puede atacar a la Xunta, cuando puede atacar al PP. Pero es muy dócil cuando esa responsabilidad recae en el gobierno central socialista del señor Pedro Sánchez. Un silencio político, un silencio partidista, un silencio absoluto, un silencio vergonzoso y un silencio también traidor con los vigueses. Esa es su doble moral. Exigencia máxima en la Xunta, sumisión total ante Pedro Sánchez. No se puede defender la sanidad pública solamente cuando sirve para atacar al adversario. No se puede defender a los médicos solamente cuando protestan ante un gobierno del PP. Y no se puede hablar de los pacientes mientras se ocultan las consecuencias de una huelga contra el gobierno socialista. Eso no es coherencia, eso no es responsabilidad, eso es sectarismo, un sectarismo cada vez más cerrado y cada vez más evidente, y un sectarismo que hace que Abel Caballero esté cada vez más solo y enclaustrado. Hoy votaremos en contra de esta moción. Votaremos en contra porque es una moción sectaria, porque selecciona los problemas según el color político, porque ataca a la Xunta, pero protege al Gobierno central, protege a Pedro Sánchez y utiliza una cuestión tan importante como es la sanidad para continuar la confrontación permanente de Abel Caballero. En el PP de Vigo queremos que sea mejor, por supuesto, nuestra sanidad pública. Queremos reforzar la atención primaria, queremos reducir las demoras y queremos que Vigo disponga de los mejores servicios sanitarios posibles. Pero no vamos a apoyar una moción que usa a los pacientes como argumento político para hacer confrontación política. No vamos a apoyar una moción que oculta las responsabilidades del gobierno socialista de Pedro Sánchez. Y no vamos a aceptar lecciones de quien solamente levanta la voz cuando le interesa políticamente. Sí a que haya mejoras en la sanidad, sí a apoyar a los profesionales, sí a responder a necesidades de los pacientes, pero no al sectarismo y no a la doble moral. Muchas gracias. Para pechar o debate ten a palabra o Grupo Socialista.
Gracias de novo, presidenta. Señora Martínez, si falei de desmantelamento premeditado. Lle pido que escoite ou que lee miña intervención e o podrá comprobar. E non vamos a admitir a súa emenda porque, por exemplo, o primeiro punto é exactamente a moción que trouxemos aquí o pasado pleno. Polo tanto, nos pretendemos ir pouco a pouco intentando convencer a Xunta de Galicia das necesidades que temos nesta cidade. E, señor González Abeijón, mire, sectario e demagógico vostede hoxe con esta intervención que tuvo. Exiximos a Xunta, por suposto, porque é o que ten as competencias plenas en materia sanitaria. E me decía datos, pois llevou a dar os datos, xa que quere datos. Galicia é a comunidade autónoma que menos inviste de toda España en atención primaria. Hoxe temos 100 facultativos menos que no ano 2019 e temos máis población. Pero mire, vostede fala do que fan na Xunta de Galicia? Dos 23.000 que terminaron a súa formación, solo 6 se quedaron cun contrato nun centro de saúde. De quen é culpa eso? Das condicións que lle ofrece a Xunta de Galicia. Vigo e Pontevedra temos a taxa máis baixas de enfermeiras de toda España, 4,08 por 1000 habitantes, frente os 8,12 da Unión Europea ou, si quere, dos 6,45 de España. Quere que lle siga dando máis datos? Esa é a triste realidade que temos nesta cidade. Se incrementan as necesidades, baixan os médicos disponibles e temos menos infraestrutura. Pero cal é a consecuencia? A consecuencia, señor González Abeijón, é que temos unha poboación desasistida, temos profesionales exhaustos e a sanidade está en modo de saturación. Pero ante isto, a Xunta opta por facer oídos sordos, pero que a realidade é insustible e é perigosa. Pero isto, como decía, non é froito do azar, é unha estrategia consciente de desmantelamento, desprecio e abandono cara a Vigo executada pola Xunta de Galicia. E o colapso sistemático do PAC, un servicio vital, converteuse nun peligro para a seguridade e a saúde de todas e todos os pacientes, así como unha tortura laboral intolerable para os profesionales sanitarios. E o que acontece no PAC de Vigo é un auténtico escándalo de xestión da Xunta de Galicia. A Xunta prefere mirar para outro lado antes de asumir a súa responsabilidade directa na destrucción planificada da atención primaria e das urxencias extrahospitalarias de Vigo. É vergoñento que o PAC de Vigo... Finalizou o seu tempo, señora Espinosa. Bueno, hai unha moción do BNG que entendo sea que non acepta, señora Espinosa. Pois sometemos a moción nos seus propios termos. Votos a favor da moción do Grupo Socialista? Votos en contra? Non hai abstencións. Queda aprobada por 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 10º da orden do día, moción do Grupo Municipal Socialista sobre financiamento de voos no aeroporto de Peinador. Ten a palabra o Grupo Socialista. Ben, bo día de novo a todas e todos. Unha vez máis para reivindicar a necesidade de apoiar o aeroporto de Peinador, que é o aeroporto de Vigo, pero é tamén o aeroporto da provincia de Pontevedra e da área metropolitana de Vigo. En datas pasadas víamos nun medio de comunicación unha entrevista ao presidente da Deputación de Pontevedra no que por fin recoñecía que, e digo textualmente, Peinador é unha infraestructura clave para as Rías Baixas. Hai que darlle a benvida ao presidente da Deputación despois de tempo de cegueira en recoñecer que Peinador, efectivamente, como vimos reclamando desde este grupo municipal, é unha infraestructura básica para toda a provincia de Pontevedra, para o tecido socioeconómico da provincia de Pontevedra. Por lo tanto, para o 31% da poboación da provincia de Pontevedra, que somos os que residimos en Vigo, ou para o que mesmo a 14ª tamén cidade de España, que é Vigo, ou para os 500.000 habitantes de toda a área metropolitana, dos concellos da contorna do Concello de Vigo. Tamén é unha infraestructura básica
para as empresas. Hai que recordar que o 20% das empresas de Galicia están en Vigo. O 20% das empresas de toda Galicia están en Vigo. E que o Produto Interior Bruto de Vigo supera os 9.700 millóns de euros. Por tanto, claro que Peinador é unha infraestructura básica para a provincia de Pontevedra, para a área metropolitana de Vigo e para Vigo singularmente. Claro que sí, porque representamos, insisto, o 30% da poboación da provincia, representamos o 20% das empresas de toda Galicia, temos un Produto Interior Bruto de 9.700 millones de euros e tamén, se vamos ao lado do turismo, representamos un 30% do turismo da provincia de Pontevedra. Por lo tanto, con número significativo de peso no turismo. Por eso tamén é importante que a Deputación de Pontevedra, e aquí teremos a súa vicepresidenta, veremos se intervén ou non intervén neste punto, apoie sinaladamente a toda a provincia. Apoie tamén sinaladamente o tecido económico de Vigo, que apoie tamén o tecido turístico que ten esta cidade e que ten a contorna da área metropolitana e, en xeral, toda a provincia de Pontevedra. É importante que dos máis de 4 millóns de euros que ten actualmente o orzamento da Deputación de Pontevedra en partidas para turismo, se adiquen boa parte desos recursos tamén a conseguir que Peinador, esa infraestructura básica que di o presidente, sexa tamén unha infraestructura consolidada e con apoio público e decidido despois de escabullir o bulto por parte da Deputación de Pontevedra. Quero destacar outro dato. Nos orzamentos do ano pasado, de 2025, quedou sen executar máis de 10 millóns de euros en accións de promoción turística. Máis de 10 millóns de euros en accións de promoción turística. Boa parte desas cantidades en executar serían ben recibidas polo sector turístico, polo sector hoteleiro, hosteleiro, polo sector comercial, por todos ese novo sector económico de servicios que se move a través do turismo, pero que tamén se move, como digo, a través das empresas que veñen e van dende Vigo fabricando produtos que se exportan a outras partes de Europa e que fan negocio tamén nesta cidade e tamén en toda a área metropolitana. Por lo tanto, a nosa petición é que a Deputación de Pontevedra se comprometa de xeito claro e incontrovertido, con dotación concreta nos orzamentos da Deputación de Pontevedra, a cofinanciar, a participar nesa política de promoción do aeroporto de Vigo. Xa sei que me dirán que noutras cidades hai unha empresa que apoia. Eu creo que hai que facer unha lectura contraria. Creo que eso amosa o fracaso da Xunta de Pontevedra, da Xunta de Vigo, perdón, da Xunta de Galicia na consecución de voos para outro aeroporto de Galicia. Por lo tanto, o que hai que hacer é accións públicas de promoción das infraestructuras aeroportuarias de Galicia. Esa é a nosa petición clara de cara á Deputación de Pontevedra, que asigne unha partida orzamentaria clara, con partidas concretas para promocionar o aeroporto de Peinador, o aeroporto de Vigo como aeroporto central da provincia, como aeroporto central para o tecido económico, o tecido social, o tecido turístico de toda a provincia. Esa é a nosa petición, por lo tanto, é o que demandamos do Goberno provincial e tamén da Xunta de Galicia. Insistimos na nosa proposta de cofinanciar esas promocións turísticas, esas promocións de voos desde o aeroporto de Vigo. Gracias. Ten a palabra o grupo do BNG. Sí, bo día a todas e a todos. Señora Neiros, insisten con Peinador e insisten no erro de querer seguir subvencionando desde o Concello as aerolíneas privadas para catar destinos. Un modelo fracasado que levanos demostrando que é un xeito de dilapidar millóns de euros de todos e de todas. Miren, para o Bloque Nacionalista Galego, o aeroporto de Peinador é unha infraestructura absolutamente estratégica. Estratégica non só para Vigo, senón tamén para a súa área metropolitana, para o sur de Galiza e para a Eurorrexión con Portugal. Pero, señora Neiros, non podemos hablar o feito de que o Concello de Vigo teña agasallado nos últimos 10 anos con casi 12 millóns de euros as aerolíneas privadas. Xa no remate do convenio 2016-2019, que costou 4,4 millóns de euros, Ryanair fuxiu de Peinador ao querer o triplo na seguinte negociación. Non aprenderon desa e volveron a agasallar a aerolíña con 1,8 millóns de euros no convenio 2023-2026,
Convenio rachado polos incumprimentos nas frecuencias e no número de voos que tiña que ofrecer Ryanair e polo que o Goberno municipal impuso dúas ridículas sancións de 50 e 17.000 euros respectivamente. É dicir, Ryanair recibe 1,8 millóns de euros, incumple o contrato, incumple as frecuencias, incumple as plazas e paga por iso unha multa de 67.000 euros. Bueno, pois é un negocio redondo para a compañía, pero un negocio ruinoso para a cidade de Vigo. Ese é o seu modelo de éxito no que queren volver insistir. As administracións non poden entrar nunha competición para ver quen ofrece máis cartos porque é unha carreira que nunca remata, igual que non remata a avaricia das empresas privadas. E mentres o Goberno local instálase nunha guerra localista e partidista coa Xunta de Galiza e a Deputación de Pontevedra, desde o Bloque Nacionalista Galego reiteramos que o problema de Peinador non é nin Lavacolla, non é nin Alvedro, o problema de Peinador chámase Sacarneiro en Porto, que conta actualmente con 130 destinos directos e onde no ano 2025 desplazáronse 1,7 millóns de galegos e galegas e mobilizando 10 millóns de persoas máis que os 3 aeroportos galegos xuntos. Miren, no pasado 2025 aumentou o seu tráfico de pasaxeiros nun 6,3%, mentras nos 3 aeroportos galegos descendeu un 6,9%. Casualidade? Desde o Bloque Nacionalista Galego dicimoslle rotundamente que non. E o problema non é só xa que os galegos escollan Porto por economía, senón que hoxe teñen que ir a Porto por necesidade. Porque a pesar dos múltiplos anuncios do alcalde falando de Londres, París, Ámsterdam, Frankfurt, Bolonia, eu penso que xa nomeou toda Europa, a triste realidade é que no aeroporto de Vigo actualmente hai 4 rutas estatais, Madrid, Barcelona, Tenerife, Gran Canaria, aos que se suman Mallorca e Santander no verán. Ese é o triste resultado da súa política de confrontación permanente. E no BNG defendemos que Peinador precisa dunha planificación pública, coordinación institucional e investimentos estruturais. Reclamamos un verdadeiro plan de dinamización de Peinador impulsado conxuntamente pola Xunta e polo Goberno do Estado, con compromisos orzamentarios, mellorando a competitividade do aeroporto, con mellores accesos, unha conexión intermodal eficiente e a cada apertura de 24 horas potenciando o transporte de mercadorías, un ámbito no que Peinador presenta un enorme potencial de crecemento. E non se entende que outras terminais galegas conten cun servizo público de autobús express mentes Vigo continúa sen unha conexión directa. Porque de que serve subvencionar unha praza de avión en pouco máis de 5 euros, que foi a media resultante da subvención dada e as prazas ofertadas no último convenio con Ryanair da ruta Vigo-Londres, se despois a cidadanía ten que pagar os 27,70 euros de baixada de bandeira dun taxi por non dispoñer de transporte público na terminal. Non saen as contas. Miren, Galiza non pode seguir funcionando como 3 aeroportos competindo entre sí por captar as mesmas rutas mediante subvencións públicas. Iso só beneficia as compañías aéreas que aproveitan esa competencia para incrementar as súas exigencias económicas. E nós defendemos exactamente o contrario: cooperación, coordinación e planificación. Cada aeroporto debe reforzar as súas fortalezas e coordinarse cos demais configurando un verdadeiro sistema aeroportuario galego que sirva ao interese xeral. E aí Peinador debe desempeñar un papel central como aeroporto de referencia do sur de Galiza e da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Defender Peinador non é pasar factura aos demais, significa apostar por investimentos estruturais, por coordinación, por recuperar o comité de rutas. Significa mellorar os accesos, a intermodalidade, a operatividade e o transporte de mercadorías. E significa tamén dicir que os recursos públicos deben servir para fortalecer os servizos públicos e as infraestructuras permanentes e non para ser fonte recorrente de financiamento das compañías aéreas privadas. Grazas, señor concelleiro. Grupo Popular. Buenos días de nuevo. Me gustaría preguntarle al Grupo Socialista cuántas veces ha traído esta moción al Pleno en los 7 meses que llevamos de año. 5, 6, 7 meses. Y en este tiempo, ¿qué ha hecho el PSOE vigués, además de presentar
mociones hostiles, propagar bulos, montar broncas y permanecer callado ante AENA y ante Pedro Sánchez. Pues no ha hecho absolutamente nada. Y en ese tiempo que han dedicado a labores infructuosas lo han aprovechado sus compañeros de Coruña, por cierto, hijo adoptivo de Coruña, el señor Caballero, para conseguir la colaboración privada de una empresa para reactivar su aeropuerto. Esto es lo que ocurre en Galicia. Mientras otros ayuntamientos trabajan y consiguen resultados, en Vigo solo hay confrontación estéril. Y mientras el PSOE vigués se dedica a lanzar soflamas para acaparar titulares, Wizz reserva permisos para operar entre Peinador y Luton, pero se va a Santiago, a mercados sin subvenciones. Así que, bravo, fantástica gestión de este gobierno local. Y la Bacolla abre también a mercado una ruta directa con Nueva York. Sí, Nueva York, esa ciudad que en Vigo solo es noticia por algún titular del alcalde. En Santiago es un destino real. El señor Caballero aseguró que el Concello pagaría en solitario la ruta de Londres, pero aquí sigue presentando mociones. Y así transcurren los meses. Quizás sea porque Abel Caballero no se entiende con nadie, solo sabe confrontar. Vigo se está quedando atrás por culpa de la crispación permanente de Abel Caballero. Pero hay algo que me llama la atención, algo de la moción que han presentado este mes, y es que empiezan diciendo que la Diputación de Pontevedra aseguró recientemente que el aeropuerto de Peinador era una infraestructura clave. No, señora Neiros, no, recientemente no. Llevámoslo diciendo desde el primer día. Ya perdió a sordeira. Al fin se ha dado cuenta, pero hay más. A continuación, dice el señor Aneiros que la Diputación compromete la financiación pública de acciones para captar vuelos. Pues enhorabuena de nuevo, señor Aneiros. Al fin se da usted cuenta de esto también. Hace ya meses que se anunció que la Diputación va a aportar fondos para mejorar la operativa de Peinador. Y adivine cómo. Pues con colaboración y de la mano de otras instituciones. Está el PSOE vigués falto de reflejos últimamente tanto que afirma el señor Aneiros que solo el aeropuerto de Santiago desarrolla acciones con compañías aéreas. Se equivoca, viceportavoz. El Concello de Vigo también las ha desarrollado durante años, sobre todo cuando había una campaña electoral cerca. Y en la última década, el PSOE vigués ha dilapidado 10 millones de euros de todos los vigueses, porque el resultado de esa política de dopar Aerolíneas es que Peinador atraviesa actualmente uno de los peores momentos de su historia. Desde luego es el peor verano de los últimos 25 años. Aquí no vuelan aviones, aquí lo único que ha volado ha sido el dinero de los vigueses. Y debería el profesor Aneiro saber también que el Concello de Coruña paga Aerolíneas desde hace años y por mucho que contradiga lo que dice aquí el BNG, el Concello de Santiago también subvenciona Aerolíneas a través de Incolsa, que es 100% municipal. Pero miren, rebajar las tasas aeroportuarias también es una acción con Aerolíneas. Y tenemos a una aerolínea llamando a la puerta, pidiendo que le abramos para operar en Peinador. Nos gustará más o menos esa compañía, pero es la más fuerte que hay ahora mismo en España y quiere abrir rutas en Vigo. Y AENA le está diciendo que no. Y el PSOE vigués no está haciendo absolutamente nada para abrirle esa puerta. Por eso tenemos que enmendar su moción. Por eso es necesario que instemos al organismo que tiene las competencias en materia aeroportuaria, AENA, para que rebaje las tasas y haga Peinador más competitivo. Y por eso instamos al señor Caballero a ejercer esa supuesta influencia que tiene en el Gobierno de España. Si tuviese interés real en Peinador, ya estaría utilizando esa presunta interlocución para ponerle las pilas a AENA. Pero no hay ni interés ni influencia. Así lo demostrarán en unos minutos, porque mucho nos tememos que rechazarán esta enmienda. Y tendremos que esperar un año a que el próximo Gobierno de España aporte la solución. Al menos mientras AENA no rebaja sus tasas, que las bonifiquen en cada ruta nueva durante el primer año de actividad, ¿no le parece? Y esa ventaja competitiva, junto a la promoción en origen de Xunta y de Diputación, ayudará a atraer aerolíneas a los aeropuertos gallegos. Claro que Xunta y Diputación de Pontevedra van a aportar fondos para Peinador, sí, lo han comprometido hace tiempo, pero lo harán con su modelo, que para algo hay dos gobiernos legítimos tomando decisiones. Xunta y Diputación, más los sectores de turismo y el sector empresarial. Ya estamos en otro modelo. Es momento de que ustedes también evolucionen. Nada más y muchas gracias. Grupo Socialista, para rematar.
Bueno, hay que agradecer que la portavoz youtuber del Partido Popular se pronuncie en este pleno directamente a la ciudadanía y al pleno de la corporación, que es donde reside el gobierno y la gestión de esta ciudad. Pero hay que lamentar que, más que hablar, ha escurrido el bulto, porque como vicepresidenta de la Diputación de Pontevedra, que lo es, ha escurrido el bulto para evitar comprometer ayudas directas al aeropuerto de Peinador o comprometer una acción directa con el aeropuerto de Vigo y para fomentar vuelos. Además lo hace con falsedades. Son ustedes los que hablan de falsedades, porque AENA ya comprometió la rebaja de las tasas aeroportuarias. Ya identificó los vuelos, las líneas con garantía de éxito desde el aeropuerto de Vigo. Claro que ya lo hizo AENA. Lo que estamos es a la espera de que otros, Xunta y Diputación de Pontevedra, se muevan. Porque eso que ustedes dicen, y se lo dije antes, de que en otras ciudades una empresa apoya el aeropuerto de su ciudad, miren, eso se lo dije antes y se lo digo en castellano para que me entienda. Es el fracaso de la acción pública de la Xunta de Galicia. Es el fracaso de la acción pública de la Xunta de Galicia, porque están demostrando que el tejido económico de esa ciudad necesita los vuelos desde ese aeropuerto. Lo mismo que el tejido económico de Vigo necesita los vuelos desde el aeropuerto de Vigo, porque aquí nadie viene a comprar un barco en coche desde otra parte del mundo, ¿eh? Aquí los negocios se vienen a hacer en avión y salen de Vigo en avión. Y el turismo tendría que venir más al aeropuerto de Vigo y no tener que buscar destinos alternativos en otros aeropuertos. También miente usted, y es falso, que Wizz Air no tenga ayudas en el aeropuerto de Santiago. Wizz Air se ha ido a Santiago porque tiene ayudas públicas. Por eso se ha ido a Santiago. Y mire, si a usted le gusta el vuelo desde Santiago a Nueva York por más de 1.000 euros, pues ese es su problema. Pero aquí necesitamos conexiones con Madrid, con Barcelona, con Sevilla, con Valencia, con Palma de Mallorca, con Londres, con París y con otros muchos sitios del mundo, que es donde tenemos relaciones económicas, sociales, personales y de negocio desde esta ciudad. Do Bloque Nacionalista Galego, miren, xa yo dixen tamén, insistimos unha vez máis con un aeroporto de Peinador, claro, igual que Santiago insiste co aeroporto Santiago de Compostela Rosalía de Castro, a través da empresa municipal de turismo de Santiago que sí financia eses voos dende o aeroporto de Santiago. Pero miren, vostedes erran. Nos non agasallamos nada a compañías privadas. Nos tivemos contratos con compañías privadas que exiximos cumplir. E cando non cumpriron, os sancionamos. Non son subvencións, non son convenios, son contratos, eran contratos con empresas que tiñan que cumprir coas súas obrigas. Falan vostedes de coordinación. Eu non sei se queren que calquera de nós ou dos empresarios de Vigo vayan coordinados a Santiago ou a Coruña para coller un voo a Madrid. Non sei se esa é a coordinación da que falan vostedes dentro do sistema aeroportuario galego. Por iso non podemos asumir, entre outras cousas, a súa proposta de moción ómnibus sobre o aeroporto de Santiago. E vostedes tamén está claro que teñen esa carencia particular sobre Portugal. Xa o dixo vostede na súa intervención. Os galegos escollen Porto. Nós o que queremos é que os vigueses e viguesas, que as empresas de Vigo escollan Vigo, que escollan o aeroporto de Vigo. Moitas grazas. Discúlpenme. Só para deixar un titular, Faro de Vigo. Santiago lanza un novo contrato opaco de 2,5 millóns de subvencións a aerolíneas. Coruña, o Concello, 6,62 millóns de euros e 1,5 Inditex. Creo que esta realidade o único que ven a decir é que Santiago e Coruña deben ter dereito a subvencionar aerolíneas e que esa é a única resposta posible de ter aerolíneas e voos e que Vigo, como sempre, non ten dereitos. Esa é a gran conclusión deste debate que tivemos hoxe aquí, por parte de uns e de outros. Santiago sí, e ademais califícase como opaco, e Coruña tamén pode subvencionar aerolíneas. Vigo non, Vigo, como sempre, o patito feo de Galicia para o BNG e para o Partido Popular. Sometemos a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 18 votos a favor e 8 votos en contra. Sobre medidas en materia educativa. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta.
O pasado 10 de xuño saía publicado no DOGA a resolución do 27 de maio coa actualización da oferta formativa de FP para o próximo curso. Entre as novidades figuraban 2 ciclos de FP básica que causaron malestar nos centros afectados. Malestar por unha decisión sen información nin planificación previa cos centros e polas formas en que se levou a cabo. Esas novidades eran mantemento de vehículos no IES de Carral e electricidade electrónica no IES República Oriental do Uruguai de Teis, o antigo Rosaisún, en Vigo. 2 centros sin experiencia previa en ciclo de FP que se enteraron da resolución poucos días antes. Vexamos a cronoloxía no IES ROU. O 26 de maio, martes, o centro se lle pregunta se conta con aulas para acoller un ciclo formativo de FP básica. O 26, recordemos que a resolución da actualización de oferta é do 27 de maio. O centro remite un informe ao director territorial de que non conta con aulas e que, ademais, isto podería comprometer gravemente a organización do centro. Para impartir este ciclo para un grupo de 20 alumnos, segundo o decreto 107/2014 da Xunta de Galicia, os requisitos de espazos son un aula polivalente de mínimo 40 metros cuadrados e un taller de electricidade electrónica de mínimo de 90 metros cuadrados. Pois ben, o 4 de xuño, o xoves seguinte, o centro é notificado telefónicamente polo director territorial de que impartirá un ciclo de grao básico de electricidade e electrónica. E o día seguinte xa sae publicada a noticia na prensa. O ciclo vai ofrecer 18 prazas e vaise impartir na modalidade de aulas nómadas, unha instalación itinerante que pode permanecer aí unha ou 2 promocións e logo pode ser trasladada a outro sitio. Xa viu un operario, mediu e puxe uns postes de madeira delimitando onde van a por a base de formigón para poñer o contenedor en riba. Vai ser entre o edificio principal e o pabillón. Unha aula nómada de 36 metros cuadrados. O programa da Xunta de Galicia para estender a oferta de FP a zonas rurais ou con baixa densidade de poboación. De verdade estamos a falar de Vigo? Román Rodríguez subliña que as novas aulas nómada confirman que a FP galega vai un paso por diante, con iniciativas novidosas e pioneiras. Dende logo, as aulas en barracóns ou contenedores non poden considerarse nin novedosas nin pioneiras, que yo pregunten a Ayuso. E cando se toman estas decisións sin consultar nin informar os centros implicados? Sempre en xuño, o remato do curso. Porque esta non é a primeira vez que o PP galego fai este tipo de cousas. Recordemos algún outro caso. O fixo en 2011 co IES Manuel Antonio, convertendo nun centro integrado de FP cunha decisión que facía desaparecer sin previo aviso o remate do curso a ESO e o bachirelato do centro, suprimindo 37 prazas de profesores e deixando o alumnado e as familias sen posibilidade de continuar a escolarización no centro. O fixeron no 2023, transformando en distintos centros vigueses varios ciclos de oferta modular de FP que eran presenciais en ciclos a distancia, tamén no remate do curso e ante o proceso de matriculación. Ou transformando en xuño de 2023 o IES Audiovisual de Vigo nun centro integrado de FP. Pero sigamos, ante as protestas do ROU, Educación garantiza profesorado extra para a FP básica no IES ROU. Home, faltaría máis. Este ciclo, en primeiro, ten un módulo de equipamentos eléctricos e electrónicos de 233 horas e outro de instalacións eléctricas e domóticas de 296 horas. Fará falta algún especialista, non? Pero o centro xa está avisado de que os outros 2 módulos, Ciencias Aplicadas e Ciencias Sociais, terán que asumidos a máis polo profesorado actual do centro. Como lle chamamos a isto? Recortes? Xa estamos vendo tamén no IES Alexandre Bóveda neste momento ou no Conservatorio. Recortes. Desde logo, para un ensino de calidade fan falta medios humanos, sempre. Pero o que máis oferta debería requerir máis profesorado, máis espazos e máis medios. Por eso, dende aquí, todo o noso apoio para a República Oriental do Uruguai diante desa decisión da Xunta de Galicia.
unilateral e sin ver a calidade do ensino. Ten a palabra o grupo do BNG. Sí, grazas, presidenta. Bueno, temos aquí unha nova demostración das irresponsables decisións da Consellería de Educación e dos lixeiros que andan no Partido Popular para reducir, recortar e impoñer sen consenso na ensinanza pública. Se xa decide normalmente desde a irresponsabilidade e a neglixencia, agora a Xunta de Galiza fuse do máis mínimo consenso cos claustros, dificultando ainda máis o xa de por sí difícil inicio de curso, ao non coñecer as direccións dos centros, nin a cantidade, nin a distribución dos recursos cos que vai contar cada centro. Unha Consellería de Educación que debería apoiar, acompañar e garantir, o que fai é torpedear, obstaculizar e precarizar a ensinanza pública, facendo así imposible unha organización efectiva. No Bloque Nacionalista Galego denunciamos non só recortes educativos aplicados polo Partido Popular, senón tamén o incumprimento do que debería ser un principio básico como é a colaboración nas decisións coas direccións dos centros e a comunicación previa dos recursos cos que se vai contar. Nin iso son capaces de facer. Decisións que non poden ser tomadas de forma unilateral, sen diálogo coa comunidade educativa e sen planificación, porque son as direccións dos centros que mellor coñecen as súas instalacións e as súas necesidades, son as direccións dos centros que mellor coñece ao seu alumnado e a súa diversidade, e son as direccións dos centros que mellor sabe da súa realidade e contexto social para ofertar unha ensinanza pública e de calidade. En educación pública non poden mudar servizos ou departamentos dun día para outro sen estudos previos. Hai elementos esenciais no proceso educativo como o coñecemento do alumnado, a realidade do seu entorno, os ritmos de aprendizaxe e as necesidades diversas dos propios alumnos para garantir un acompañamento personalizado nese proceso educativo. E o problema é que a Xunta leva demasiados anos tomando decisións sobre educación desde a improvisación, desde o recorte, distribuindo os recursos e os medios persoais e materiais como resultado dos valores que lle saen nunha tabla de Excel nalgún despacho de San Caetano e ignorando as necesidades educativas reais dos centros de Vigo, incumprindo os seus propios cupos de profesorado, empeorando as ratios nas aulas e castigando as direccións con recortes de medios e persoal, desatendendo a sustitución de recursos ocasionados por baixas laborais ou mobilidade do profesorado. E cando falamos de implantación de novos graus de formación profesional, como acontece no IES República Oriental de Uruguai en Teis, fano con total opacidade, sen información aos centros e o que é máis grave aínda, sen os recursos precisos nin das infraestructuras necesarias para garantilos. E tal como defendeu o noso deputado Brais Ruanova na iniciativa presentada no Parlamento de Galiza, apoiaremos sempre a ampliación da oferta de FP, pero con dignidade, con recursos e co consenso da comunidade educativa. E non como insiste o Partido Popular, facendo política de anuncio, pero sen consensuar coa comunidade educativa e sen dotar os centros do máis mínimo elemental para garantir eses graus. Porque a Xunta de Galiza anuncia, pero o porqué, o como e o que é máis importante, o con que, pois non o din, xa se irá vendo, deixando as direccións dos centros indefensos, provocando incerteza, resultado da total improvisación en o que o gran perxudicado é a formación profesional xunto ao estudantado que se acolle á mesma para tentar garantir un futuro laboral xa de por sí complexo. Miren, señores e señoras do Partido Popular, abrir un ciclo non consiste simplemente en publicar unha resolución. Abrir un novo ciclo precisa dun traballo previo de estudo e planificación, de análise das plazas precisas, de valoración dos recursos e materiais humanos dispoñibles e priorizando para a súa apertura a realidade laboral e económica de Vigo e a súa contorna. Vigo é un referente na automoción, no naval e na logística e resulta incomprensible que a cidade siga sen contar cunha planificación estratégica da formación profesional acorde á súa importancia nestes sectores. O Bloque Nacionalista Galego leva anos reclamando máis ciclos adaptados ás necesidades productivas da comarca, máis investimentos e máis recursos para non repetir cada inicio de curso a perda de profesorado e a reducción de medios como acaba de denunciar o claustro do IES Alexandre Bóveda en Colla, onde nunha nova demostración de desleixo da Xunta do Partido Popular en materia educativa amortizan unha praza no Departamento de Bioloxía e Xeoloxía e onde non atenden a solicitude da segunda praza de orientación
no instituto con máis alumnado de ESO e bacharelato da cidade. E así o recollemos na emenda que presentamos a esta moción, porque hoxe falamos da calidade da formación profesional, mais o Bloque Nacionalista Galego insistimos que tamén debemos falar da calidade do conxunto da educación pública, porque a educación en Vigo está farta dos recortes do Consellería de Educación da Xunta do Partido Popular. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o Grupo Popular. Bos días de novo. O sea, señor Alonso, bueno, e vostede que? Habría que empezarlle. E vostedes que? Porque, mire, dende o Partido Popular dicímoslle, dende o primeiro minuto, que compartimos a importancia absoluta da FP básica e da educación pública de calidade, que tamén compartimos que cada novo grao debe contar cos recursos humanos e materiais necesarios. E compartimos que o diálogo coas comunidades educativas dos nosos institutos, como da IES República Oriental do Uruguai, ten que ser continuo e transparente. Ata aí, señor Alonso, estamos totalmente de acordo. Pero ata aquí chega o seu rigor. Ata aquí. Porque a partir de aí, a súa moción deixe de ser unha proposta educativa para convertirse no enésimo ataque pancarta contra a Xunta de Galicia. Miren, hai que ter moita audacia política para vir aquí a criticar que a Xunta amplíe a oferta pública de FP en Vigo. Pero, bueno, vostedes criticaron a implantación da FP dual, criticaron os novos módulos e agora critican que se creen plazas de FP básica para evitar que os nosos vigueses abandonen os seus estudios. Critícano. Pregunto, prefiren vostedes que eses rapaces queden na rúa antes de que a Xunta abra un novo grao de FP en Vigo? Prefiren iso? Falan vostedes de falta de recursos de decisións unilaterais, pero omiten que a Xunta de Galicia ten hoxe a maior oferta da historia de formación profesional nesta cidade, con máis de 10.000 plazas e cunha taxa de inserción laboral sen precedentes. E o máis grave, señor Alonso, vostedes miran a palla no ollo alleo e non ven no propio, a viga no propio. Vostedes exixen a Xunta informes pedagóxicos, recursos, pero que fai este Concello pola FP? Que pode facer vostede? Claro, usted dice, non pode facer nada, pois llevo a dar ideas, mire, onde está o transporte público de Vitrasa para que os rapaces que san das aulas de FP ás 9 da noite nos institutos de Tei, Secolla e Cabral, onde están? Mire, onde está o mantemento municipal dos centros educativos que lle corresponde por lei ao Concello, xa que importa tanto, en este caso, sempre a educación pública de calidade? Onde está a colaboración deste Concello co tecido industrial para axudar os rapaces da FP a topar traballo nas nosas empresas do naval ou da automoción? Absolutamente nada. Mire, vostedes viven descostas a FP e só se acorda dos institutos para usalos como arma, como sempre, para castigar, ou neste caso para meterse ca Xunta de Galicia. Mire, claro que pode facer vostede máis. Claro que pode facer máis. Mire, pois, por exemplo, doulle ideas. Creen o Consello Municipal da FP de Emprego, sentando na mesma Xunta, a Universidade, as empresas e os institutos. Créeno, poden facelo. Poden tamén creando bolsas municipales de transporte e material para os alumnos de FP básica, que casi sempre son os máis vulnerables. E, mire, reorganicen o transporte urbano de Vitrasa para conectar os centros de formación profesional, porque a mellor estes problemas se solucionaban de outra forma, se houbera unha buena conexión entre os centros, verdad? Mire, manteñan, vamos a pedirlle a Xunta, sí, non podemos compartir iso que dice de manifestar, votar en contra de que se implanta un novo grao de FP en Vigo, non. Falan de recortes e estamos falando de implantar. Claro que van a facer. Claro que está facendo un programa piloto para implantar a FP e para darlle mobilidade a FP e para buscar a inserción. Claro que está facendo. Pero deixen traballar. Deixen traballar. Pedimosles o que vai a ter o profesorado. Claro que vai a ter o profesorado que necesitan para implantar. Cando se implantou algo sin profesorado? Cando? Outra cousa que a ratio, que vostedes tanto buscaron a inclusión, e estamos todos de acordo, que se adapte aos tempos. Habrá que traballar por iso, pero vostede, dentro do Concello, sí tamén pode facer, sí podemos aportar entre todos podemos, pero evite traer sempre aquí estas mocións trincheiras que non aportan.
que o único que buscan é buscar que nós temos que rexeitar, porque aquí se dicen falsedades. Sí, se dicen falsedades, é dicir, se está amortizando cando estamos abrindo unha nova FP nun centro educativo de Vigo. Estaremos vigilantes en que se cumpla todo o que leva consigo a creación dun centro de FP, en este caso. Pero pensen neses rapaces que non acompañan, que non son capaces de levar o curso completo, o curso como os demais rapaces. Para pechar o debate, ten a palabra o Grupo Socialista. Primeiro, non é un ataque para nada a Xunta, é poñer en riba da mesa unha realidade. É verdade que non se falou co centro? Verdade. É verdade que ese módulo de FP se vai poñer nun contenedor? Verdade. De que estamos a falar? Isto é un ataque? É unha realidade. Pero, ademais, que lle quede moi claro, aquí ninguén pon en dúbida a necesidade da formación profesional, nin siquiera os centros que están implicados nesta desfeita. Pero lle recordo, solo por eso, digo que hai que ter unha certa calidade, pero que, ademais, lle vou recordar algo importante. A aposta pola FP non a está a facer nin Galicia nin o Partido Popular. A aposta pola FP a está facendo o goberno de Pedro Sánchez. E moito que lle pese. Primeiro, con unha lei. O único goberno que foi capaz de facer unha lei. E lle recordo outra cousa. Nesa lei, o Partido Popular foi o único que votou en contra. O único. Nin siquiera vos. Entonces, e ademais despois con algo importantísimo, que é o maior investimento na FP da historia. Investindo, porque hai que investir, Desde 2023, Galicia recibiu máis de 254 millóns de euros soamente para a FP. Eso que lle parece? Quen está facendo a inversión? Está facendo o goberno de España. Pero resulta que vostedes que reciben os cartos nin siquiera son capaces de utilizalos ben. Nin siquiera eso. Porque o están facendo moi mal. Primeiro, non tendo en conta para nada os centros, nin falando con eles. Home, que te chamen uns días antes para decirche que vas ter un módulo de FP, ao mellor a vostede lle parece normal, a mí non, E sobre todo en xuño, que hai que organizar todo o curso, a mí non me parece normal. O de non contar coas comunidades educativas non me parece que tal. Ahora, é verdade, mire, e ademais hai unha cousa, a lei de FP recolle que as administracións públicas planifican a oferta educativa, analizando a empregabilidade, as necesidades do tecido productivo local e a demanda dos estudiantes. Que planificación houbo neste caso? Cal é a planificación que fixeron vostedes? Nos confiamos plenamente na profesionalidade, no bo traballo e no compromiso do profesorado e o equipo directivo do ROU. Pero, desde logo, xa está ben que vostedes o único que fagan é atacar o ensino público. Porque este sí que é o verdadeiro ataque, non o que fago eu aquí. Eu simplemente poño aquí unha realidade. O verdadeiro ataque é o que está facendo a Xunta co ensino, con todo o ensino, pero neste caso coa FP. Porque ten cartos para facelo, que se note. Gracias, señora concelleira. Hai unha emenda do Grupo do BNG, acepta? De Engádega. Sí, non ten que ver coa moción, pero aceptamos. Venga, se acepta, imos a votar en primeiro lugar a emenda do BNG, que logo engadiríamos. Votos a favor da emenda. 21 votos en contra. Queda aprobada. Eu fago o que o secretario plantexa. A min tamén pareceme estrano ter que votar unha emenda que acepta o grupo propoñente, pero xurídicamente o secretario que plantexa, polo tanto, non hai ningún problema. Queda aprobada incluir a emenda con 21 votos a favor, creo, secretario, 5 en contra. E agora votamos a emenda coa engádega
que temos aprobado por maioría. Votos a favor da moción coa emenda engadida. Votos en contra. Queda aprobada a moción con 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 12º, moción do Grupo Municipal Socialista sobre medidas en materias de axuda ao fogar. Ten a palabra o Grupo Social. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Hai gobernos que falan de dependencia, hai gobernos que creen no sistema público de promoción da autonomía e da dependencia, de coidado ás persoas dependentes. Sen embargo, hai gobernos que deciden que as persoas dependentes reciban unha dádiva ou que esperen 324 días para acceder á carteira de servicios da dependencia. Porque detrás de cada lista da garda, detrás desos 324 días, detrás de cada recorte, hai unha decisión política intencionada, hai unha estrategia clara, inconfundible, a de o desmantelamento deste servicio público esencial no estado do benestar. Miren, o Partido Popular leva moitos anos dicíndonos cal é o seu modelo de coidados, non? De coidados ás persoas dependentes. En 2012, Mariano Rajoy executou o maior recorte da historia do sistema, eliminou financiamento, reduciu prestacións, suprimiu as cotizacións á Seguridade Social das persoas coidadoras non profesionais, e deixou un burato acumulado durante o seu mandato de máis de 5.400 millóns de euros. Mentres milleiros de persoas agardan unha axuda para vivir con dignidade, o Partido Popular utiliza a dependencia como unha variable de axuste orzamentario. Esa é a realidade, e convén lembrala porque algúns pretenden agora alterar o relato, porque frente a ese modelo de recortes do Partido Popular está o modelo do Partido Socialista, o modelo que puso en marcha Pedro Sánchez dende que goberna, o modelo de plan de choque á dependencia precisamente para reverter eses salvaxes recortes que levou a cabo o Partido Popular mentras gobernou. Comezou co plan de choque do ano 2021 que permitiu recuperar financiamento, reducir listas da garda, reincorporar dereitos que o Partido Popular eliminara e volver a recuperar a dependencia como unha prioridade de Estado. Despois, incrementando ano tras ano nos orzamentos o financiamento estatal ata multiplicalo por 5 no tempo de goberno de Pedro Sánchez. E hai apenas unhas semanas veíamos como o Consello de Ministros aprobaba de novo un plan de choque 2026-2027 dotado con máis de 6.200 millóns de euros que van a ir a parar ás comunidades autónomas para refundar o sistema público de coidados, reducir as listas da garda, reforzar os servicios profesionais, mellorar a calidade e as condicións laborais das persoas cuidadoras, crear emprego e mellorar tamén a calidade da atención. Pero hai un compromiso aínda máis importante. Hai unhas semanas o Consello de Ministros deu un paso histórico por primeira vez en democracia, que é o de blindar precisamente a aportación do 50% do Goberno de España para que ningún outro goberno como o de Mariano Rajoy poda volver a meterlle un hachazo ao sistema para deixar aos dependentes na cuneta. Porque lembrámonos todos, mentres Mariano Rajoy dicía aquelo de que o sistema da dependencia é insostible, el tiña o seu pai moi ben cuidado na Moncloa, pagado cos impostos de todos nós. E, porén, mentres este goberno de España aposta decididamente por fortalecer o sistema público de coidados, a Xunta de Galicia continúa percorrendo exactamente o camiño contrario. Porque cando chegan os recursos do Estado, que fai a Xunta de Galicia? Caixa, literalmente caixa. Porque lembremos que a Xunta de Galicia é neste intre unha das comunidades autónomas que menos aportación e financiación dá por persoa dependente, xunto con outras comunidades autónomas como a Rioxa, como a Castela León, como a Andalucía, que teñen en común todas estas comunidades autónomas, está ben claro, non? Que están gobernadas polo Partido Popular ou polo Partido Popular e máis Vox, non? A Xunta de Galicia está consolidando un modelo de coidados moito máis barato para a administración, pero moito máis caro para as familias, porque substitúe os coidados profesionais por coidados informais, porque traslada a responsabilidade pública ao ámbito privado, porque renuncia a fortalecer os servizos
servizos públicos e empurra as familias a asumir o que deberían de garantir as administracións e porque volve a cargar o peso dos coidados sobre os fogares e, lamentablemente, especificamente sobre as mulleres, porque 9 de cada 10 persoas coidadoras somos mulleres. Mulleres que abandonan o seu emprego, mulleres que reducen a súa xornada, mulleres que deixan de cotizar, que sacrifican a súa autonomía económica porque a administración competente, cando chega tarde. E os concellos pagadores, a Xunta de Galicia invita e os concellos pagamos. Resulta que os concellos que non estamos como administración prevista para financiar o sistema da dependencia na lei de dependencia que aprobou Zapatero, a Xunta de Galicia recibirá agora 270 millóns de euros extraordinarios para a dependencia. Que vai a facer a Xunta de Galicia con eses cartos? Vai a remitir aos concellos o pago da hora que corresponde aos concellos? Vai a mellorar as condicións laborais das traballadoras? Vai a fortalecer o sistema público? Gracias. Concelleira, gracias. Ten agora a palabra o grupo do BNG. Hai uns meses traíamos desde o Grupo Municipal do BNG unha moción a este pleno precisamente para falar do servicio de axuda no fogar e desde entón as cousas non melloraron. Desde logo, sí mellorou o investimento porque o Goberno Central aumentou o investimento destinado á dependencia, pero a Xunta, que a Administración que ten competencias na materia, insiste neste modelo asistencialista, neste modelo privatizador, que empobrece o servizo público e insiste en devolver, como se dixo, os coidados ao ámbito doméstico. Polo tanto, temos cuidados que recaen maioritariamente nas mulleres, segundo os datos da propia Xunta, un 82% das cuidadoras son mulleres, mulleres que renuncian non só á súa actividade laboral, como se dixo, que renuncian á súa vida para cuidar persoas dependentes. E este modelo é o que a Xunta quere seguir destinando todos eses recursos que recibe do Estado. Este non é o modelo que debería seguir unha administración que se enfronta a un reto demográfico como nunca vimos neste país, unha poboación envellecida e cada vez máis dependente. Nesta situación, o que reclamamos desde o Bloque Nacionalista Galego que compre reforzar o servizo público de coidados para garantir unha vellez digna e para garantir os dereitos das persoas dependentes. Un servizo que non insista en trasvasar recursos públicos a empresas privadas que o que fan é negocio co benestar das persoas dependentes. Desde logo non se pode aturar máis esa lista interminable, esa espera interminable para a valoración da dependencia, eses meses de agarda para ter praza nunha residencia pública ou as listas de agarda para ter acceso ao servizo de axuda no fogar, que é do que aquí falamos. Non o poden aturar nin as persoas dependentes, nin o poden aturar as súas familias. Cando a FEGAM asinou o acordo coa Xunta para o financiamento do SAF, desde o Bloque Nacionalista Galego xa advertimos que ese acordo non era suficiente, que quedaba moi lonxe de cubrir o custo real dun servicio que é fundamental neste país. E o resultado ia ser o que está ocorrendo agora, que os concellos seguen asumindo ese pago por un servizo que debería ser financiado íntegramente pola Xunta e polo Estado. Naquel momento xa advertimos e seguimos mantendo agora que a Xunta debe aboar xa aos municipios 17 euros hora, aumentar o financiamento ata os 20 euros hora neste ano 2026 e asumir o 100% dos custes ao final dos mandatos municipais do ano 2027. Malia todo, concordamos con trasladarlle asunto aos acordos que nos trae o Grupo Municipal Socialista nesta moción, pero queremos propoñerlles algunhas achegas para engadir estes acordos. Por unha banda, para que o Goberno Municipal atenda as demandas do Comité de Empresa do SAF de Vigo para mellorar as súas condicións laborais, porque non esquezamos que a falla de financiamento repercute non só nas persoas dependentes, non só nas súas familias, sino tamén nas traballadoras que prestan este servizo. E o Concello, que é a Administración que o está prestando, ten que escoitalas e atender as súas reclamacións. Por outra banda, propoñemos tamén que se actualice o regulamento do Servizo de Axuda no Fogar para incluir nel a posibilidade de aplicar a suspensión cautelar inmediata do servizo cando unha traballadora comunica unha situación de risco para protexer a súa integridade, que en casos que temos visto, por desgraza, moi graves neste tema. Neste sentido, tamén queremos instar ao Concello a que realice un control efectivo das condicións de traballo das persoas que traballan no Servizo de Axuda no Fogar para que se respecten os seus dereitos laborais e as condicións retributivas. E queremos tamén que con esta moción se lle reclame ao Concello que estude a posibilidade da xestión directa do Servizo de Axuda no Fogar a través dunha empresa pública municipal, cousa nada descabellada precisamente nun día como a hoxe, e tendo en conta que o Concello ten remanentes millonarios todos os anos.
E, por último, propoñemos que o Concello de Vigo lle reclame á Xunta a creación dun sistema público de coidados. O que pedimos desde o BNG é que a Xunta poña en marcha unha rede de atención á dependencia con servizos conectados, integrados, complementarios e públicos. Este país necesita un Sergas de atención social, un Sergas de atención social que xestione todas as prestacións de xeito integral para facilitarlle a vida ás persoas que necesitan atención acompañándoas de xeito continuo ao longo de toda a súa vida con distintos servizos segundo o que necesitan en cada momento. Este sistema público de coidados tería entre os seus servizos precisamente o servizo de axuda no fogar xunto a outros como prevención das situacións de dependencia, programas de autonomía persoal, teleasistencia, centros de día, de noite, vivendas compartidas e residencias máis ou menos asistidas. E todo iso xestionado desde o público, de un xeito integral e universal. E desde logo que non lle supoña aos concellos o esforzo financeiro que están soportando neste momento. Desde o Bloque Nacionalista Galego seguiremos reclamando máis financiamento e seguiremos reclamando que a Xunta de Galiza atenda de xeito integral as persoas maiores e as persoas dependentes. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Pues otra vez lo mismo, vuelven ustedes con la misma estrategia de antes. Todo es culpa de la Xunta, ustedes no son responsables de nada y nada es culpa de Pedro Sánchez. Esta moción no busca resolver ningún tipo de problema. No lo busca, solo busca ocultar responsabilidades y convertir este pleno, una vez más, en una campaña contra la Xunta de Galicia y a favor de Pedro Sánchez. ¿Qué le deberán ustedes a Pedro Sánchez? Un presidente que solo hace atacar y desprestigiar a Galicia. Desde luego el SAF puede mejorar, claro que puede hacerlo. Hacen falta más horas, más estabilidad y mejores también condiciones laborales. Pero el SAF es un servicio competencia municipal y de gestión municipal. Es de su responsabilidad y es de su competencia, señora Aguiar. Lo dice la Ley 13/2008 de Servicios Sociales de Galicia. Una ley que aprobaron ustedes, el Gobierno bipartito en la Xunta de Galicia, PSOE-BNG, BNG-PSOE, que más da que da lo mismo, que son ustedes lo mismo. Una ley que atribuye la competencia del SAF a los ayuntamientos, a competencia municipal. Por tanto, usted, señora Aguiar, no puede limitarse a protestar, tiene que gestionar y también tiene que pedirle recursos, además de la Xunta de Galicia, por supuesto que sí, al Gobierno socialista de Pedro Sánchez. Y esto usted nunca lo hace, solo la Xunta, nunca Pedro Sánchez. ¿Por qué no? Y también tiene que atender a los dependientes que hay en Vigo. Más de 2.000 dependientes que están en lista de espera para ser atendidos en su domicilio. Más de 2.000 familias esperando. Una lista de espera que es de su responsabilidad, de su exclusiva responsabilidad. Y ustedes pueden pedir, como decía usted ahora, más horas. Pueden pedirlo, de hecho ya lo han hecho. Y la Xunta, siempre que pidieron, dijo que sí. Le incrementó las horas. No miente usted, señor Aguiar. Siempre que se pidiera un incremento de horas, si no, justifíquelo. Saca aquí la petición y la denegación de la Xunta. Puede hacerlo. Aporta aquí la justificación. Si de verdad lo hizo, aporte la justificación. Una petición a la Xunta de más horas y donde la Xunta dijo que no. Puede aportarla, le plazo a eso. Por tanto, la Xunta sí que está actuando. Acordó con la FEGAMP aportar 16 euros hora este año 2026. Se van a pagar en las próximas... Te ruego, por favor, cada grupo ten o seu tempo para intervir. E non podemos estar usando tempo de outros concelleiros que están no uso da palabra. E certamente, pois, estamos sendo medidos neste pleno, pero acontece momentos nos que non se permite falar. Eu pido a todo o mundo que se respete o uso da palabra. Gracias. Gracias, presidenta. Comentaba que la Xunta acordó con la FEGAMP aportar 16 euros hora este año 2026, 17 euros en el 27 y 18 euros en el 28. Son 500 millones de euros en 3 años. Esto es acordar y esto es financiar con fondos propios. Ya estamos hartos de los anuncios, una vez más, de Pedro Sánchez, de su gobierno socialista. Ahora promete otra vez alcanzar el 50% después de años incumpliendo ese compromiso y esa obligación. Lleva 8 años incumpliendo ese compromiso. Nunca lo ha cumplido. Quien sí viene financiando el servicio es la Xunta de Galicia. Solo en el año 25 transfirió al Concello de Vigo 7,3 millones de euros para el SAF, para este servicio. Por tanto, Abel Caballero miente descaradamente cuando acusa a la Xunta de que no financia lo que se hace en Vigo. Lo financia y lo hace con dinero, no con anuncios, no con pancartas como hacen ustedes. Y esa aportación crecerá en el año 26 gracias al acuerdo con la FEGAMP. Ahora hablemos también del gran protegido en esta moción, que es, como no, Pedro Sánchez. El Gobierno central se comprometió a alcanzar el 50% de financiación, pero en Galicia aporta cada año menos. Esta es la realidad que ustedes tratan de ocultar. En el año 23 aportó alrededor del 40%, en el 24 bajó al 35% y en el 25 bajó al 32%. Cada año menos. Señora Aguiar, vamos a peor.
En el año 25 la Xunta aportó a la dependencia 492 millones de euros y el Estado, el Gobierno central, aportó 241. Faltaron 250 millones de euros para igualar el esfuerzo que hace Galicia en este ámbito. Y aquí llega el gran escándalo. Mientras aquí en Galicia reduce la aportación, Pedro Sánchez garantiza al País Vasco que la financiación estatal será al menos del 50%. Al País Vasco, sí. A Galicia, no. Y este nuevo acuerdo incrementa allí los recursos en casi 250 millones de euros al año. Prácticamente la misma cantidad que falta en Galicia. A Galicia reduce la aportación, a sus socios les garantiza el 50%. Y Abel Caballero calla. Y lo más vergonzoso, también el BNG calla. Silencio absoluto. Y también es increíble que el PSOE en esta moción pida ahora, y lo comentaba usted, un plan para agilizar la dependencia. Ese plan ya existe, ya se aprobó y, por cierto, con muy buenos resultados. Lo hizo la Xunta. ¿Y qué hizo el gobierno del señor Pedro Sánchez? Lo recurrió ante el Tribunal Constitucional. Lo recurrió una vez. El PSOE pide en Vigo, por tanto, lo que combate y boicotea desde Madrid, desde la Moncloa. Esa es su doble moral. Eso es sectarismo. Y el BNG vuelve una vez más a defender a Pedro Sánchez. Curioso nacionalismo este. Una deuda que ya alcanza casi los 3.000 millones de euros, pero el BNG, encantados con esto, piden que paguemos los gallegos, lo que deja de ingresar a Galicia Pedro Sánchez. Y ustedes, BNG, PSOE, BNG, otra vez, critican también el bono cuidado familiar, una medida pionera en España que ya beneficia a casi 40.000 familias en Galicia. Una ayuda directa de 5.000 euros al año para cuidar a los dependientes en su domicilio. Este año se destinan casi 180 millones de euros para consolidar esta medida, un 52% más que en el año 25. Y todo con fondos propios, con 0 euros del gobierno del señor Pedro Sánchez. Desde luego, qué poco le gusta a ustedes, BNG y PSOE y BNG, que la gente pueda elegir dónde quiere ser cuidada. Qué poco le gusta esto. Por tanto, nuestro voto será abstención. Abstención no contra el SAF, ni contra dependientes. Abstención contra una moción sectaria. Nada más. Muchas gracias. Para pechar o debate, ten a palabra o Grupo Socialista. Mire, señora Bijón, ten toda a gracia do mundo que vostede fale de sectarismo. Precisamente vostede ten toda a gracia. Mire, sabe que lle digo? A día de hoxe os concellos non estamos recibindo os 16 euros por hora, aínda que xa estamos a finales do mes de xullo, vale? En canto ao reforzo do sistema e da gestión do servizo, quero recordarle, señora Martínez, que este concello incrementou un contrato de 10 millóns a 15 millóns de euros con fondos propios, exclusivamente propios, porque non estamos recibindo o financiamento do prezo hora deste servicio, que serviu precisamente para mellorar as condicións laborais das traballadoras, porque así o estimamos. Fixemos con valentía un pliego de condicións para reflectir precisamente as carencias que tiñan esas traballadoras. Por certo, traballadoras coas que me reúno sistemáticamente cada vez que me piden unha reunión, eu me sento a escoitar as traballadoras. Non lle poderán dicir o contrario. Non sei se a emenda que presentan hoxe vostedes ten aquí máis que ver co resultado das eleccións sindicais de hai un par de semanas, na que a CIGA perdeu precisamente a presidencia do Comité de Empresa, porque non lle poden estar dicindo que esta concelleira non se senta coas traballadoras. Miren, señores do Partido Popular, onde estaban vostedes cando o señor Mariano Rajoy lle meteu un hachazo ao sistema da dependencia de 5.420 millóns de euros? Daquela vostedes non abriron a boca, non abriron a boca. Aí non falaban ustedes ni de 30%, ni de 20%, ni de 50%. Daquela caladiños como a petos, mentras os dependentes perdían dereitos. Mire, plan de agilización da Xunta de Galicia, 324 días de media para acceder a unha prestación da carteira de servicios. Pero que clase de agilización é esa? Non lle dá vergonza que hai xente que se está morrendo en listas de agarda porque vostedes tardan 324 días en que unha persoa poda ter unha persoa de cuidados no fogar. E claro, entón falan desa grande medida da paguiña dos 416 euros. Debería darlles vergoña, porque ese é precisamente un instrumento que vostedes están utilizando para precarizar os cuidados no fogar, para transformar os cuidados profesionais en cuidados informais, para que as mulleres salgan do mercado laboral para cuidar da súa nai, da súa avoa ou de un pariente próximo a quen quere e non quere ver morrer sen asistencia. 416 míseros euros. Este ano van a recibir vostedes unha inxección extraordinaria de 270 euros de Pedro Sánchez, sí señor, de Pedro Sánchez, o mellor presidente para a dependencia
que tivo España nunca, 270 millóns de euros. E eu lle reto que me digan onde van a meter os 270 millóns extraordinarios que van a recibir este ano. Xa sei onde van a meter, a facer caixa, a sanear as contas da Xunta de Galicia. Porque, mire, con os dous plans de choque da Xunta do goberno de Pedro Sánchez, sabe que fixa a Xunta? Rebaixar máis aínda a súa aportación ao financiamento do sistema da dependencia. 1.490 míseros euros por persoa fronte aos 2.200 euros da media estatal. 544 euros menos por persoa, un 26,7% menos da media nacional. Señora Sánchez, deixe de chamarme porque ao seu compañeiro lle deixei 9 segundos máis. Polo tanto, 9 segundos máis, exactamente igual que a outros. Por favor, vostede é incapaz de calar e de escoitar. Escoite, estou falando con vostede, dicíndolle que ao resto dos voceiros lles desei entre 10 e 15 segundos. Ao que ten ao seu lado tamén. Estou co que eu quero. Que lle pasa? Que lle pasa? Está mal? Atópase ben? Alégrome. Vamos a someter... De verdade, que horror. É insoportable. Insoportable. Insoportable, de verdade, este comportamento sempre. De tanto nerviosismo, tanta polarización, tanto... De verdade, é realmente difícil de aturar. Pero bueno, vamos alá. Imos a votar esta moción do Grupo Socialista. Hai unha emenda, acepta, señora... Non. Pois vota nos seus propios termos. Votos a favor desta moción do Grupo Socialista? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao 13º punto da orden do día. Moción do Grupo Municipal Socialista sobre un novo encoro no río Outabén. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. O pasado 7 de xullo, o alcalde de Vigo anunciou a entrada da cidade en situación de prealerta por seca ante o descenso das reservas do encoro de Eiras, que a 6 de xullo se situaban no 86,7 da súa capacidade. O alcalde explicou que os niveis actuais son inferiores aos do mesmo período do ano pasado e mesmo peores que os rexistrados nesas datas durante a seca extrema de 2017. Segundo indicou, coas reservas actuais, Vigo dispón de auga para aproximadamente 5 meses, polo que o Concello activou de inmediato o protocolo de alerta. O alcalde destacou que Vigo afronta esta situación nunha posición máis favorable grazas a actuacións realizadas nos últimos anos para mellorar a eficiencia da rede de abastecemento. Entre elas, se destacou o plan de detección e eliminación de fugas, así como as humanizacións que se levan facendo dende hai 20 anos nesta cidade, que fan o cambio de todo o que as redes de abastecemento e saneamento de todas as rúas. Tamén a nova potabilizadora, unha infraestructura financiada integramente polo Concello de Vigo con investimento de 23 millóns de euros e apoiada con fondos europeos, e que tamén abastece de auga potable ao resto de municipios que conforman os 10 concellos que dependen da presa de Eiras. Según explicou o alcalde, esta instalación permite captar auga a cotas máis baixas, o cal incrementa máis de un mes a autonomía do sistema de abastecemento. Se non fora pola potabilizadora, mais pola eliminación do sistema de fugas das redes de abastecemento, non teríamos auga para 5 meses, senón somente para 3. Dende a Xunta de Galicia non se recoñece tal situación, deixando a Vigo fora das medidas de prealerta establecidas en 32 concellos. Aquí hai que salientar
unha medida moi lúcida que aplicou a Xunta de Galicia. Dá a prealerta a Cangas e Moaña e a Vigo non. E resulta que Cangas e Moaña se abastecen 80% e abastece a Presa de Eiras. Esta é a lucidez das medidas a aplicar. Ademais, din que é unha teima do alcalde por crear alarmismo. Non. E din que grazas a que cambiaron as válvulas. O que non saben é que as válvulas é unha simple roda, un volante para regular o caudal que sae. Que as válvulas que influyen na captación e na distribución de auga. De verdad que se pode decir eso, en fin. Dende a Xunta deféndese que, aínda que as reservas están por debaixa do nivel de outros anos, non se considera ningún risco de abastecemento a medio prazo. Eu creo que hoxe no Faro de Vigo os ríos gallegos perderán un 10% do seu caudal polo cambio climático. O di o Faro de Vigo, non o Concello de Vigo. Os ríos perderán un 10% do seu volumen de agua en 30 anos. No peor escenario, os recursos hídricos galegos se reducirán en casi un 25%, pero é alarmismo do alcalde de Vigo. É moi importante ter en conta que, a pesar de que este inverno foi o máis chuvioso, a Presa de Eiras ten só unha capacidade máxima de 22 hectómetros cúbicos, o cal a identifica como un embalse de pequeno tamaño. É por iso que este Concello insta a Xunta de Galicia a asumir as súas obrigas e iniciar os trámites necesarios e coa condición de urxencia para a execución dun novo encouro aguas arriba no río Oitabén e tamén as infraestructuras necesarias identificadas no estudo para a garantía do abastecemento de auga do sur da provincia de Pontevedra, acordado polas 3 administracións e non cumprido pola Xunta de Galicia. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra ahora o Grupo do BNG. Desde o Bloque Nacionalista Galego, o primeiro que temos que facer é denunciar un novo desprezo antidemocrático cara este pleno que acaba de protagonizar o alcalde ausente, que non exerce a súa función de presidir e asistir, como é obriga de todos os membros da corporación, a este pleno que é o máximo órgano de representación democrática da cidade, pero que mentras sesiona o pleno no que el non está remitindo aos medios de comunicación declaracións enlatadas en audios que non admiten preguntas de xornalistas para dar a súa particular réplica. Elevadísimo sentido da democracia que ten o señor Abel Caballero máis unha vez, non? En relación ao asunto que motiva a moción do Grupo Socialista, o primeiro que temos que remarcar dentro do Bloque Nacionalista Galego é que a auga é un ben esencial, imprescindível para a vida, un ben escaso e que, por tanto, compre apostarmos decididamente por unha xestión do ciclo da auga que sexa integral, racional e sustentável. Cualificar como pequeno un encoro cunha capacidade de 22 hectómetros cúbicos é unha afirmación que pode permitirse como licenza poética o Conselleiro de Fomento neste debate, non? Mais habería que dicir que coa mesma capacidade que conserva Eiras, hoxe o certo é que a nova estación potabilizadora da que tanto fachendean permite un maior aproveitamento desa mesma capacidade porque permite procesar augas con maiores densidades cando descende o nivel de auga acumulada no encoro. Por tanto, coa mesma capacidade do mesmo encoro, Vigo pode facer uso de máis cantidade de auga. E é algo que, curiosamente, ao goberno municipal se lle esqueceu sinalar o que omitiu de maneira deliberada. Miren, diante das súas teimosas e reiteradas propostas, que son bastante improvisadas, e nas que levan instalados aproximadamente unha década, porque falaron de trasvasamento, falaron de nova captación,
falan agora de novos encoros. Hai que dicir unha cousa, todas cun mesmo denominador común. Actuacións que cun evidente impacto ecolóxico non se van producir en ningún caso dentro do termo municipal de Vigo. Teñen unha visión tamén moi soberana da cidade que pode incidir mesmo no ámbito territorial e ecolóxico de concellos limítrofes, porque todo está baixo o mando do alcalde emperador ausente. Pero do que non quixeron abordar nunca e é obrigatorio na planificación pública é a alternativa cero. E se non é necesaria unha nova infraestructura hídrica? E se coas actuais medios optimizados podemos garantir o suministro de auga potável ao conxunto da cidade de Vigo e da área de poboación, a poboación da área que se nutre, que recibe auga captada e procesada na nosa cidade? E a alternativa da que nunca quixeron falar. Fala na súa moción de medidas de detección e eliminación de fugas, das que nunca se deu conta. Non existe un só documento que teña acceso esta corporación donde se demostre en que consiste ese plan de detección, máis alá desa brigada cunha furgoneta que cun aparello electrónico e cun tubo con que se escoita a pé de rúa, di detectar algunhas das fugas. Por iso o Bloque Nacionalista Galego lle trasladamos unha emenda á súa moción de sustitución para efectivamente centrar o debate nas chaves nas que entendemos que se debe resolver unha cuestión que é estratégica, igual que non vale xogar ao hiperlocalismo ramplón e ao xogo de regate curto no que tan cómodamente chapotean sempre. Por iso, nós o que lle propoñemos é que o Goberno Municipal e a Xunta de Galiza, de maneira conxunta e coordinada cos concellos afectados da nosa área e coa participación dese ente que vostedes converteron nunha casca absolutamente baleira, como é a Mancomunidade de Área Intermunicipal de Vigo, deseñen un plan metropolitano de xestión eficiente integral do ciclo de auga que recolla medidas específicas. Medidas específicas como que se realicen auditorías en toda a rede de distribución, non só no Concello de Vigo, para reducir as perdas de auga que chegan dende a propia captación e tamén dende o actual encoro de Eiras. Medidas para mellorar a rede de abastecemento en Vigo e nos restantes concellos, para mellorar a eficiencia de todas as estacións potabilizadoras, para optimizar os recursos hídricos existentes en cada concello e tamén estreitar a colaboración coas comunidades e traídas veciñais de auga das que vostedes habitualmente non queren falar porque non vai a ser que lle quitemos negocio a Qualia. Para actuar nas reservas de augas subterráneas sempre que non afecte a espazos protegidos, para reutilizar augas residuais para usos urbanos, porque vostedes veñen a falar aquí de necesidade de auga mentres o seu goberno sigue baldeando con auga de beber as rúas da cidade. É indecente que teñan o atrevemento de falar de necesidades de auga mentre se baldea con auga potable na maior cidade deste país. Ten a palabra o grupo. Grazas e bo día novamente, presidenta. O Grupo Socialista traenos hoxe unha moción que pretende presentar un novo encoro no río Oitabén como a única solución posible para garantir o abastecemento de Vigo. E faino pedindo á Xunta que inicie con urxencia a súa execución, pero cando un lé con detalle a exposición de motivos desta moción, máis ben titular de prensa, aparecen varias contradicións. Miren, a primeira, o PSOE recoñece expresamente que Vigo dispón actualmente de aproximadamente 5 meses de autonomía de abastecemento e que esta situación mellorou gracias á reducción de fugas e á nova potabilizadora. É dicir, admite que as actuacións realizadas nos últimos anos incrementaron de forma importante a garantía do sistema. Entón, se o propio texto recoñece que a situación mellorou sustancialmente, sobre que base técnica se justifica falar dunha urxencia inmediata para construir un novo embalse? Porque unha cousa é planificar o futuro e outra moi distinta decretar urxencias sin informes actualizados que as avalen. Segunda contradición, na moción afírmase que a Xunta está actuando de forma irresponsable por non declarar a prealerta. Porén, os datos técnicos indican que non existe risco de desabastecemento a medio prazo, que o encoro se atopaba alrededor do 87% da súa capacidade e co abastecemento, o reitero, estaba garantido para aproximadamente 5 meses. É dicir, fronte ao titular político están os indicadores técnicos, que son cos que eu me quedo. Terceira contradición.
O PSOE atribúe a mellora do sistema prácticamente en exclusiva ao Concello de Vigo, esos 23 millóns de euros íntegros do Concello, a Qualia, fondos europeos, non sei, quizás o podo aclarar vostede despois, señor Pardo. Pero esquece deliberadamente o papel desempeñado por Augas de Galicia, porque foi Augas de Galicia quen resolveu a incidencia que impidía o funcionamento óptimo do abastecemento mediante a sustitución desas banales válvulas ao que se referiu o voceiro do Partido Socialista. E súas válvulas, sí, principais, actuacións que mellorou notablemente a explotación do sistema e a eficiencia do gasto. E tamén esqueceu outro dato fundamental. A Xunta foi quen achegou 75 millóns de euros para cofinanciar a Dar de Vigo. 75 millóns de euros. Un investimento que tardaría máis de 12 anos en recuperarse co canon de auga da cidade, ao que hai que sumar outras actuacións hidráulicas financiadas por Augas de Galicia. Como sempre, como fan sempre vostedes, unha exposición desequilibrada da realidade. Pero a maior contradición da moción está no estudio técnico que vostedes citan. O PSOE asegura que o denominado Estudo para a Garantía do Abastecemento do Sur da provincia de Pontevedra concluía coa necesidade de construir un novo encoro no curso alto do río Oitabén. Este estudio foi elaborado entre os anos 2019 e 2022, instado polo Estado, onde colaborou Augas de Galicia, o propio Concello, e cando a situación era bastante peor que a actual, porque había maiores perdas na rede e a potabilizadora funcionaba con importantes limitacións só ata o medio embalse. E mesmo nese escenario, como digo, tan desfavorable, o estudo analizaba distintas alternativas para reforzar a garantía do abastecemento. Polo tanto, non é riguroso presentar un estudo como se avalase exclusivamente a construción dun novo encoro en Oitabén. Ábrense, polo tanto, dúas posibilidades. Ou o PSOE está facendo unha lectura parcial dese estudio ou está utilizando un informe técnico para chegar a unha conclusión que o propio informe non establece. E ningunha das dúas opcións son aceptables. Nós non dicimos que nunca poida ser necesario ampliar as infraestructuras hidráulicas. O que dicimos é algo moito máis sinxelo. As grandes obras hidráulicas non poden decidirse nun titular nin nunha moción política. Necesitan estudios hidrolóxicos actualizados, avaliación ambiental, análise de alternativas, viabilidade económica e consenso institucional. Por iso rexistramos unha emenda de sustitución para darlle a isto un sentido común. Aquí trátase de actuar evaluando, porque o contexto mudou, e se mudou o contexto, mudarán as conclusións. Miren, falar dun novo encoro significa falar de centos de millóns de euros, de afeccións ambientais e territoriais e dunha infraestructura para os próximos 50 anos. Isto merece rigor, o que non merece converter a auga nun instrumento máis de confrontación política tildado con un ton de alarmismo. O Partido Popular sempre apoiará as actuacións necesarias para garantir o abastecemento de Vigo, pero sempre desde o rigor técnico, desde a planificación e desde a colaboración entre as administracións. Nada máis, moitas gracias. Para pechar o debate ten a palabra o Grupo Socialista. Mire, en un tema tan fundamental, tan importante como é o da auga da cidade, en un tema que o alcalde leva querendo garantir a auga dos próximos 50 anos, estas respostas son as estupideces todas xuntas nunha. Como non é pequeno un embalse de 22 hectómetros cúbicos cando a media andan en máis de 2.000 metros cúbicos de capacidade? Como pode ser unha potabilizadora que se fixo para Vigo non é para Vigo? É para dar servizo, é unha potabilizadora supramunicipal, para dar servizo a 450.000, entre 450.000 e medio millón de persoas. Oiga, de verdad cree que o das válvulas, señora Patricia, de verdad que o das válvulas que o que soluciona a auga? Está usted dicindo eran outras situacións. Claro, é que o cambio climático ven para peor. Ven para peor. Saben como se entende isto moi fácil? Hai un caudal ecolóxico que era a solución a aplicar a que sempre pide Vigo. O caudal ecolóxico bota 688 litros por segundo no canal de Eiras. 688 litros. O que pide Vigo é que se baixe. A baixada dese caudal ecolóxico daría un mes e medio máis de auga.
Claro que estamos preocupados pola auga, porque a curva hidrográfica é peor que no ano 2017. Por eso, como se poden decir tantas tonterías? Como se poden decir tantas tonterías? No estudio das 3 administracións hubo 100 solucións. 100 solucións. E se acordou polas 3 administracións que a millor era este. É un encouro aguas arriba que non ten gran afección medioambiental e que serviría para apoiar a acumulación de auga en eiras. E miren, como din que toman medidas que lle dan a prealerta a Cangas e Moaña? Non lle dixen antes, 80% da auga que se sirve ses municipios é da presa de Eiras. Como poden decir todas esas tonterías? E nas fugas, pero se a Xunta de Galicia estaba deseando, nos falou das fugas, estamos por debaixo do 15%. As medidas aquí xa se aplicaron. Hai un Real Decreto que regula o caudal ecolóxico do ano 86 e non se cambiou. E Augas de Galicia sigue aplicando o caudal ecolóxico por meses, sin importarlle o cambio climático. Está botando 688 litros por segundo. Se lle dixo que reducira, que nos garantizaba 1,5 meses máis de agua. Ese Real Decreto, e máis, están incumprindo, porque di que non pode haber máis agua que saiga que a que entra. E no mes de xulio, 27 días saiu máis agua e só 2 entrou máis. Rematou o seu tempo. 27 días. Joder, es que hai que ser... Hai dúas enmendas presentadas, entendo que non as entende. Ben, non entro nos calificativos, tampouco ad hominem que se vertiron neste debate. Señor Pardo, por favor, non ten a palabra. Vamos a someter a votación esta moción do Grupo Municipal Socialista sobre un novo encoro no río Oitavén. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada por 17 votos a favor e 8 en contra. Simplemente quero que quede reflexado en acta que é a primeira vez na miña existencia, que xa é algo longa, no que escoito a unha administración cuestionar a outra, que lle plantexa a cidadanía que ante o cambio climático, ante a sequía que estamos padecendo, ante os datos que son máis graves que noutras épocas, non hai que alertar a cidadanía do bo uso da auga. É a primeira vez na miña existencia. Debe de ser que me estou facendo maior e non entendo estes novos tempos da política. Pasamos ao 14º punto da orden do día. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir o investimento de 7,5 millóns de euros comprometidos pola Deputación de Pontevedra para Vigo que están pendentes de activación por parte do Concello. Ten a palabra o Grupo. Buenos días de nuevo. La moción que traemos hoy a este pleno municipal se podría resolver de manera muy sencilla. ¿Quiere el PSOE vigués que la Diputación de Pontevedra invierta en Vigo? ¿Sí o no? Solo tienen que responder a eso. Es así de sencillo. Su voto al término de este debate nos lo aclarará todo, porque ahora mismo el PSOE vigués tiene paralizado 7,5 millones de euros de fondos provinciales que están reservados para la ciudad de Vigo. No es que la Diputación los quiera incluir en un futuro en los presupuestos o que los tenga en mente, no. Es que están disponibles esperando a que el señor Caballero los desbloquee. Cabría preguntarse el motivo de ese bloqueo. ¿Es porque no quiere admitir sus retrasos en Finca Matías? ¿Es porque no quiere que
que se visibilice el impacto de la Diputación de Pontevedra en Vigo, es porque no puede soportar que la Diputación de Pontevedra tenga mejor balance ahora que con el bipartito, es porque no le gusta que se le hagan propuestas, quizás sea una mezcla un poco de todo. Caballero ha convertido en una heroicidad cada inversión impulsada por la actual Diputación de Pontevedra en Vigo. El bloqueo permanente de este alcalde es un lastre para Vigo. Caballero no solo aísla a Vigo, también le pone límites y le impide aprovechar todo su potencial. Ojalá la Diputación de Pontevedra pudiera hacer más, pero se lo impide el sectarismo del señor Caballero, un sectarismo ciego que le lleva a cruzar ciertos límites. Porque cuando el señor Caballero dice que no hay que motivar la prórroga de Finca Matías para obtener un informe de la Comisión de Seguimiento, le está faltando el respeto a los técnicos provinciales, los mismos que trabajan hace 4, 6 y 8 años en la Diputación bajo el mandato de la señora Silva. Verdaderos profesionales. Pero además, el alcalde falta a su propia palabra porque él firmó ese convenio en el que se recoge que ese informe es obligatorio. Ha llegado a tal punto, Caballero, que niega su propia palabra. Se cree tan por encima de las normas que riza el rizo, desautorizando su propia firma, que se encuentra en la última página de ese convenio. Ha llegado a un punto de ridículo tan grande que convoca ruedas de prensa clandestinas para visitar las obras que cofinancia la Diputación. Al menos hay una cosa positiva en todo esto, y es que nunca antes se había hablado tanto del esfuerzo inversor de la Diputación de Pontevedra en Vigo. La Diputación ha dejado de ser una mera comparsa de este concello para ser decisiva, aportando la mayoría de los fondos en obras claves. Y tiene más dinero para Vigo, pero el PSOE lo tiene bloqueado. A los 2,5 millones que Caballero tiene empantanados en Finca Matías hay que añadir 5 millones más. De ellos, 1,7 están solo a la espera de que el Gobierno local apruebe el convenio para humanizar un tramo de la calle Rosalía de Castro. Y los 3,3 restantes están esperando a que digan qué quieren hacer con ellos. No les urgían. Acusaba a la Diputación de retrasar obras y quieren desviar la atención pidiendo más dinero cuando no usan el que ya tienen a su disposición. Pero la realidad es que está todo pendiente de este Concello de Vigo. Está pendiente por parte del Concello la prórroga de Finca Matías, está pendiente la aprobación del convenio de Rosalía de Castro y está pendiente del Concello qué hacer con el resto de convenios de 2016. Van a ir hacia el Carballal, hacia Beade, Virxe de Aguía, Trasnos, Carretera Clara Campo Amor. ¿A qué esperan? ¿Por qué bloquean? ¿Por qué retrasan? Y otra cosa, ¿por qué son tan insolidarios con el resto de la provincia? Pónganse las pilas y trabajen en favor de Vigo. Las instituciones deben avanzar juntas, con altura de miras, al margen de colores políticos. Así ocurre en 60 de los 61 concellos de esta provincia. Miren, si el Gobierno local vota hoy en contra de esta moción, queda desautorizado para pedirle dinero a la Diputación, hasta que motiven la prórroga de Finca Matías, hasta que firmen el convenio de Rosalía de Castro y hasta que agoten el dinero reservado para Vigo en el presupuesto provincial de este año, el señor Caballero no tendrá ningún tipo de autoridad para pedir nada. La voluntad de la Diputación de Pontevedra es manifiesta para seguir invirtiendo en Vigo. Y aprovechando que me sobra tiempo, señora presidenta, yo solo quiero ayudarle. Es que está todo el tiempo con el móvil y no sé si se está dando usted cuenta de lo que sucede aquí. No sé, a lo mejor está arreglando el principal problema del Gobierno central o está comprando en Shein, lo desconozco. Pero lo que está claro es que usted confunde autoridad con autoritarismo y está claro que la educación no viene con el cargo. Muchas gracias. Xa decían os filósofos que nunca se respostara a afirmacións que solo provocan unha enorme tristeza, porque a educación certamente ven da cuna do sistema educativo e hai xente que ainda tendo a pode olvidar ao longo da súa vida. Neste pleno temos bastante exemplos e non vou a caer no seu mesma forma de estar na vida. Xa non digo na política, digo na vida. Eu teño outra bastante diferente a vostede e a quero manter. Ten agora a palabra o grupo do BNG.
Oxalá houvese máis coherencia entre o que se di e o que se fai, entre o que se sostén e o que se propón nas mocións, non? Porque se desde logo puidermos acreditar nesa reivindicación, ese reclamo de altura de miras, de cooperación leal entre administracións, pois, dende logo, a actuación tamén por quen propón esta moción tería que ser significativamente distinta, non? Porque o que estamos a asistir máis unha vez a un espectáculo que non por repetido deixa de ser menos dantesco e menos decepcionante non para o BNG, sino creo que para o conxunto da cidadanía, non? Un exemplo bastante burdo de utilización partidista das institucións por parte duns e doutras, donde vemos como eso se empurra cunha competición, e permítame ser o máis medido posible nos termos, delirante nesa carreira de selfies, nesa batalla de logotipos, non? Donde se producen situacións que efectivamente son ben pouco edificantes, moi pouco maduras e me vou permitir o luxo de dicir ben pouco adultas, non? Cun Abel Caballero que se nega a asinar convenios en actos públicos coa Deputación cando si o fai co Consorcio da Zona Franca, do que el mesmo é presidente, cunha vicepresidenta segunda da Deputación e candidata á alcaldía do Partido Popular que mesmo chega a ameazar con retirar os fondos da Deputación para a cidade se o alcalde non a agasalla cun selfie. Hai que ter tamén, cada quen ten as súas particulares pulsións, non? Dende logo non sería, non me parece unha fotografía moi para disputar, non? E iso acaba pois nunha disputa tamén enormemente infantil de posados, de vídeos, vamos a ser generosas, de vídeos cómicos, non? Nas obras que cofinancia a Deputación para ver quen se atribúe o tanto con maior virulencia, quen é o pai ou nai da criatura, para ver quen patrimonializa e se apropia partidistamente de investimentos que son públicos, co diñeiro de todas e de todos, en favor da cidade. Bueno, dende logo, con ese panorama, dende ese punto de partida, claro, aludir á altura de miras ou á cooperación leal entre administracións, pois non parece que teña así como moito percorrido, non? E eu creo que tamén xogar a que, como outro fai o mesmo ou peor, ese é un consolo ben pouco exemplarizante, non? En todo caso, o Bloque Nacionalista Galego non nos imos opoñer ao fondo da cuestión que efectivamente que en ningún caso este pim-pam-pum partidista no que tanto disfrutan uns e outras, uns creen gañar algo máis do que outras creo que van poder recibir, pero cada quen coas súas particulares estrategias, ao marxe de que nos non discrepamos do fondo, que é garantir que a cidade reciba os fondos que son da cidade, dende logo que sí que queremos remarcar é que os fondos que transfira a Deputación Provincial de Pontevedra hoxe, como na etapa da Deputación presidida por Carmela Silva, como en etapas anteriores, non son un agasallo do Goberno provincial de turno. E neste caso, os fondos que transfira a Deputación a Vigo non son un agasallo do Partido Popular, non son unha cesión graciosa, nin son un acto potestativo. Son os fondos que lle corresponden a esta cidade en base tamén ao seu peso poboacional e como a transferencia para que a Deputación Provincial, mentres non desapareza, que é o que ten que facer, contribúa ao desenvolvemento de actuacións na maior cidade da provincia. E tampouco son, e queremos remarcalo, o particular fondo para soster a campaña electoral da candidata do Partido Popular de Vigo. Porque, claro, nesto tamén a coherencia axuda, non? Non se pode sinalar a dopaxe duns xogando a dopaxe propia, eso sí, co diñeiro de todas e de todos, non? A Deputación non existe para que a candidata do Partido Popular de Vigo se pasee por obras do Concello de Vigo licitadas polo Concello de Vigo para dicir que son súas. Non existe para iso. En todo caso, nós para contribuir a endereitar, no bo sentido, esta moción, formulamos dúas emendas de adición. Unha, reclamando que a Deputación faga o que non fai, que é exercer as súas competencias no mantemento dos viais dos que é titular dentro da cidade e que poña en marcha un plan de investimentos para a reforma e actuacións de mellora de todos eses viais de cara á súa cesión posterior ao Concello de Vigo, que é unha posición que temos defendido dende hai moitos anos. E, en segundo lugar, instar a Deputación Provincial de Pontevedra, tal e como demandou o BNG no propio Pleno Provincial, a que actualice a asignación económica
autonómica fixada para a cidade de Vigo como mínimo na mesma proporción cos incrementos medios recibidos polos restantes concellos, porque non pode ser que haxa concellos de 15.000 habitantes que reciben ben máis recursos da Deputación que as cidades de Vigo ou de Pontevedra. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Increíble a posición do bloque de mediador. Era o que me faltaba por ver xa. Era o que faltaba por ver cando fala do mantemento de viais, mocións reiteradas e representadas xa neste pleno, presentadas polo Partido Socialista, e actualizar a asignación dos cartos que debe de aportar a Diputación. Paréceme que é unha cousa que o Partido Socialista tamén reclamando dende hai longo tempo. Pero, bueno, están ben as mediacións que seguro que son con unha intención boísima. O que hai que recordarlle á vicepresidenta da Diputación, fan do alcalde Abel Caballero, co que quere facerse un selfie de calquera xeito, é que a colaboración da cofinanciación da Deputación cos concellos é unha obriga. Non é un regalo que lle fai ela por boa persona. É unha competencia regulada na Lei 785, reguladora das bases de réximen local. Polo tanto, non é unha concesión gratuita que pola súa vontade lle recoñece esta cidade. É unha obriga. Entre 85 e 90 millóns de euros aporta o Concello de Vigo á Diputación Provincial. Devolven 5. Devolven 5 dun xeito que non se sabe se é mellor telos ou non telos. Porque o que están dicindo, con todas as falsedades e mentiras que dicen, é que nos convenios, un deles, o que sexa, mesmo o de Rosalía ou calquera outro, un dos convenios se lles manda o texto do convenio como se fixo sempre, se fixo, e devolven un novo convenio con unha chantaxe que lle queren facer esta cidade. Si non hai foto, le quito tanto. Si non hai firma, le quito tanto. Si non me anuncia tal. Pero con quen creen que están tratando? Chantaxes ninguna. De ninguén. Pero menos dunha institución que ten que ter cooperación, lealtade institucional, eficacia e eficiencia con este Concello. Había uns textos válidos para todo o mundo. Ahora o afán da firma ou do selfie parece que lles levou a poñer eso. Como digo, unha verdadeira chantaxe. Non se cuestiona o que din os técnicos provinciais. Se cuestiona que os técnicos do Concello de Vigo cuestionan o que remitiron a este Concello, cuestionan legalmente que se poida asignar eso. Esa é a realidade. E non é un cuestionamento político, é un cuestionamento dos técnicos do Concello de Vigo. O único problema que hai aquí, que é o problema real, é que a Diputación, que a entrada da señora Sánchez, no seu papel de candidata do Partido Popular en Vigo, non asume que as obras nesta cidade é competencia municipal, que as decide o Concello de Vigo. É o Concello quen decide que obras se fan. Por iso ten a potestad dos votos dos vigueses e das viguesas. Que, por certo, entre 44 e 50 anos que a proyección que lle deu a enquisa tardarían. Creo que vostede xa non estaría aquí. É o Concello que decide que obras se fan. É o Concello que redacta os proxectos. É o Concello que licita os proxectos e as obras. E é o Concello quen as executa en base a unha licitación pública. Eso é o que realmente doe dos convenios que ora traen cos problemas ca Diputación. Eso é o que doe. Porque meten algún, por poñerlles un exemplo, falan de a Virxen da Guía, de Remo, pero si leva máis de 4 meses na Xunta de Galicia que asumía as competencias da Lei de Costas, máis de 4 meses sin que haya sido resolto.
E como eses, outros moitos. Miren, firmen os convenios, asinen os convenios como se fixo sempre, déixense de inventar. Si queren fotos, pidan que lles den fotos, pero firmen os convenios que son vos para a cidade e para defender e poñer en valor a xente que lles elexiu. Esa é a realidade. Grazas. Gracias. Ten a palabra o Grupo Popular para rematar o debate. Home, falar aquí por parte do voceiro do BNG, do señor Pardo, de selfies, o que me faltaba. Ter que facer un selfie co señor Caballero. Home, non me carguen tamén con esa cruz. O falar, desde logo, non ten cancela. Eu defendo os intereses de Vigo. Eu defendo con querencia, porque a Diputación nunca falou de deixar a Vigo sen investimentos. Precisamente por iso estamos hoxe aquí, para garantir os investimentos. Un Vigo que recibe un 35 máis que o seguinte concello no ranking da Deputación de Pontevedra. Así que é lóxico recoñecer e dar a coñecer o esforzo inversor da Deputación de Pontevedra e máis vendo que o señor Caballero intenta ocultalo. A Deputación ten que reivindicar as inversións que fai. E vostedes queren eliminar a Deputación, vostedes, o BNG, que quere eliminar a Deputación, veñen aquí a mercar os argumentos do PSOE de Abel Caballero. Parecen socorristas, moi bons, por certo. Sería mellor que falasen de la situación das infraestructuras viarias en Vigo, por exemplo, del estado de abandono de las calles de Vigo, llenas de baches, de las vías de acceso a Vigo, la VG20 sin mantener, la A55 y la A52 del estado llena de baches y, por supuesto, de las vías provinciales, todas ellas con la conservación planificada y en ejecución. Queremos que Vigo aproveche las inversiones que tiene a su disposición y que la ciudad gane con la colaboración de todas las administraciones. O es que el BNG no quiere, o es que el PSOE no quiere. Se olvidan tanto el BNG como el PSOE que esta Diputación está invirtiendo en Vigo más que nunca, 47 millones de euros en este último mandato. Y aquí no se cuentan los 9 millones de ayudas que han recibido deportistas locales, asociaciones, clubes, patrocinios. Los clubes, el tejido asociativo y los eventos, desde luego, están encantados con la Diputación. Frente a quien cuestiona la realidad están los datos. Lamento que no les guste. Yo sé que ustedes esperaban otra cosa del Gobierno provincial, pero se han quedado sin argumentos. Por eso el señor Caballero ya no sabe ni qué decir. Un día reclama 15 millones, otro día 85, otro día 200. Es que ni siquiera es capaz de articular un discurso coherente. Y le falta el respeto a la Diputación cuando habla de deudas. Ustedes y, sobre todo, los concejales que están aquí, que forman parte de la Corporación Provincial, también tienen el deber de salvaguardar el buen nombre de la Diputación, aunque estén en la oposición. Hay una diferencia clara entre la crítica política y la difamación. Y sin resolver transferencias de dinero en cuestión de días es deuda, entonces, ¿qué es tardar 28 meses en pagar obras en Balaídos, como se hizo desde el anterior mandato en la Diputación? ¿Por qué no se quejaron entonces a la presidenta que se fue sin pagarles las obras de la Diputación? Vamos a someter a votación esta moción. Hay una enmienda, ¿no?, do BNG. ¿La asumen? No la asumen. Vamos a votarla nos seus propios termos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 17 votos en contra, 3 abstencións e 5 a favor. Pasamos ao punto 15º da orde do día, dar conta de resolucións de alcaldías dictadas entre o 20 de xuño deste ano e o 19 de xullo. Algúnha observación? Non hai observacións, queda dada conta. No punto 16º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas,
dictadas entre o 20 de xuño e o 19 de xullo do 26. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 16º, formulación de rogos. Si o Bloque Nacionalista Galego trasladamos o seguinte, que o Goberno municipal adopte as medidas necesarias para resolver dunha vez por todas a demora continuada e a falta de eficiencia e dilixencia na tramitación e resolución das solicitudes de autorización municipal que presentan en tempo e en forma as comisións de festas, asociacións veciñais e colectivos culturais para a realización de diferentes actos, festas e romarías en tempada estival. E o facemos, sen dúbida, con un inmenso traballo dos técnicos deste Concello. O certo é que a seguridade é o primeiro. Vostedes, que ademais son e foron nestes tempos especialistas en culpabilizar. Polo tanto, rigor absoluto na seguridade. É certo que se presentan peticións, a veces con tempo, pero o que ocorre é que non se presentan en forma e hai que solicitar que presenten outro tipo de documentación que exise unha lei aprobada polo Parlamento de Galicia a proposta do Goberno da Xunta de Galicia. En todo caso, o seu rogo queda recollido. Algún rogo máis? Que el Concello encargue un estudio a la Universidad de Vigo para evaluar el impacto y las consecuencias de haber designado el Arenal de Acalzoa como playa de perros, de forma que, en caso de ser necesario, se indiquen las acciones correctoras a adoptar tras 7 años en los que los vecinos y asociaciones ecologistas denuncian una degradación medioambiental del lugar. Rematados os rogos, pasamos á formulación de preguntas. A pregunta que trae o Bloque Nacionalista Galego: se non considera necesario o Goberno municipal encargar unha auditoría integral e independente dos servizos privatizados do Concello ante os continuos incumprimentos dos mesmos para que se cumpra de maneira estricta o fixado nos pregos de contratación e para que os vigueses e viguesas non paguen por servizos que non reciben? Este Concello obriga a cumprir con todos os pregos. E, por certo, hai outras cidades onde vostedes gobernan que todos os servicios están privatizados e que teñen denuncias que coñecemos a través dos medios. Polo tanto, eu creo que estaría ben que usáramos as mesmas varas de medir. Algúnha pregunta máis? ¿Cuál ha sido el resultado del informe solicitado a la Secretaría sobre la retirada de la firma del libro de honor del Concello del exministro de Fomento José Luis Ábalos, condenado a 24 años de prisión por corrupción? Terá vostede coñecemento cando se produza. Algúnha pregunta máis? Non hai máis preguntas. Discúlpenme. Sí, xa sei que se de iso poderíamos, e a min tampouco me importaría respostar, que teño resposta para casi todo. Ben, rematado o pleno, levántase a sesión.